se atribuyen á oposición, non sei se tamén quizás exagerada esa visión moitas veces, pero desde logo a visión idílica e a visión autocomplaciente de autobombo que deu ao largo de toda a mañá tampouco se corresponde coa realidade, non? Feita ese apunto preliminar, outra cosa que me chamou a atención, vostede empezou falando dunha imaxe que tende do país galego, unha imaxe de Galicia, definiuna ou describiuna como o balcón do Atlántico, non? Foi unha das expresións que empregou para calificar a nosa terra, non? E entón eu quedeme pensando e dixo, esta persoa, este señor presidente, ten unha visión volcada cara ao Atlántico, e iso é coherente con toda esa preferencia, ese sesgo que ten o seu goberno cara a priorizar o litoral da costa sobre o interior, sobre as provincias do interior, tal e como vostede sabe que nos adoitamos a interpretar. Falou do balcón do Atlántico, que ten a mirada, Galicia ten a mirada cara ao mar na súa visión do país. E iso conleva o risco de esquecerse un pouco do interior. Na imaxe que ten do país o seu goberno, lembroume un pouco a representación que existe no cerebro do corpo humano, non? Saben que no cerebro hai unha representación de todo o corpo no que unhas partes ocupan máis espacio que as outras, non? Dicen os doctores, como aquí temos o señor conselleiro, un homúnculo que representa o corpo de unha forma distorsionada, a boca e as maus moi grandes e o resto pequeniño. E eu pareime a pensar e dixen, este goberno ten unha imaxe de Galicia que tampouco é a xeométricamente perfecta. Distorsiona de tal maneira que o litoral lle ocupa moitísimo espacio no seu pensamento, na súa atención, nas súas decisións, nas súas inquietudes, e logo a provincia de Ourense ten así, en pequeniño, pois facendo a comparativa con eso que estaba dicindo. Entón, bueno, por que? Pois o tempo que fala dos temas propios da provincia, as súas decisións, a carga orzamentaria que lle dedica a provincia de Ourense, pois é moi pequeniña. Entón, esa imaxe distorsionada, digamos que conserva a estrutura topolóxica, pero non xeométrica do país, non? Unha provincia de Ourense pequeniña na súa atención e nas súas inquietudes, e un litoral que ocupa. E cando digo vostede, non me refiro tamén a vostede personalmente, sino a vostede, pois, ao conxunto do seu goberno, pois, que está formado nunha amplia maioría por persoas de provincias da costa e non do interior. Xa facendo esta serie de valoracións xerais sobre esa visión discriminatoria cara a provincia de Ourense, vou entrar máis en análisis puntuais e concretos, seguindo un pouco a orde que vostede abordou os temas, non? Porque fun apuntando o tema. E outra cousa que me chamou moita atención, cando salimos de aquí, fun tomar unha cañiña e a un sitio, e estaba falando o señor presidente Feijóo. Estaba, que parece ser que levaba toda a mañá falando na televisión. E eu quedei máis asombrado, que empecé a escoitalo, e coincidía no que vostede, en moitísimas cousas, no que son temas no que son temas de Estado, coincidía co que vostede acababa de decir, no tema das baixas laborais, no tema de... Eu dixen, pero este home, unha de dúas, ou o señor Rueda copia e di o que lle manda o señor Feijóo, ou o señor Feijóo copia e di o que acaba de falar Rueda no Parlamento de Galicia e acaba de dicir que diga isto. Non sei cual das dúas cousas é. Ou o mellor Feijóo fai o que vostede lle dice, ou o mellor vostede fai o que dice Feijóo, porque a verdade é que era realmente moi improbable que coincidisen no que estaba dicindo o señor Feijóo. Non sei se vostede fala por boca de Feijóo nas cuestións que atañen ao Estado, que falou de varias delas. Empezou falando, por exemplo, falou que levaba tempo sin ver ao señor presidente, que a última vez que o vira fora en Ourense, precisamente a única vez que nombrou Ourense foi para nomear algo malo, que foi a catástrofe dos incendios, que foi, según dixo vostede, a última vez que falou con el. Tamén me quedei pensando neso, a última vez que nombran a Ourense é para falar de algo malo. Bueno,
Empezou falando de vivenda. Como todos sabemos, un dos principales problemas digamos, prácticos e pragmáticos que ten hoxe a sociedade, particularmente a xente nova. Vostede saliu nestes días na prensa, pois tamén con titulares dicindo que esa iba a ser a súa prioridade. Entonces, vou falar de algunhas cousas concretas relacionadas ca provincia de Ourense. A provincia de Ourense é a que ten programadas menos vivendas de promoción pública ou de titularidade pública das 4 provincias. Teño aquí datos como Coruña, Montemero, 4.400 vivendas, Santiago, un PIA de 3.000 vivendas, Vigo, 2.000 vivendas, entre unhas que están xa en execución e outras proyectadas. E nós temos na provincia de Ourense o número máis pequeno, un PIA na zona do 21, quen coñece a Ourense sabe onde está, de 1.100 vivendas. E aquí voulle dicir unha serie de cousas. Primeiro, que ese PIA, que dicen que terían que estar, non sei, a punto de empezar, a ver como queda, nós pedimos desde o Concello de Ourense pediulle unha conexión coa Avenida de Santiago para facilitar a accesibilidade. Deulle mesmo a súa consellería un proxecto e uns planos que parece ser que non lle están ou que non lle fixeron absolutamente ningún caso. No caso concreto dese PIA da Avenida de Santiago, voulle recordar a vostede, presidente, e ao seu equipo de goberno que non nos parece de recibo que non se faga esa conexión, que son poucos centos de metros, coa unha das arterias principales da cidade, que é a Avenida de Santiago, é perfectamente executable e que sería unha cuestión meramente de vontade que mellorasen ese PIA nese aspecto. Pero logo voulle dicir algunha cousa máis. Recentemente a señora conselleira culpou o Concello de Ourense de non facilitarlle terreo municipal para considerar neses terreos a posibilidade de promoción de vivenda pública. Dúas cousas. Primeira, o Concello apenas ten parcelas municipais, tuvemos problemas incluso, saberá o ben seguramente a señora conselleira cando foi de facer o CAP, que se pediu tan reiteradamente, os problemas que houve para atopar unha parcela xeitada, estando Jesús Vázquez de gobernante, e incluso para facer o da Fundación Amancio Ortega, que houve que recalificar unha parcela, é dicir que hai moi pouca parcela de titularidade municipal no Concello de Ourense, e iso ten unha causa, e é que gobernando un dos seus alcaldes, un dos alcaldes do PP, concretamente público e notorio, o señor Manuel Cabezas, condonou aos constructores ese 10% de cesión que tiña que ter feito naquele momento o goberno. Uns dicen que foi porque había unha especie de inseguridade normativa, porque acababa de deixar de estar en vigor unha normativa e empezaba outro, etc. Total, que o feito de que se condonase esas cesións fixo que se perdese moita superficie no Concello de Ourense. Non houve responsabilidade penal, como todos vostedes saben, por parte dese alcalde, pero sí houve unha constatación do feito de que se había perdonado esas cesións que hoxe serían de titularidade do Concello e que probablemente facilitarían moito de telas hoxe como parcelas de titularidade municipal a construcción de vivenda pública. Pero vou recordar outra cousa máis, que xa dixemos recentemente nun pleno municipal. A Xunta de Galicia ten unha finca da súa titularidade chamada Finca Benposta, que seguramente coñecen totalmente esa parcela, porque no seu día tamén tuvo o seu conflicto cos anteriores propietarios, etc. Aí teñen unha cantidad suficiente para promover, según lle preguntei a unha inteligencia artificial, porque eu non sei moito de convertir metros cuadrados en vivendas, sobre 800 vivendas que se podían facer. Parece ser que aducen que hai certas complicacións de tipo normativo, de tipo xurídico, pero que serían facilmente subsanables solo con declarar proxecto de interés autonómico, o sea, PIA, esas construcións.
Eu teño visto que porque lles gusta, porque lles convén, enseguida declaran calquera iniciativa de importancia estratégica ou de importancia autonómica. Temos un caso reciente que non vou decir agora, porque como se volcan cando un proxecto lle interesa para establecer os criterios aceitados para declaralo de promoción estratégica. Bueno, pois eu doulles esta idea. Basta con que, ademais, é da súa titularidade esa parcela. Non teñen que expropiar, como pasou, como pasa co pía da Avenida de Santiago, do barrio do 21. Teñen unha parcela que é da súa titularidade, suficientemente amplia como para facer alrededor de 800 vivendas, e únicamente o que teñen que facer é un pouco de vontade para simplificar toda a tramitación burocrática a través dunha previa declaración de proxecto de interés autonómico. O sea, que se o queren facer, fágano. E o resto é disculpas de non querer, digamos, de priorizar a construción de vivienda pública noutras provincias da nosa autonomía. Bueno, logo falou, como son moitos temas, porque vostede falou, creo que unha hora e media larga, e a nos damos 45 minutos, lóxicamente, non podemos tratar os temas, cada tema, co grado, digamos, de profundidade que o tratou vostede. Pero, bueno, falou, por exemplo, de industria, e agora vou a recordar tamén outra cousa, que está ahora mesmo de actualidade. Vostede sabe que na comarca ourensán de Viana do Bolo estuvo parada unha mina, a famosa mina de Penouta, que tuvo seus problemas, houve unha denuncia por parte dunha asociación ecologista, foi ao xulgado. Bueno, vostede sabe que desbloqueouse ese tema no xulgado e tamén se desbloqueou recentemente desde o Estado. Entonces, agora é competencia ou responsabilidade exclusiva da Xunta de Galicia de poñer en marcha esa mina, na que a empresa australiana, pois, que asumiu a súa titularidade, parece ser que cumple con todos os requisitos ambientales e con toda a sensibilidade ecolóxica e con todo o que ten que facer para poñer en marcha sin que haya afectacións que deron lugar á denuncia. Entón, bueno, pois, como é xa unha cousa, estou falando dese caso concreto porque é unha cousa, pois, totalmente de actualidade. Poñanse as pilas, non se esquezan deso, porque o cerre desa mina de Penouta, na comarca de Viana do Bolo, como vostede sabe, fixo perder moita calidade de vida ás moitas persoas que dependían directamente do posto de traballo que desarrollaban nela, e ademais pola cadena económica de consumo no resto da comarca, non? Vamos a ver, falou da recuperación e regeneración vou a recordar outras dúas cousas máis, tamén de parcelas que son de titularidade da Xunta na provincia de Ourense, e que están ali, como sería habitualmente de xeito coloquial, mortas de risa. Temos, por un lado, teñen a Xunta de Galicia da súa titularidade unha superficie, pois, en un campo de fútbol, porque a xente entende mellor por campos de fútbol, de 850 campos de fútbol na zona do Xurés, donde ademais hai unha aldea que a Xunta comprou, a única aldea de titularidade autonómica. Nela restaurouse no seu momento, nunha primeira fase, varias construcións para albergues, para zonas de ocio, de turismo, nunha zona paradisíaca como é precisamente a Serra do Xurés, no concello de Muíños. Se quere concretar máis, seguramente que coñece esa zona. Xa digo, son 850 campos de fútbol que ten a Xunta de Galicia nunha zona paradisíaca na fronteira con Portugal, unha zona fronteriza, e que, lóxicamente, con un mínimo de vontade, eu penso que se lle podería sacar moita rentabilidade deportiva, de ocio, vacacional, e ademais por unha razón moi sencilla, porque a escasos kilómetros do outro lado da raya, do outro lado da fronteira, o veciño país de Portugal, nesa mesma zona, ten amplias zonas
que son motor económico desde o ámbito do turismo, desde o ámbito do deporte, desde o ámbito da pesca, bueno, basta con que vaya por ali e o comprobe. Que sucede? E aquí volvemos a entrar noutra. Está o problema das comunicacións. Vostede a mañá nomeou varias autovías que están en proxecto para que as faga a Xunta de Titularidade Autonómica. E non nomeou, ou polo menos eu non o escoitei, a ver se ao mellor se me despistou, pero creo que non nomeou unha autovía de titularidade autonómica que se leva reclamando desde todos os ámbitos económicos, sociais da provincia de Ourense, que é a que iría no tramo que falta por construir desde Celanova hasta Portugal. Non a nomeou entre as que dixo pola H31, non? É o nome técnico desa autovía. A que vai de Ourense a Celanova, ali remata, xa se leva tempo pedindo, e mesmo, se non lembro mal, desde a propia Diputación de Ourense se instou a Xunta para que rematase esa autovía, que xa digo, xa mañá cando falou das autovías que a Xunta pretende construir ou mellorar ou promocionar, non a nomeou. E isto veume agora mesmo a memoria, inda que tiña pensado falar dela no contexto das infraestructuras, porque precisamente sería, pro caso concreto desa parcela que ten a Xunta de Galicia nas proximidades da fronteira no Concello de Muiños, lóxicamente sería unha das condicións sine qua non que existira esa autovía con o noso veciño Portugal para poderlle dar valor a esa parcela concretamente da Xunta, na que se poden facer. Existe xa, ademais, un proxecto. Xa existe un proxecto que foi presentado na FEGAMP, se non me falla a memoria polo propio Concello, que non habría moito máis que executalo, que a idea xa está aí. E logo, claro, eu escoitolle falar moitas veces, tanto a vostede como a membros do seu goberno, membros do equipo técnico, das direccións xerais, etc., da necesidade de establecer vínculos comerciais, económicos, sociais e de todo tipo con Portugal. Vexo, que estou totalmente de acordo, lóxicamente, vexo que tira moito por ese corredor ferroviario de Vigo ao Porto, ou a súa prolongación hasta Lisboa, critica a veces ao goberno central porque non parece darlle a mesma prioridade que parece querer darlle a liña de Madrid a Lisboa. Coincido con vostede en que efectivamente ese corredor ferroviario de Vigo ao Porto, Lisboa, é necesario, é imprescindible, aí xa entra en xogo pois eso, a competencia estatal e incluso as competencias de goberno do país veciño, pero se tanto interés ten, se tan importante lle parece a vostede que Galicia establezca lazos comerciais, lazos sociais, lazos de todo tipo, económicos, con Portugal, pense tamén nesta autovía pendiente de finalización hasta a fronteira da comarca de Ourense, porque a partir de aí, a través desa autovía, conéctase con amplias partes, non costeiras, pero sí con partes moi importantes do veciño Portugal, e a propia construción da autovía, pois xa automáticamente, mediante un mecanismo de feedback, pois faría que esas conexións, esas relacións comerciais entraran nunha relación de retroalimentación positiva e se mellorase todo eso. Bueno, falou de Mercosur, falou da agricultura, da gandería. Aquí vou a darlle outro apunte máis de por que a min me parece que vostede está sempre máis pensando no litoral e nas empresas e nas cadenas empresariais ligadas ao mar que no interior. Porque xa da outra vez, creo que xa no ano pasado, xa lle dixen ao principio que moitas cousas eran iguales no discurso que deu ano pasado. Falou da necesidade de promocionar o consumo de peixe, que me parece moi ben, un alimento moi sano e que, ademais, está promocionando o consumo de algo bo, está claro. A parte do movimento económico que xeneraría nas zonas marítimas esa pesca, non? Falou incluso de instar ao Estado a baixada do IBE dese produto. Basicamente, a pesca é importante. Tiña un amigo fai anos que me decía que a pesca era unha especie de emigración, non? España
Galicia é un país de emigrantes, e ele dicíame, nunca pensamos que os pescadores tamén son emigrantes, porque claro, métense nun barco, están 6 meses no Océano Índico, lógicamente, de alguna maneira tamén están emigrados, non? Entonces, todo o respeto e toda a miña reconocemento á xente do mar, e todo o que deriva, digamos, do comercio de peixe, de mariscos, e todo eso, pero non se olviden dos produtos agroalimentarios do interior, porque eu non lle vin loitar con ese énfasis para promocionar o consumo dos produtos que produce a provincia de Ourense, carne, patatas, etc., ni tampouco yo impedir unha baixada do IVE deses produtos, o sea que, a ver, volvo a repetir, pareceme moi ben que o faga no caso do peixe, no caso dos produtos do mar, pero non se esqueza de que no interior de Galicia ten outra clase de produtos tamén de alta calidade nutritiva e tamén necesitadas ao mellor de promoción desde o ámbito económico, pois aspectos, por exemplo, como pedir tamén a baixada do IVE para algún destes produtos. Teña en conta que o problemático acordo con Mercosur, que vostede dixo que aí coincido con vostede en que non ten sentido discutir agora cando xa está firmado e cando despois de 25 anos de negociacións estamos no tratado, hai que asumir eso como un feito consumado, e estou de acordo con vostede de que hai que tomar medidas para estar pendientes de se cumplen as condicións que se dicen que teñen que cumprir ali os produtos alimentarios, as condicións laborais dos traballadores ali e aquí, para que non exista esa competencia desleal entre os produtos de aquí e os produtos de lá. Tamén estou de acordo con vostede, en este caso tamén o PSOE creo que tamén coincide en que hai moitos aspectos nos que nos favorece. Pero tamén é verdade que a provincia de Ourense é unha das máis afectadas, e viuse nas recientes mobilizacións dos tractoristas, que vostede conoce moi ben, porque, tal como din os expertos, quen máis se ve beneficiado de eses tratados, de Tratado Mercosur, son as empresas procesadoras e as empresas da cadena posterior á propia produción. Na provincia de Ourense o que temos fundamentalmente son produtores, hai poucas empresas procesadoras de alimentos. Entón, bueno, animarlle a que efectivamente eses observatorios e esas medidas que di, que eu teño tamén as miñas dudas acerca da súa eficacia real, pero, bueno, que me equivoque, para que a competencia dos produtos foráneos que proveñen deses países de Sudamérica cos que se firmou a Unión Europea o Tratado de Mercosur tras moitos anos de negociacións non perxudiquen aos produtos galegos e en especial aos da provincia de Ourense, que, como digo, serían en principio máis afectados porque son os que están na parte menos favorecida por as consecuencias do tratado comercial, porque son empresas conductoras, o sea, son empresas produtoras. E aquí enlazo con outra cuestión. Moitas desas zonas das que estou falando que producen esos produtos de calidade, patatas, etc., foron recentemente afectadas por unha serie de temporales, de vendavales, de desbordamentos. Vostede sabe, por exemplo, falando, por exemplo, da comarca da Limia, sabe perfectamente por que, incluso desde a propia Diputación de Ourense, están solicitando axudas tanto do Estado, que iso sería unha competencia, pois tamén, na que habría que exixir, lóxicamente, pero aquí estamos ahora mismo falando da Xunta e da Autonomía, que axuden, primeiro que teñan en conta, porque ao mellor olvídense, ao mellor esquécense de que a comarca da Limia e outras comarcas da cidade foron fortemente, xa non falo dos incendios, o falaremos despois, pero de xeito máis reciente, por os vendavales, por as inundacións, e agora, pois tamén, vou a recordar algo máis, xa que estamos falando do río Limia, que nace nesa comarca, e é a cuestión da contaminación do embalse da Limia no encoro das Conchas e nos posteriores tramos do cauce do río. O ano pasado, creo que foi, e incluso xa antes, levábamos advertindo dese problema
En algún momento lle dixen que era un problema que en algún momento habería que coller o touro polos cornos. E de repente, pois vai unha asociación ecologista, denuncia no xulgado, e o xulgado, pois, sentencia. E agora, tanto a Xunta como a Confederación Hidrográfica, que son as dúas, hai unha corresponsabilidade no tema, o señor presidente da Confederación Hidrográfica recoñeceu a súa parte de responsabilidade, polo menos na prensa, e dixo que teríanse que, porque a cousa vende moi atrás, teríanse que ter tomado outra clase de cousas, pero polo menos é que faría o posible por tomar medidas, pero polo menos non vin de momento ainda a ningún representante da Xunta de Galicia que nos adiantase que medidas iban a tomar para cumplir a sentencia, porque hai unha sentencia clara, un castigo por parte do xuez á Xunta de Galicia, volvo a repetir, tamén a Confederación Hidrográfica, para tomar medidas contra esa contaminación que, bueno, que xa leva tido xa as súas consecuencias, primeiro na saúde, que foi casi o que fixo saltar as alarmas, pero xa desde fai moito tempo no turismo e, por lo tanto, na economía desa zona. Entonces, bueno, recórdolle ese tema porque non vou dicir que non o saiba, pero como dixen ao principio, penso que ten o mellor esa idea topolóxica, non topográfica do país galego, pois tereillo que recordar, porque se non yo recordo eu, quen vai ser aquí? Se non yo recordo eu que Ourense existe, quen vai ser? Bueno, xa non vou falar dos incendios porque ese tema efectivamente xa están empezando. Ve que xa empezaron onte e hoxe xa incendios por toda Galicia. O Pladiga está ainda pendiente da aprobación cando xa sabe vostede que antes de que acabar o ano pasado xa tiña que estar presentado. Ese Pladiga que está ahora, pois o que se vai sabendo del, é que recoñece, por exemplo, este dato, que o 74% dos lugares de risco de incendio están na provincia de Ourense. O 74% dos lugares de risco, según di o Pladiga, que ainda está, como digo, sin aprobar polo Consello da Xunta ou sin presentar pois aquí. Que lle vou dicir sobre iso? Que teñamos falado xa de sobra. Vostede falou, efectivamente falou deso, que se aumentaba o número de efectivos, que se aumentaban as jornadas laborais, que se aumentaban os equipos de extinción, pero volvo a recordar, os expertos din que a cousa tampouco vai moito por aí. Os expertos, aos que lle deberían facer caso desde o goberno, que hai un colectivo concreto que pode asesorar nese sentido, din que a cousa, que esas solucións das que vostede falou a mañá, ou esas potenciais solucións convencionais non valen xa demasiado cos novos lumes. Entonces, vamos a ver como queda a cousa. Ogallá me equivoque, pero as trazas, según din as persoas que saben desto, ou según me dixeron, é que se vai volver a repetir quizás con maior gravedade a situación catastrófica da provincia de Ourense do ano pasado, do mes de agosto. Ogallá me equivoque, pero se as medidas non son as axeitadas e a experiencia debería valer para algo, porque mire, como é aquello, errar, bueno, aquilo de tropezar dos veces na mesma pedra, non? Algo se debería ter aprendido dos incendios do ano pasado. Se algo se aprendera, hasta tería unha componente positiva, non? Porque dentro do malo, se pasou o ano pasado no mes de agosto do 25, houvese un aprendizaxe que nos permitise evitar que volvera a pasar, pois ainda, bueno, ainda nos poderíamos dar, como se adoita dicir, cun canto nos dentes, pero parece ser, según din os expertos, que o máis probable que non pase porque se repiten certas rutinas e se repiten certos procedementos que poderían valer nos incendios convencionais e non valdría. De todos xeitos, aquí vou deixar a cuestión a esperar, a ver, porque tampouco temos unha bola de cristal. Pero xa digo, os que saben desto din que hai unha probabilidade enorme de que se volva a repetir. E se se volve a repetir, entonces, bueno, xa sería
que lle vou dicir, sería pois moi grave para a provincia de Ourense e eu penso que sería moi grave tamén para o seu goberno e para o seu partido político, polo menos nesa provincia. Falou de emprego, moitos aspectos, e aquí vou a recordar outra cuestión que teño aquí apuntado, que Ourense, das 4 provincias máis importantes de Galicia, Coruña, Pontevedra, Vigo e Ourense, é a que ten a taxa de paro máis grande. Aquí von 11,96%, ya de Coruña a menos, bueno, 10,46%. Quero decir que, acórdese tamén que no aspecto do emprego, pois en Ourense tamén estamos a cola dos datos positivos, o sea, a cabeza dos datos negativos. Falou dos autónomos, de que había que promocionalos, que había que apoialos. Eu voulle dicir unha cousa, non sei se sabe que recientemente unha asociación de autónomos, non recordo o nome, non sei se é UPTA ou algo así parecido, sacou unha iniciativa para que os autónomos, para que poderan buscar traballo por conta allea, porque contan, desde esta asociación, que unha proporción altamente significativa de autónomos o que fan realmente son refugiarse pois no autoemprego, non por vocación, nin porque teñan ideas especialmente innovadoras desde o punto de vista empresarial, nin porque teñan, pois, ao mellor moitas ganas de dedicarse a eso, sencillamente refúxanse no autoemprego para escapar do paro. Un paro, como acabo de dicir agora, en Ourense é especialmente alto, o máis alto das 4 provincias galegas. Entonces, bueno, esa iniciativa de tratar de que eses, eu chamaría falsos autónomos, pero claro, a expresión falsos autónomos frecuentemente aplícase a outra cousa, aplícase a esas persoas que en realidad traballan de xeito laboral por conta allea para unha empresa e mediante unha operación fraudulenta que xa se ten condenado no xulgado moitas veces, pois facturan ya a unha única empresa e iso pois é o que se chaman habitualmente falsos autónomos. Pero bueno, eu agora falaría desta outra clase de autónomos que non se sinten realmente empresarios, que non se sinten realmente con vocación de iniciativas empresariais, pero que ante a falta de emprego por conta allea, que é o mellor o que lles gustaría, pois unhas condicións laborais máis dignas, pois se ven abocados a eso. E agora estáse alertando e estáse desde esa asociación de autónomos pedindo pois que se tomen medidas desde os distintos ámbitos competenciais dos gobernos para que haxa maneiras de que eses autónomos realmente pois teñan algún tipo de facilidade para integrarse no mercado laboral por conta allea. Vou seguindo máis ou menos o orden no que falou vostede. Educación. O outro día gustoume unha cousa que dixo o señor Román. O señor Román o outro día recoñeceu que il pensaba, falou a título persoal, que o manteñemento dos colexios, dos pequenos dos colexios, que debería ser asumido pola Xunta, pero que era unha lei estatal e que entón pois non se podía facer. Pero que polo menos pensaba que debería ser asumido pola Xunta o manteñemento dos colexios. Pero agora vou dicir outra cousa que sí que pode asumir a Xunta, que se está pedindo desde os concellos, que é o dos conserxes. Os conserxes, que, como vostede sabe, dos colexios son aportados polo Concello, é que nos estimamos tamén moitos concellos, vostede sabe, incluso que creo que tamén se forma parte de algunhas das demandas da FEGAMP, que sexan asumidos ese persoal e ese servicio de consellería pola Xunta. Eu penso que eso que se poden facer, sí que se pode facer desde o ámbito da Xunta. Vamos a deixar, vou dar a razón de que o outro, o do mantemento, é unha lei estatal, que, bueno, tamén chegado o caso, o seu partido, ao mellor, en algún momento, pois pode ter capacidade de decisión ao respecto no Goberno de Madrid, pero polo menos o dos conserxes, que ademais todos os que vivimos a realidade municipal sabemos os problemas, xa non lle digo cando foi do Covid, os problemas que causou que ese personal formase parte do Concello, co seu acordo regulador específico, diferente do que tiña o resto do persoal do colexio, cos seus
protocolos, no caso que foi do COVID, protocolos sanitarios diferentes, porque pertenecían, por decirlo de alguma maneira, a empresas diferentes, uns da Xunta, outros. Entón, os problemas que causa eso, que seguramente vostede vos sabe, a ver se tratamos de palialo así. Falou tamén, ou voulle dar outra idea máis, que tamén xa foi posta como proba piloto moitas veces, pero que unha cuestión que debería asumir a Xunta en materia de educación sería abrir os centros escolares polas tardes, sufragando os gastos de consejería ou de persoal que fixeran falta para actividades de cultura e deporte nos centros educativos. Eu penso que eso sería, ademais, incluso moi positivo, porque, bueno, si, lóxicamente, hai que facer centros deportivos, hai que facer polideportivos, hai que facer campos de fútbol, vai ser outra das demandas que lle faga despois, se me dá tempo, o famoso campo de fútbol do Couto, pero, se os centros escolares se abren pola tarde e os rapaces, ou non tan rapaces, poden usar as canchas para xogar o baloncesto ou para xogar unha pachanga de fútbol, lóxicamente vai disminuir a presión social á hora de exixirlle polideportivos ou deportivos máis dirixidos aos profesionais, porque non todo o mundo que lle gusta xogar o baloncesto, pois, ao mellor ten intención de federarse e meterse nun equipo, ao mellor hai algúns ciudadanos que queren tirar a canasta sin maiores pretensións ou xogar unha... Entón, bueno, lóxicamente, o ideal é ter os polideportivos as instalacións estrictamente deportivas que se lle exixen, pero se abren os centros escolares pola tarde, especialmente nas vacacións, en determinado, a parte que tamén se podría ver desde o ámbito da conciliación, non? E lle poñen uns conserxes, supón gasto, pero ao mellor tamén supón aforo por outro lado, porque ao mellor, pois, outro tipo de infraestructuras que se podían exigir, ao mellor xa non son tan necesarias ou son menos necesarias, e podería ser. E outra cousa que tamén teño aquí apuntada, tamén no ámbito da educación, pero que tamén afecta as infraestructuras. Vostede sabe que nas cidades moitas das rúas, moitas das calles, pois son realmente de titularidade autonómica, e unha das peticións que facemos repetidamente é que se atendan, que se teñan en bo estado por parte da Xunta, que é a súa titular, e en algúns casos, pois os concellos piden previo arranxo e previo deixala como é debido, pasar a titularidade municipal para poder tomar iniciativas no ámbito da humanización e tal. Pero hai unha cuestión moi importante, que en moitas desas estradas de titularidade autonómica teñen a carón mesmo, ou ao mellor moi perto, centros educativos. E claro, a veces hai que tomar medidas de seguridade vial, de pequenas obras, pois pasos de cebra e outras. Xa se sabe o que pasa cando hai moitos nenos, os propios coches, automóviles que van a buscar, os pais van buscar os nenos ou os avós. E claro, eses colexios que están a carón de vías autonómicas, que son estradas, pero son rúas, moitas veces a Administración Autonómica non é consciente de que nas proximidades desa vía hai un colexio, un instituto, que a veces é de reciente creación. Vostede sabe que moitos dos colexios e moitos dos institutos que se levan feitos nos últimos anos fixéronse na periferia das cidades. E, lóxicamente, pois a veces hai problemas de seguridade, sobre todo no caso dos nenos, pois nos elementos habituais de seguridade desas estradas, pasos cebras, semáforos, etcétera, etcétera. Entón, bueno, eso involucra as dúas partes, a educación e as infraestructuras, que os directores e os responsabilidades de educación que se fixen nese entorno do colexio, nese entorno do instituto, cando é de titularidade municipal, pois tamén que se nos diga aos concellos para que tamén tomemos as medidas adecuadas. Pero se non é de titularidade municipal e é un problema, pois intervir nelas porque non é da titularidade do concello, pois aí temos un problema, non? Bueno, aquí agora xa entramos nunha materia fulcral, como é a sanidade, non? Vimos pedindo, queremos un hospital digno, novo, totalmente novo para a cidade de Ourense. Xa non nos valen ampliacións, xa non falemos xa de ter que construir, demoler que se caia aos cachos, que as mulleres teñen que ir en determinados servicios a sitios onde as desplazan, eso xa conocemos de sobra, como está o complexo hospitalario da cidade de Ourense, a necesidade total
de un hospital novo do Servicio de Xeriatría Hospitalario que temos falado moitas veces, do Centro de Salud pro barrio de 21. E aquí vou a facer outra comparación. O Centro Olimpia Valencia de Vigo. A todo trapo. Vostede saliu aí falando, vostede e o conselleiro, dando un enorme complexo que é, de que houve que pelexar co Estado porque era o edificio da audiencia, que se puxeron 17 millóns de euros, que se meteron novas especialidades. Pero en Vigo. Iso en Ourense xa sería, para meter 17 millóns en Ourense, mire, valdría máis ou menos eso, o parque acuático termal que lle estamos pedindo desde o Concello, de que xa fixemos cousas, xa fixemos anteproxectos, xa fixemos a demolición do vello matadeiro. E aí todo doe. A mí me parece moi ben que se faga o Olimpia Valencia en Vigo, vamos, en la vanguardia de los servicios sanitarios. Pero iso mesmo por Ourense que nin se lles ocurre. Pois mire, nós tamén queremos algo así. E despois xa lle digo, que témolo falado moitas veces, tamén están aí loitando co alcalde de Vigo para facer un centro para meter as asociacións de veciños, que son asociacións privadas, con todo respeto para as asociacións veciñais, son asociacións privadas e tampouco é que busquen o interés público, porque non é o que teñen que facer, teñen que buscar o interés da zona veciñal a que pertenecen, etc. Que me parece moi ben, pero mételle 20 millóns de euros, que é o que costa, pois o millor, pois 2 ou 3 centros de salud perfectamente equipados, que sí, eso sí que é servicio público, e aí son capaces de pelexar co alcalde de Vigo que non lle quere deixar facer a obra, e Belis Nolis, pois hai que facer a obra esa. Inda que non a queira o alcalde de Vigo. Pois mire, eses creo que son 20 millóns de euros, mándenolo para Ourense que lle damos, non pelexen máis co alcalde de Vigo. Esa estación de tren, pois que fagan outra cousa, a bella estación de autobuses que fagan outra cousa e mándanos para. Bueno, aquí temos algunhas cousas máis, a ver cando acaban o edificio administrativo da Xunta que está ali parado, ainda non moveron unha pedra. O que decía antes das ascensións das vías autonómicas para poder humanizalas, unha cousa importante, soterramento da avenida de Otero Pedrallo, que iso xa era un proxecto que estaba feito da época de Cuña e deixaron aí e non se fixo. Vamos, o que costa ese soterramento no outro sitio, mira, aquí temos un aquí ao lado do Parlamento, o soterramento ese que hai para pasar ao lado no Hórreo, e en Coruña faiso do Parrote sin ningún problema, o que faga falta. En Vigo fanse soterramentos sin problema ningún que faga falta. E algo tan que sería incluso de menos precio, que valdría menos en cuartos, me refiero. O de Otero Pedrallo, que estaba xa proyectado, que liberaría a parte que separa as dúas partes do campus, donde queren poñer agora un low cost de como se chama, refugio climático, porque claro, van poñer ali unhos árboles que non é o que nós pedimos, van pedir ali unhos poucos árboles nun tramo de poucos centros de metros, cando nós o que pedimos son 15.000 árbores, que xa está o proxecto feito, que se lle pagou unha consultora para que o fixera, 15.000 árbores en áreas urbanas e periurbanas, e bueno, da Xunta mándanos ali unhos cantos árboles poden ser nun tramo de poucos centros de metros, nunha estrada que podería estar soterrada en amplia parte se quixeran facelo, que ademais estaba o proxecto feito. E iso tamén contribuiría pois a calidade do aire, que, por certo, xa viron outro día na televisión ou nos medios de comunicación que temos a peor calidade do aire en Ourense. A mí foi un dato que me sorprendeu. Pero, bueno, pois algo haberá que facer. E eses 15.000 árbores que a OMS dice que en Ourense deberían ser 26.000 para cumprir os criterios. Bueno, teño aquí unhas cuantas cousas máis. O parque acuático termal, olvidarse da prioridade do litoral. Xa non teño máis tempo, non, señor presidente? Bueno, isto xa é que me pasei, non? Sí, 1 minuto e 17. Xa me pasei, non? Sí, pero xa está falado todo. Bueno, pois xa está, entón deixo así. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez.
Moitas gracias. Moi ben, moi boas. Grazas, señor presidente. Boa tarde a todos e a todas. Presidente da Xunta, señorías, autoridades, representantes dos colectivos sociais que hoxe nos acompañan, medios de comunicación, cidadáns que nos siguen tamén a través do streaming. Señor Rueda, 4 anos como presidente, 17 anos no goberno da Xunta e a pregunta sigue aí. Que cambiou na vida da xente? Que mellorou? Que problemas se resolveron? E, sobre todo, neste último ano, que se transformou en Galicia máis alá da propaganda? Por iso, a pregunta realmente importante que creo que hoxe compre responder é esta. Que atopa hoxe un galego e unha galega cando pensa en que decisión do seu goberno lle mellorou de verdade a vida? E o que atopa é preocupación, incertidume. Non hai pegada, nin rumbo, nin planificación, nin proxecto. Hai inercia de xestión e melloras dunhos poucos, por certo, os de sempre, que siguen vivindo mellor co resto. Mentres tanto, o seu goberno permitiu que se complicase cada vez máis a vida da gran maioría da cidadanía, a de quen precisaba, quizás máis que nunca, dun goberno con un mínimo de alma. Señor Rueda, nestes últimos 2 anos tivemos a oportunidade de ter algúns debates como este ou semellantes. Preguntei en algunha ocasión para que quería ser presidente. Ante a falta da súa resposta, insistinlle e pregunteille para quen gobernaba vostede. Fun máis alá e intentei empurrar para que o seu goberno construíse en positivo. Pregunteille polos seus proxectos, polas ideas que quería desenvolver para este país, en vivenda, sanidade, o coste da vida, educación, reto demográfico, industria. Tampouco recibín resposta. Non sei se porque vostede non quería, non podía ou simplemente non sabía. A realidade é que nunca contestou a nada. Citou casi máis veces a Pedro Sánchez que a Galicia. E como vostede ten máis claro con quen quere confrontar, que para quen ten a obriga de traballar, que non é Alberto Núñez Feijóo, sino para a maioría dos galegos e das galegas, así faise imposible gobernar un país. Porque eu respeto a cidadanía e por iso respeto as institucións. E por iso teño que dicirlle hoxe con toda claridade que non é aceptable unha presidencia sen rumbo. Non é aceptable gobernar á deriva ni limitarse a administrar a inercia. E mentras vostede asemella ser máis un tertuliano que un presidente, os problemas acumúlanse en Galicia, perde tempo con un goberno que, se algo transmite, é unha notable falta de impulso e de sentido de país. Señor Rueda, en Galicia conviven 3 grandes espazos políticos, a dereita, a esquerda e o nacionalismo, unha pluralidade que, lonxe de ser un problema, é unha riqueza verdadeiramente democrática. E é natural que existan discrepancias, notables discrepancias, pero tamén é necesario que existan puntos de acordo. O que xa non resulta razoable é ver un goberno máis preocupado de silenciar a oposición que por ofrecer un proxecto propio. Porque mentras nós propoñemos, vostedes preocúpanse máis de silenciarnos que en dar respostas. Mesmo con decisións claramente mezquiñas como retirar nos turnos nas sesións de control. E iso di máis de vostede do que lle gustaría recoñecer, porque decide silenciar a quen lle incomoda. En esa estrategia gastan recursos e fondos de todos coa televisión e a radio pública como principales censoras. E nós, as e os socialistas, estamos aquí para ser útiles, para combater as desigualdades con políticas reais, non para conformarnos con pancartas e eslogans fáciles. Por iso hoxe escoitará críticas, como corresponde nun sistema democrático, pero tamén propostas solventes e fundamentadas. Outra cuestión será a disposición que teña vostede para atendelas. Veremos se neste debate responde a algo en concreto, aínda que todo apunta, créame, ao de sempre. Evasivas, equilibrios e ningunha resposta. Ogallá me equivoque. Vivimos nun mundo convulso.
parece ser a tónica dos últimos anos e resulta totalmente determinante para tomar as nosas decisións, as que nos afectan. Tradicionalmente, a política internacional foi sinalada como complexa e como chea de matices. O mundo tamén cambiou nisto. Estamos ante unha invasión da cultura reaccionaria, do fascismo impulsado por grandes poderes e por líderes populistas con aires de emperador que non aceptan as normas e actúan como verdadeiros déspotas. Están contaminando a nosa convivencia e hai que tomar posición, señor Rueda. Non se pode ser ambiguo ou capaz, porque nin Europa, nin España, nin Galicia están á marxe. Cando Putin invade Ucraína, ataca o que Europa desexa ser en conxunto e ameaza a nosa estabilidade. Cando Israel somete o xenocidio indecente que está a aplicar en Gaza, está asumindo que impere a lei do máis fuerte. E cando Estados Unidos actúa como se o mundo fose seu, despreza todo o que se construiu con esforzo, sudor e memoria. Por iso aquí non caben equilibrios cómodos. Son só 3 palabras. Non á guerra. Sen peros. Sen peros. Sen peros e sin matices interesados. Non á guerra. Porque se o fin xustificase os medios, todo valería e iso evidentemente non é aceptable. E dígollo con claridade, a posición do seu partido é cobarde. Decidiron rirlle as gracias a Trump. E custa entender que é o que gañan vostedes sendo a mochila dun líder que ni siquiera o respeta. Se cadra, vostede pode pensar que esa equidistancia entre agresores e agredidos é ponderada, prudente e incluso intelixente. Pero iso mesmo foi o que pensou o goberno inglés cando firmou aqueles acordos de Múnich con Hitler. A historia xa nos contou como rematou aquilo. O fascismo faiselle fronte, non se lle ríen as gracias, non se negocia con el e non se pacta con el. Hoxe temos a oportunidade de estar á altura e ese é o meu primeiro acordo que lle propoño nesta Cámara, que Galicia dé exemplo cunha posición clara de non á guerra, un sí ao respeto do dereito internacional e un sí a un goberno que traballa pola paz. Porque, como lle decía antes, a paz non admite matices. No debate do Estado de Autonomía do ano pasado falábamos das consecuencias da guerra arancelaria de Donald Trump. Nestas das derivas do conflito do Oriente Medio. Cambian os escenarios, pero non cambia vostede. En ambos os dous casos, a súa resposta sempre foi a mesma. Maquillaxe en lugar de medidas eficaces para apoiar as persoas e os sectores afectados. O Goberno de España acaba de mobilizar 5.000 millóns de euros, por certo, co voto en contra do seu partido. Rebaixas fiscais, apoio ás familias, medidas reais. Outras comunidades tamén están tomando medidas, Cataluña, Euskadi, etc. E Galicia, pois Galicia nesto tamén nos quedamos atrás. Porque mentras outros gobernos toman decisións, aquí levamos semanas escoitando excusas. Pedímoslle medidas para as familias, para as empresas, para os gandeiros, para a xente do mar, para os transportistas. Pedímoslles, en definitiva, que gobernasen. E vostede non estivo. Vende agora como un gran proxecto contra a guerra 157 millóns en investimentos que xa estaban previstos. É tan triste que chega incluso a incluir neses proxectos reformas de pantaláns, de portos ou axudas á sinalización do Camiño de Santiago. E fronte a iso, nos propoñemos o que toca. Axudas directas aos sectores productivos, reducción de taxas, apoio ao combustible e medidas fiscais claras. E tamén un escudo social galego. Apoio ás familias vulnerables, reforzo aos bonos enerxéticos, axudas ao transporte e medidas reais contra o efecto da inflación. Gobernar é iso, señor Rueda. O demais é desaparecer. Fagamos un repaso directo sen rodeos dos principais problemas que lle preocupan aos galegos e as galegas. Das políticas que un goberno decente e preparado debería estar liderando en Galicia e que desgraciadamente non o está. Porque mentras a cidadanía pide solucións, o que temos é un goberno á deriva. Un presidente serio planifica a 1 ano, a 5, a 10 vistas que país quere herdar os seus fillos e as súas fillas. Pero vostedes, señor Rueda, cando escoita a palabra planificación, mira para outro lado. E sabe por qué? Porque planificar significa gobernar, e tomarse en serio
as necesidades de buscar solucións, é poñer obxectivos e marcarse prazos. E, sobre todo, é render contas do cumprimento ou do incumprimento das súas políticas. Señor Rueda, como pode presumir dun bo goberno? De verdade non se sente ningún mínimo de vergoña ao saber que baixo o seu mandato hai máis galegos e galegas que nunca que poden acceder a unha vivenda, a un médico ou a unha residencia? Porque falar de vivenda en Galicia é hoxe abordar a principal preocupación da xente. Así o sinala un 43% das persoas no noso país. Un máximo histórico e, ademais, claramente dominante sobre os outros temas. Dino os datos e dinos tamén as familias, aquelas que teñen que destinar máis dun 50% do seu salario para o alugueiro, que xa nin tan siquiera pensan en mercar unha vivenda. E cando unha xeración enteira non pode acceder a un fogar, o problema xa non é un problema individual, señor Rueda. É un problema político de primeiro orden do que vostede é responsable. 17 anos gobernando e non foron capaces de planificar un parque público de vivendas. Porque non é que o digamos nós, xa a Valedora do Pobo advertía alá polo ano 2014 de axudas insuficientes. No 2018 decía que había falta de vivenda social. No 2020 que o sistema era incapaz de responder á demanda. No último debate do Estado de Autonomía, fai agora menos dun ano, xa alertei de que había 22.000 persoas agardando por unha vivenda pública. Familias, mozos, hoxe son 10.000 máis. 10.000 máis nun só ano. O dobre que o seu inicio deste mandato. 833 persoas novas cada mes que urxen un teito accesible. Ferramentas para baixar os precios hainas. As zonas tensionadas, por exemplo, pero prefiren bloquealas, derribalas e deixar que o mercado faga o resto. Nin fan, nin deixan facer. No ano 2025, vostede orzamentou 153 millóns para a vivenda e executou só 33. É dicir, máis de 100 millóns quedaron sin utilizar mentras miles de persoas non atopaban un fogar. Isto é planificar, señor Rueda. Isto é resolver o problema de vivenda no noso país, señor Rueda. De todas as vivendas que levan 4 anos anunciando, hai algunha que este hoxe rematada? Apuntan agora no 2030 que estarán executadas 10.000 vivendas. Bueno, pero hoxe vivimos no ano 2026. O problema témolo hoxe. Aínda que todo eso se cumpra, que está por ver se se cumpre ou non, que é o que facemos hoxe? Porque o problema, como lle decía antes, témolo agora. Debemos actuar sobre o mercado de aluguer. Nós propuxémoslle a medida do Banco Público Alugueiro. Hai concellos que xa están nese camiño, desenvolvendo o que vostede debería facer por competencias e que evidentemente non fai. Deberá intervir, actuar para poñer en circulación xa ata 10.000 vivendas nas cidades de maneira áxil e con alugueres accesibles para a mocidade e para familias vulnerables. É posible facelo. É necesario dotar e utilizar os fondos para rehabilitar vivendas e que entre tamén esas vivendas no mercado. E se precisa ser vixiante ca infravivenda. Non pode ser que haxa que se aproveiten de traballadores en precario ou de estudantes para alugar pisos que non reúnen as condicións dignas. Non sexa vostede cómplice dos especuladores. Pero, señor Rueda, de todo isto, vostede nada. E nada tamén en sanidade. Hoxe en Galicia volvemos a sufrir esperas que non existían hai 20 anos tamén nos centros de saúde. A atención primaria está desbordada e desatendida. As e os socialistas de Galicia levamos anos lembrándoyo. E os datos son claros. Somos a segunda comunidade autónoma que menos inviste en atención primaria, só por detrás de Madrid da señora Ayuso. E ademais non foi quen de cumprir unha das súas grandes promesas de legislatura, garantir que ningunha persoa tivese que esperar máis de 4 días por unha cita médica. A realidade desminte totalmente o seu discurso. A día de hoxe, o 43% dos pacientes seguen agardando máis de ese prazo. En serio, cree que hai algo para presumir en todo iso?
Non é comprensible que hoxe teñamos lista de espera peores que antes da pandemia. Agora estamos a pagar a súa falta de previsión. Hai un problema de xubilacións, especialmente en pediatría, pero iso non aparece se houbera unha boa planificación. Non son cuestións que aparezan de repente. Cunha boa planificación podería preverse e actuarse para correxilo. E, mentras tanto, temos un dos niveis máis baixos en número de profesionais en saúde mental de toda España. E o impacto xa se ve na sociedade. Somos a comunidade autónoma con maior taxa de suicidio de España. Estamos ante a gran epidemia do século XXI e Galicia debería ir por diante. Pero vostedes están máis pendentes das contas de resultados que da saúde da xente. Fagamos unha reflexión sinxela. Fai 20 anos, coa mesma poboación, Galicia tiña un PIB per cápita de ao redor de 19.000 euros. Hoxe está por riba dos 30.000. Como se explica que, tendo máis recursos, teñamos peor acceso á sanidade? A onde están indo todos eses cartos mentras a espera por un médico pode supoñer, en moitos casos, a vida ou a morte? Que debemos pensar dun goberno ao que se lle enche a boca falando de que cada vez pon máis cartos e que resulta cada vez que temos peor xestión? Os datos máis recientes apuntan a que un 90% dos galegos e das galegas suxiren que fan falta algún ou moitos cambios na xestión da sanidade pública. Sáquenos vostede entón dunha dúbida. Aquí houbo falta de planificación ou precisamente o que se planificou foi o desmantelamento da sanidade? As e os socialistas, señor Rueda, témolo claro. Urxe reforzar a atención primaria, garantir máis profesionais e hai que blindar por lei a atención médica en menos de 48 horas. A cousa non millora se miramos para o ensino. Cando falamos de educación non falamos de estatísticas, falamos de vidas, falamos de persoas e hoxe en Galicia hai centos de nenos e nenas que non están a recibir a atención que precisan. Falta profesorado de pedagogía terapéutica, de audición, de linguaxe, faltan orientadores, faltan cuidadores e cuidadoras. É un problema estructural. Mención especial merece o fracaso dun sistema que presume de inclusivo, pero non o é. Retrasos nas convocatorias, mala xestión dos recursos e incumprimentos constantes. Esa é a verdadeira realidade. E, mentras tanto, o sistema sostense polo esforzo titánico dos profesionais. Profesionais desbordados e tamén cheos de papeleo mentras a administración falla. Fronte a iso, nós propoñemos un plan de choque de emprego e un plan de infraestructuras educativas con financiamento garantido e con planificación plurianual, así como un acordo para mellorar as condicións laborais do profesorado. E se miramos para a universidade, o problema repítese. Falta planificación e sobra improvisación. Hai mozos e mozas que non poden continuar a súa formación porque non poden pagar un mestrado, mentras a Xunta anuncia medidas que acaban financiando as propias universidades. Por iso, defendemos unha proposta clara: gratuidade da primeira matrícula nos mestrados e un incremento estable e suficiente do financiamento universitario. A súa política social é unha asignatura absolutamente fallida. Un fracaso que ten consecuencias reais na vida da xente. A ausencia de planificación é un cartel xigante de neón. Incumplen a lei de servicios sociais ou non ter siquera un plan estratégico. Vulneran a lei de dependencia sustituindo dereitos por bonos que non resolven o fundamental. E xearon un déficit de máis de 11.500 prazas de residencia para persoas maiores, unha das peores situacións de todo o Estado, nun país que ten máis de 700.000 galegos e galegas por riba dos 65 anos. Este tamén foi o goberno que perdeu unha liña de axudas por 23 millóns de euros para escolas infantís públicas, mentras subvenciona na súa totalidade as escolas infantís privadas. E todo iso afogando as contas dos concellos, obrigados a financiar un servicio de axuda no fogar que é responsabilidade da Xunta cun novo acordo que resulta aínda insuficiente. Iso non é cooperación, é presión política. Asfixian os concellos, que non gobernan para intentar controlalos. Cos socialistas na Xunta xa lle digo que esa débeda histórica resolveríase financiando o 100% dese SAF, porque o que está en xogo son dereitos.
non os seus intereses partidistas. E que sucede ca economía, señor Rueda? Porque a sensación é clara. Galicia avanza, pero sen goberno e sin proxecto, máis que coa inercia da boa marcha de España. Non somos un país pobre nin pequeno, xeramos alrededor de 30.000 euros, como decía antes, de PIB per cápita, 2,5 veces máis que México. E por riba de Portugal, exportamos o doble que Uruguai, con unha población similar, e mantemos un superávit comercial. Formamos parte dunha das economías máis fortes de Europa. É dicir, Galicia pode ser o que queira ser, se tivese ben quen a dirixira. Porque cando miramos o que fai o seu goberno con esa vantaxe, aparece cal é a realidade. Creamos emprego a metade ritmo que España, como vimos esta mesma semana, con un crecemento de 2,5% a nivel estatal, e Galicia quedaba nun 1,5%. E, ademais, mantemos unha das peores taxas de actividade de todo o Estado. É dicir, nós temos potencial, pero o que non temos é impulso. Por que sucede isto? A pregunta é obvia. Que política económica ten este goberno? Que modelo de crecemento temos? Ou mellor hai que preguntar, temos algún? Vostede, señor Rueda, confunde gobernar con anunciar. E o resultado é unha política industrial sen rumbo e sin planificación. Os chamados PIEs, proxectos industriais estratégicos, eran a gran ferramenta, con prioridade, tramitación acelerada e apoio público para xerar emprego e atraer investimento. Inventaron a vía rápida, pero deixaron en punto morto. Ningún proxecto avanza, ningún se executa, e cando todo é prioritario e estratégico, en realidad, nada o ven a ser. Porque sen proxectos reais, nin as ferramentas funcionan, señor Rueda. Altri é un exemplo máis claro do seu modelo. Vender unha macrocelulosa como modernidade verde e acabou sendo o símbolo dunha política industrial opaca e sin respaldo social, nin técnico. Apostaron a única carta porque non tiñan plan. E tivemos que ser a sociedade galega e un goberno socialista que enfrease ese erro. Agora só queda unha saída digna, que é rectificar. Decía antes o compañero, errare humano non es. E rectificar é humano, pero eu creo que é o que toca neste asunto. Fágalle un favor a Galicia, señor Rueda, peche definitivamente este proxecto e faga público o acordo oculto sobre Altri. Porque o que se intenta agochar por decisión política acabará saindo por decisión xudicial. Na enerxía o problema é aínda máis evidente. Poderíamos ser a primeira potencia eólica, producimos electricidade, pero non transformamos esa enerxía en industria nin en benestar para o territorio. 80 parques paralizados pola súa falta de planificación e agora, coas repotenciacións eólicas que impón sin consenso e con inseguridade xurídica, os concellos poden perder ata un 60% dos ingresos do canon eólico, é dicir, menos recursos para servicios públicos. Non hai planificación, nin retorno, nin xusticia territorial. Fronte a iso, nós propoñemos un cambio claro, política industrial activa de verdade, planificación na industria eólica, tamén na eólica mariña, para ser líderes na transición enerxética, pero con retorno en Galicia. Máis ingresos para os concellos, enerxía máis barata para empresas e fogares e renovables ligadas á creación da industria e de emprego no noso territorio. O sector primario está en crise porque levan anos gobernando sen rumbo, sustituindo planificación por subvencións puntuais que non solucionan os problemas de fondo. Miren, o marisqueo leva máis dunha década en caída. E que é o que pide o sector? Planificación, rexeneración das rías, control ambiental e medidas a longo prazo. Pero o seu goberno sigue instalado na inercia. O consumo de peixe segue caendo. Hoxe, hasta vostede mesmo admitiu, non? O seu chamado bono peixe, a súa medida estrela de fai un ano, que non sei se ora non o vai haber este ano, como ano pasado, confirmou o que xa sabíamos, que sin actuar sobre os problemas de fondo, prezos, cadea de valor, hábitos de consumo, non hai solución. E no leite a realidade é igual de dura. En 2025 estánse a pagar alrededor de 3 céntimos menos por litro que o ano anterior. E segue sufrindo competencia desleal e prácticas abusivas da industria sen que a Xunta actúe con firmeza.
E o dato máis demoledor de todos, Galicia perdeu casi a metade das súas explotacións de leite en 10 anos, pasando de 9.000 a 5.000, de 9.500 a menos de 5.000. Hoxe só alrededor do 5% teñen relevo xeracional garantido. E mentras é incapaz de frenar a dereita europea, a súa dereita, que ven a recortar a política agraria común e négase a apoiar os nosos produtos para que en Mercosur, unha boa oportunidade para Galicia, sexa aínda máis beneficiosa para a nosa economía rural. E logo está a súa planificación económica. Anunciaron unha rede de centros de innovación agroalimentaria no rural e saben que quedou? En nada. Prometeron unha comercializadora pública de enerxía renovable fai máis dun ano e medio e seguimos sin ela. Hoxe anunciounos un aumento no capital social. Tampouco nos deu máis información. Eu creo que a estas alturas, se vostede ten pensado facer un aumento do capital, debe nos decir por canto, falar do desembolso dese capital, de todos os socios o desembolso dese capital, en definitiva, o que é a normalidade e a norma máis práctica de transparencia neste Parlamento. En definitiva, os datos desmontan o seu discurso. Menos produción, menos consumo, menos explotacións e menos futuro. E todo isto cunha política a tumbos en materia de facenda. E a súa falla de planificación notase sobre todo no financiamento. Hoxe dedicoulle 10 segundos a falar de financiamento. Un logro, nunha hora e media, 10 segundos a un tema, creo eu, que capital. Levamos máis de 13 anos cun sistema caducado, pero curiosamente, cando por fin había unha proposta en riba da mesa, 587 millóns para aumentar o financiamento en Galicia, cando vostede, curiosamente, en decembro de 2024 falaba de que necesitaba 500 millóns para os servicios públicos galegos, é dicir, para as nosas arcas. Resulta que esa proposta tampouco lle vale, e eu podo entender que non lle sirva. Pero iso nós propoñíamos algo bastante revolucionario, que era un gran pacto de país para mellorar ese punto de partida desos 587 millóns. Sentarse, acordar e defender Galicia con ambición, tendo en conta que somos, evidentemente, un país con poboación avellentada e dispersa xeográficamente. E tamén dicimos que aproveitemos a condonación da débeda, 4.010 millóns menos, pasar de 12.010 a 8.000. Porque vostede é o único galego, bueno, vostede non, vostede e o señor Corgos son os únicos galegos que non queren que lle condonen a débeda a Galicia. A débeda, por certo, que vostedes contribuíron a aumentar, que a cousa xa ten bastante mérito. Van de vos xestores e non brillan as contas públicas, non executan os orzamentos, pero iso sí, deixamos de ingresar centos de millóns de euros en rebaixas fiscales, curiosamente para os de sempre. Un detalle cos que máis teñen que pagamos entre todos, señor Rueda. Cartos que non aparecen en sanidade, que non aparecen en vivenda, nin en educación. Sinceramente, señor Rueda, isto empeza a ser un verdadeiro problema. Un problema tamén porque é imposible xestionar este país se non é quen de ter unha mínima visión de conxunto del. Isto tamén se ve a través da súa idea do territorio. Galicia para vostede non é un país diverso e interconectado, é máis ben un mapa cheo de problemas soltos que vai atendendo según van estoupando. Pero mire, Galicia precisa xusto o contrario, vertebración, equilibrio territorial e políticas que entendan que este país funciona como un todo. E iso non se fai con ocurrencias nin con improvisacións. Faise con políticas públicas que entendan de verdade as necesidades de cada territorio. Aínda que, visto o visto, igual o problema é que Galicia queda grande, porque non é quen de entender nin tan siquiera esa Galicia urbana. Esa Galicia urbana que tira económica da economía e do progreso do noso país. Esa Galicia urbana que curiosamente non goberna vostede. Pásalle agora igual cos aeroportos. Outra vez, sen visión de conxunto, nin criterio claro. En lugar de exercer a súa responsabilidade de definir unha política aeroportuaria seria, envía voceiros a lanzar globosonda, a ver que reacción hai e, de paso, a sinalar aos concellos como culpables. Pero o problema está na súa incapacidade para proxectar o valor estratégico que teñen os aeroportos para o conxunto do país. Por iso, pregúntolle directamente, señor Rueda, cree vostede que hai que pechar algún aeroporto en Galicia? A súa planificación, aquí, como sempre, ausente. A Xunta debe ser o organismo que comprenda a rede aeroportuaria como un todo, como unha verdadeira oportunidade, pero insiste en mirar en pequeno e por iso coquetea con agresións ás grandes cidades. Voulle dar algún dato.
As 3 terminais aéreas galegas rexistraron no ano 2025 un volumen de pasaxeiros e de mercancía superior ao de máis da metade dos aeroportos de España. Alvedro acadou o seu segundo mellor exercicio histórico e Peinador aumentou nun 5% respecto do ano anterior. Se mirase de verdade polo país, señor Rueda, Galicia levaría anos competindo por atraer rutas, compañías e investimento aeroportuario con compromiso público e cunha estrategia clara de coxestión dos aeroportos, como xa se fai noutras comunidades. Pero non fixo nada, nin planificou, nin apostou, nin liderou. En materia de infraestructuras, o seu goberno leva anos chegando tarde ou directamente non chegando. Na AP9, a principal arteria de Galicia, foi un presidente socialista quen impulsou solucións reais con bonificacións, tamén na AP53, que xa supoñen arredor de 100 millóns de euros de aforro anuais para a cidadanía. E si, o socialismo galego seguirá reivindicando como gran prioridade que esta autoestrada sexa gratuita na súa totalidade. Pero tamén seguiremos reclamándolle a vostede que as autoestradas galegas inicien o camiño cara á gratuidade como nós o estamos avanzando co Estado. No transporte público interurbano, un plan de 160 millóns que non funciona, incomunicación, atrasos, incumprimentos e usuarios abandonados con 53 millóns extra para rescatar as concesionarias. Pero si hai un lugar onde se ve con toda claridade a súa falta absoluta de planificación é no rural, señor Rueda. Aí non hai proxecto, aí o que hai simplemente desatención. Porque mentre se enchen a boca falando do rural, os gobernos do Partido Popular dos que vostedes forman parte deixaron sin investir case 2.000 millóns de euros destinados ao rural. Case 2.000 millóns de euros. Iso xa non é un error, é unha decisión política consciente e reiterada no tempo. A súa decisión é clara, deixa morrer o rural porque non cree nel. Porque onde están as liñas de transporte de autobús que poderían conectar poboacións e comarcas en Galicia, desaparecidas? Que sucede en canto hai unha baixa dun médico que non se sustituye? E cando hai problemas con nenos na escola, se pechan as escolas, pero non se volten a abrir. Pero Galicia non se entende sin o rural. Nin hai país se se abandona a que nos sostén. O abandono do rural é, por tanto, tamén do monte, trae consecuencias fatídicas. O ano pasado queimáronse 178.000 hectáreas en toda Galicia, unha cifra histórica. O que non se planifica no inverno, arde no brao. Ou antes, porque estamos en abril e levamos semanas xa con lumes activos. E non é mala sorte. É falta de planificación e as consecuencias están á vista. Incendios máis grandes, máis rápidos, máis perigosos, aldeas cercadas, xente defendendo as súas casas soa e despois o de sempre. Excusas, culpables externos e ningunha autocrítica. E que aprenderon? Que medidas correctoras se tomaron? Levamos 5 meses de atraso na aprobación, levamos 5 meses de retraso na aprobación do Plan de Prevención e Extinción, do Pladiga. E mentras presumen de aumentar os fondos, estamos a perder cartos en prevención, porque non nos executan. Porque cando arde Galicia, señor Rueda, non arde só o monte, é o fracaso dun modelo. O vivido no verán do 2025 non foi unha fatalidade inevitable. Foi a consecuencia dunha cadea de decisións políticas de menos prevención, de menos ordenación e de menos rural vivo. E cando falla todo iso, o lume chega. Este ano imos camiño do mesmo escenario. E xa llo dixen, e hoxe repítollo, con toda claridade, se Galicia volve a arder, non será unha sorpresa nin unha fatalidade, será a súa responsabilidade, señor Rueda. A comprensión territorial de Galicia é un imposible no seu goberno. Quen asume a responsabilidade de dar respostas á cidadanía son os concellos. A vostedes seguro que lle soan os concellos porque son eses que fan o que vostede non quere facer. Os que asumen competencias que lle corresponden á Xunta e os que suplen día a día a súa desidia. E aínda por riba de explotalos, quere vostede agora impoñer unha nova legislación da administración local que os torture un pouquiño máis. Quítalles capacidade de decisión, mentre lles engade máis cargas, máis competencias e máis obrigas. E ningún só euro adicional para financialas. É dicir, máis tutelaxe, menos recursos, un negocio redondo para a Xunta
un déficit enorme para os concellos, pero, sobre todo, máis problemas para os cidadáns. Pare e reconduzca a lei. Compre poñer orden nas competencias, asegurar o financiamento que lles corresponde e garantir unha cooperación, esta sí, leal, entre administracións, non unha subordinación permanente aos intereses do Partido Popular. En ese campo tamén a nada, señor Rueda. En canto toman parte, é para que haxa unha desfeita. Este país é moito máis grande que a idea que teñen del. Calquera cuestión sobre a nosa identidade ou evidencia. Vivimos un problema coa lingua desvalorizada por vostedes. Cando se coñeceron os dramáticos datos sobre o seu uso, especialmente pola mocidade, botou a rúa quen os fixo públicos e comprou outros. Pero se hoxe mirásemos de novo as cifras, o retroceso sería ainda máis enorme e máis evidente. As e os socialistas non pedimos privilexios, pedimos que se cumpra a Carta Europea das Linguas Minoritarias, porque o noso idioma non é unha opción, é un dereito que debe ser protegido. E do seu escapismo en Bruxelas para que o galego sexa lingua oficial, na Unión Europea xa nin lle falo. Pero, en fin, vostede é o presidente galego dun partido que votou contra o uso da lingua no Congreso e eu tiven a honra de ser o diputado que defendeu aquel avance histórico. Evidentemente, son dúas maneiras de entender a nosa identidade. Na mesma liña, o seu problema coa cultura non é novo, non cren nela. Para o Partido Popular redúcese a unha oficina de subvencións, a unha ferramenta burocrática sen alma nin proxecto de país. Porque se algo define a suposta política cultural é precisamente a súa ausencia. E o máis grave, que esa ausencia xa se convertiu en oposición activa. Chegan ao punto de negarse a defender a presencia da cultura galega en espazos internacionais como a UNESCO. Actitude que sorprendería ata os máis recalcitrantes estrategas do Partido Popular da década do 80 e dos 90 do século pasado. Iso xa non é deixadez, é simplemente renuncia absoluta. Galicia necesita dun verdadeiro plan de dereitos culturais, que entenda a cultura como un dereito da cidadanía, non como un privilexio, nin como un trámite administrativo. Un país que coide e impulse o seu talento desde que comeza ata quen leva anos creando, dende o local ata o internacional. Pero para iso hai que ter claro que país se quere construir, e vostedes non teñen proxecto. Nós si o temos. O dunha nación orgullosa da súa identidade, aberta ao mundo, que participa con voz propia nunha España máis xusta e plural, e nunha Europa que non sexa só mercado, senón tamén cultura, diversidade e futuro compartido. Galicia non é allea á deriva democrática. Defínase, señor Rueda, defina o seu criterio. Galicia non merece un goberno perdido no populismo nin arrastrado por unha deriva democrática preocupante, con esa mirada cómplice que lle fan a ultradereita. Permítame un consello. Rompan co odio, rompan co populismo e co extremismo. Afástanse dos discursos que premian a ignorancia, das fake news e da negación do que somos como sociedade. Aparten a sección Vox que teñen enquistado no PP galego, que coquetea co negacionismo da igualdade, co desprezo ás minorías e co atrasismo científico. A intolerancia e o atraso non poden marcar o rumbo de Galicia. Afástense diso. Afástense diso. Só así poderemos, entre todos, construir un país máis sólido, máis forte e máis democrático. Pero déxeme que lle fale tamén da súa exemplaridade, ou mellor dito, da falta dela. Porque Galicia está a cola das comunidades autónomas na regulación efectiva dos conflitos de interese, dos lobbies e da transparencia real. E iso ten consecuencias. 1 de cada 5 euros en contratación pública adxudicanse a dedo. Contratos menores que acaban sempre nos mesmos nomes con vínculos familiares ou persoas do Partido Popular. E, por se fose pouco, portas xiratorias sen control. Altos cargos que pasan a privadas sen garantías nin transparencia. E nesa transparencia non parece que teñamos moita axuda dos medios públicos.
Desde o 2009, na tele e na radio do Partido Popular acumúlanse 450 procedementos laborais perdidos por vulnerar os dereitos fundamentais dos empregados e máis de 60 millóns públicos en indemnizacións e conflictos. Ao mesmo tempo, máis de 400 venres negros coa propia plantilla denunciando a manipulación e a falta de pluralismo. Pero hai algo aínda máis claro. A cidadanía xa respondeu ante a súa propaganda continua. No 2025 a TVG cae aos peores datos da súa historia, chegando ata 1,7,7 en algún momento. Os resultados son medios públicos máis controlados, máis cuestionados e menos vistos, e máis pronto que tarde, créame, Europa nos dará razón nesa denuncia. Pero non podemos falar da deriva democrática sen falar da memoria democrática, das políticas que en Galicia están desmanteladas simplemente pola súa decisión. En canto chegaron ao goberno no 2009, eliminaron dun plumazo un modelo que tiña recursos, colaboración coa universidade e co tecido asociativo e o recoñecemento das vítimas. Hoxe non só miran para outro lado, senón que incumplen unha obriga legal como é a de aplicar a Lei de Memoria Democrática. Mentras, iso sí, intentan blanquear o Pazo de Meirás como xa fixeron no seu día ca Illa de San Simón. Galicia necesita recuperar unha política pública de memoria, porque non falamos de pasado, falamos de dignidade, de verdade e de non de repetir os erros máis tráxicos da nosa historia. E non podo pechar o bloque dos dereitos sin falar da igualdade, porque é a que debe impregnar todas as políticas nese goberno. No Partido Socialista témolo claro, para acadar unha Galicia máis igualitaria e, polo tanto, máis libre e democrática, hai que falar da igualdade, como columna vertebral presente en todas as accións do goberno. A igualdade non vai nos leis do papel, vai da vida real das persoas, e a realidade é teimuda. No 2026 xa foron asasinadas 11 mulleres e 3 menores en España. Non son cifras, son vidas rotas. Pero para vostedes a igualdade parece pouco máis que un discurso bonito no papel e irrelevante na práctica. 2 anos despois da Lei de Igualdade, a paridade non existe en moitos organismos da Xunta, non hai plan de saúde feminino, non se aplica a educación afectivo-sexual, nin se integra a igualdade no currículum. Mentras tanto, precarizan sectores feminizados, abandonan as mulleres do rural e do mar, non reforzan os CIN e seguen sin abordar con firmeza a corresponsabilidade nos cuidados. E fronte ao repunte da violencia machista, responden con medidas puntuais. Medidas puntuais e insuficientes. Porque sin prevención real, sen formación e sin recursos, non hai política de igualdade, hai abandono. En resumen, vivimos ante un goberno entregado ao control do relato, non hai interese por planificar, por dialogar, por adoptar decisións, impulsar políticas transformadoras e conseguir avanzar na mellora colectiva como sociedade e como país. A vostede, señor Rueda, non lle xera ningunha emoción ou responsabilidade adicional á presidencia da Xunta. Para iso hai que ter unha idea de país do que queira proxectar. E vostede non quere nada para o país, máis alá de gobernalo. Non lle gusta o país, o que lle gusta é o poder, manexar as institucións. Aspira a dirixir quen vai a un posto, quen ocupa un cargo, en cada ámbito e en cada espazo. Nós trouxemos aquí neste debate propostas a este debate. Lembro só algunhas: a posición unitaria no conflito do Oriente Medio, reforma do modelo sanitario, plan de choque contra as listas de espera, intervención no mercado de vivenda de aluguer con un banco público, acción decidida na planificación eólica, actuación sobre as rías galegas para mellorar a situación do marisqueo, frear o dumping no mercado do leite, negociar a quita da débeda, dialogar sobre o modelo de financiamento para Galicia, arquivar o proxecto de Altri, buscar unha mellor legislación na administración local, acordar un apoio conxunto do uso do galego en Europa, un plan de dereitos culturais, etc. Vostede, señor Rueda, está acostumbrado a lanzar moitos bonos. Hoxe ampliou o bono cuidado. Foi antes o bono peixe, o bono chándal, o bono rural, bono cultural mozo, bono térmico, bono autónomo, bono aluguer social. Hai moitos bonos. Visto, voulle propoñer un bono novo. O bono goberno. O funcionamento
O funcionamento é moi sinxelo. O funcionamento é simple. Simple e sinxelo. Os cidadáns pagamos uns impostos e o goberno resolve problemas. Que lle parece? A metade xa está cumprida, pero sería fantástico que anunciase vostede que vai intentar cumplir ca outra metade. Señor Rueda, insisto, non ten modelo, o que si ten é unha marca, a marca de Galicia Caridade. Caridade, que non confundir con calidade. Esa é a súa marca. Vou rematando. Señor Rueda, volve vostede a este debate e todo apunta que será novamente fallido. Cada vez que intervén dá a sensación de que vostede fai unha emenda á totalidade de si mesmo. Un presidente que anuncia solucións para problemas que levan anos crecendo nos seus propios gobernos. E o peor non é o que di. O peor é que xa sabemos que non vai a cumprir. E por iso estamos aquí nós, para denunciar esa pobre acción política que vostede desenvolve e para presentar alternativas. Facémola porque vemos cada día que Galicia é un gran país grande, con recursos e con persoas que lideran o mundo dende aquí. Galicia é unha historia de éxito que precisa o pulo necesario para ir máis alá. Só lle falta un goberno que goberne. Galicia pode estar segura que hai un Partido Socialista que cree neste país, que cree e o defende, que ten a ilusión e a ambición de camiñar cara adiante, sen pretender tutelalo, nin utilizalo para outras batallas. Con todo ese enorme caudal de coñecemento, de saber facer, de capacidade de traballo que ten demostrado este país, estamos convencidos que non é preciso, sino que é moi posible devolver a esperanza fronte á indolencia. A firmeza da dignidade fronte ao servilismo aos poderosos, a convicción fronte á especulación, as iniciativas fronte á desidia, a política da maioría para beneficio da maioría. Para ese país que xa está en marcha é para o que nós traballamos cada día. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Señorías, representantes dos medios de comunicación, persoas convidadas que hoxe siguen este debate, cidadanía galega, señor Rueda. Hai un ano empezaba este debate condenando a situación en Gaza, un auténtico xenocidio que o Partido Popular non tivo a decencia de recoñecer e condenar. 680.000 palestinos e palestinas asesinadas. Que máis precisan, señorías do Partido Popular? Esta cifra non é unha cifra do BNG, son datos da relatora especial da ONU. E é unha cifra que non para de aumentar, porque o Estado terrorista de Israel sigue matando a inocentes cada día. Nin podemos nin queremos mirar para outro lado. Da terra ao mar, Palestina vencerá. Pero de novo, temos outra guerra que condenar. Esa que o tándem Trump-Netanyahu iniciou o pasado 28 de febreiro en Irán, bombardeando a unha escola e asesinando a 200 nenas. Unha nova guerra que xa suma miles de mortos. Pero no último pleno deste Parlamento, o Partido Popular votou en contra de condenar esta guerra imperialista. Señor Rueda, ten a conciencia tranquila poñéndose do lado dun criminal e dun xenocida?
Mentres vostedes, o Partido Popular, se colocan do lado da barbarie, os galegos e as galegas danlle unha lección de dignidade dicindo non á guerra, non ao imperialismo. Porque as guerras, todas as guerras, son un fracaso da humanidade. En Ucraína ou no Yemen, en Somalia ou en Etiopía. Deixannos un mundo máis inxusto, máis inseguro e máis perigoso para todos e para todas. As guerras nunca persiguen nobres motivos, ao contrario, responden á cobiza, ás ansias de poder e o diñeiro. Sabe que teñen en común Venezuela e Irán? Petróleo, señor Rueda, miles de millóns de barrís de petróleo. Esta é a única democracia que lle preocupa a Trump. Así que basta de caretas, señorías do Partido Popular, e deixen de apoiar guerras ilexítimas e inxustas. De verdade vostedes creen que o noso papel é ser súbditos do rei Trump? Porque o que estamos asistindo é a unha reacción agresiva dos Estados Unidos ante o seu declive. Os arancéis, as bombas ou a exixencia de incrementar o gasto militar só buscan manter esa hexemonía estadounidense e que as súas empresas gañen máis. E precisamente por iso resulta máis humillante e preocupante ver as elites europeas demostrando a súa irrelevancia, axeonlladas ante Washington sen importarlles as súas consecuencias. Un exemplo vémolo no incremento do gasto militar. Estados Unidos manda, Europa obedece, incluído tamén o Estado español, que só no último ano fixo o maior incremento de gasto militar dos últimos anos. Fíxense que se sitúa en 33.000 millóns de euros, o equivalente a 6 anos da nosa sanidade pública. E hai algo que está moi claro: se gastamos máis en tanques, en bombas e en misiles, vamos a gastar menos en sanidade, en educación ou en pensións. Por iso, nós témolo claro e decimos non á OTAN, non no noso nome. Porque que este belicismo non só o pagamos con ese gasto militar, é que ese belicismo tamén chega aos petos dos galegos e das galegas en forma de inflación, que está traendo un incremento insoportable dos prezos do combustible e da cesta da compra. E teño que decirlle, señor Rueda, que resulta éticamente moi difícil de asumir que vostede insinúe que neste contexto hai que aproveitar a oportunidade de negocio. É unha indecencia política e moral. Non hai ningunha oportunidade nunha guerra, só hai víctimas, sufrimento e destrucción. Señor Rueda, rectifique e póñase do lado correcto da historia. Porque estamos vivindo un momento que é certamente unha etapa histórica moi complexa, de grandes cambios e de grandes desafíos. E nun momento así era cando máis importante era para o noso país que Galiza tivera un goberno audaz, con visión de futuro, con ambición e capaz de impulsar as grandes transformacións que o país necesita. Mais, lamentablemente, non temos nada diso. O que temos é ao presidente do estancamento. Un presidente que aplica vellas receitas fracasadas, que está empeorando a vida da xente e que só ofrece o espolio dos nosos recursos naturais. E no BNG temos unha convicción moi clara: Galiza merece máis e Galiza pode máis. Vostede déixanos unha Galiza débil xusto cando máis necesitábamos unha Galiza forte. Unha fortaleza que vostede tivo moito tempo para construir, pero que non puideron porque non teñen proxecto de país. Levan 17 anos gobernando. Cal é o seu legado?
Tiveron 17 anos e deixannos unha Galiza en crise demográfica e coa natalidade en caída libre. En 2024 tivemos a cifra máis baixa de nacementos da serie histórica, case a metade que en 2009, e aínda veu vostede aquí pola mañá a presumir do ben que lle iba a natalidade. Tiveron 17 anos e deixan unha Galiza con lista de espera para ir ao médico ou a médica de cabeceira. Tiveron 17 anos e cada vez é máis difícil poder acceder a unha vivenda. Tiveron 17 anos e estamos a cola en I+D+I e o noso talento a fuga. Tiveron 17 anos e deixannos os sectores productivos tocados e un monte que cada vez arde máis. Tiveron 17 anos e deixan a nosa lingua en situación de emerxencia. Este é o seu legado, unha Galiza estancada e máis débil. E claro, para tapar o seu fracaso, o que lle queda é a mentira, a propaganda e as promesas baleiras. Plan estratégico da industria forestal madeira, incumprido. Mobilizar 40.000 hectáreas agrarias, incumprido. Fondo público-privado de 300 millóns, incumprido. Contratar 30 investigadores de alto nivel, incumprido. Nova lei de ciencia, incumprido. Pacto pola industria e a enerxía, incumprido. Nova lei de loita contra os incendios forestais, incumprido. E é que podería seguir así con esta lista, porque en 2 anos nos contabilizamos xa 40 promesas incumpridas. E se falamos dos 17 anos, é que non me chegarían todos os 45 minutos que teño para narrar todos os seus incumprimentos. Señor Rueda, non se cansa de tanta mentira? De verdade non lle preocupa que a súa palabra non valga nada? Bueno, para ser xusta, hai que decir que a súa palabra só ten valor cando se trata de beneficiar a uns poucos. Decía vostede pola mañá que sabe a quen se debe. Sí, sabémolo todos e todas. Débese ás eléctricas, o lobby da sanidade privada e ás empresas amigas do Partido Popular. A esas se debe vostede. Sí. Vémolo e vémolo. Cando lle dan 1 millón de euros, millóns de euros públicos en miles de contratos a dedo a empresas amigas do Partido Popular, como a que dirixe a irmá do señor Feijóo. Vémolo tamén no trato ás constructoras amigas do PP, as que lle pagan 480 millóns de euros de sobrecuste polo Hospital de Vigo ou as 300 millóns por rescatar autoestradas ruinosas. Vémolo tamén a vostede traballando para as eléctricas que se están forrando, mentres 300.000 familias neste país non poden prender a calefacción. E, como son rapiña pura e dura e non están satisfeitos, acaban de cargarse os xuíces que tiveron o atrevemento de pedir que se cumpra a lei fronte á súa barra libre o espolio. Un escándalo máis que demostra o poder das portas xiratorias. Con vostede só gañan os de sempre a costa da maioría. Aínda que hai que decir que este país está a cambiar, que hai unha nova maioría social que demostrou que David pode vencer a Goliat paralizando a Altri. Unha victoria do pobo galego e unha rotunda derrota súa. Porque Altri non era un proxecto máis, era o seu proxecto. Ademais, era o seu modelo de desenvolvemento económico. E é que cando en pleno século XXI un goberno ten como modelo as macrocelulosas do século pasado, isto xa o di todo do seu goberno. Pero é máis, isto evidencia a súa falta de proxecto, a súa incompetencia política e, o máis grave, señor Rueda, a súa deslealdade con Galiza. Señor Rueda, hoxe non falou deste tema.
cando vai asumir a súa responsabilidade por facernos perder 2 anos apostando todo á carta tóxica de Altri? E, sobre todo, explíquenos, cando vai a facer público ese acordo que vostede ten guardado baixo 7 chaves coa pasteira portuguesa. Teña por seguro que imos poñer luz onde vostede quere oscuridade e imos coñecer que esconde ese acordo segredo con Altri. E o grave é que a súa falta de proxecto e a súa falta de ideas para este país o que nos deixan é unha Galiza estancada co seu músculo económico e industrial debilitado. E é que os datos son contundentes. En termos de converxencia, o seu balance é que Galiza perdeu peso no Estado en emprego, en poboación e en riqueza. En 17 anos é que non lograron ni un só proxecto económico ou industrial de referencia, ningún. A min gustaríame poder decir outra cousa, pero a realidade é que desde que vostedes gobernan desapareceron 5.447 empresas e temos 26.800 autónomos menos. Por certo, os autónomos medraron un 5,5% no Estado. Galiza só capta o 1,5% do investimento estranxeiro. País Vasco, que é máis pequeno que nós, non? Menos poboación, capta o dobre. O empresariado, señor Rueda, non confía no seu goberno e demóstrao non invertindo aquí. A taxa de investimento que había no ano 2009 era superior ás medias estatais e europeas. Con vostedes no goberno caeu 13 puntos e está por debaixo desas medias. Señor Rueda, entende agora por que vostede é o presidente do estancamento? E fronte a este estancamento, cal é a súa gran aportación ao mercado laboral neste debate? É vir aquí a criminalizar os traballadores e as traballadoras. En Galiza hai 27 traballadoras de baixa por cada 1000. A media do Estado é case de 20. Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais. Pero vostede trata os traballadores e os traballadoras como se foran vagos e maleantes. Señor Rueda, como pode ter tanta cara? Sí, e sabe por que duran máis? Por que duran máis as baixas laborais? Porque vostede ten colapsada a sanidade pública. E en lugar de reforzar a sanidade pública, ven aquí e retorce a realidade, primeiro para criminalizar aos traballadores e traballadoras deste país, que son do mellor que temos en Galiza. E, en segundo lugar, para algo que é consustancial ao Partido Popular, que é afondar na privatización da sanidade a través das mutuas. Señor Rueda, é sinxelamente impresentable e débelle vostede unha desculpa aos traballadores e ás traballadoras deste país. Galiza, señorías, ten todo para avanzar e progresar, pero para iso hai que cambiar o modelo. E a chave de bóveda dese novo modelo ten que ser poñer a riqueza do país ao servizo do país, que é xusto o contrario do que fai vostede, que é o cabalo de Troia do lobby eléctrico e da megaminería contaminante. Eu teño algo moi claro, e é que a riqueza eléctrica tiña que significar unha maior industrialización de Galiza, pero esa ecuación aquí non funciona simplemente porque nos tratan como unha colonia enerxética de Madrid. Por iso, defender que os novos parques se vinculen a proxectos industriais no país, defender unha tarifa eléctrica galega ou unha empresa pública de enerxía 100% pública, isto é unha cuestión de sentido común, de democracia enerxética e tamén de xustiza para acabar coa vergoña de que teñamos a miles de familias en Galiza que cada inverno pasan frío porque non poden pagar a calefacción nun país rico en electricidade. Isto é o que necesita Galiza
e non o seu espolio washing, que é o que nos veu hoxe aquí a vender, espolio washing para que as eléctricas se sigan forrando. E ademais é que no seu descaro veo aquí a decirnos que copiaron o modelo noruego. Que Noruego ten a garantía do control público da súa enerxía. Ten empresas 100% públicas que veñen aquí a poñer parques industriais en Galiza. Mire, se vostede quere que os beneficios se queden aquí, copie as propostas do BNG, tarifa eléctrica galega, empresa 100% pública de enerxía e aprenda algo, digo yo modestamente e con humildade, do alcalde de Muras que sabe como negociar coas eléctricas. Porque si Galiza merece máis que o seu estancamento. Merece un plan de futuro que aposte por invertir o 2,5% do noso PIB en ciencia e innovación. Merece un plan de desenvolvemento industrial que peche ciclos productivos e cree valor engadido. Merece un instituto de crédito e un fondo soberano de investimentos estratégicos co obxectivo de que a nosa industria se sitúe no 20% do PIB. E se estamos analizando como a nosa economía sufre os efectos dun goberno estancado e sen proxecto, na sanidade hai que recoñecerlle que teñen un plan claro, debilitar o público para beneficiar á privada. Só así podemos entender que recortaran 1.600 millóns de euros en atención primaria mentres temos lista de espera de até un mes para poder ir a ver o noso médico ou médica de cabeceira. E aínda por riba é que queren que comulguemos con rodas de muiño, facéndonos crer que isto é o normal. Non, señor Rueda, o normal é que se estás enferma, o teu médico ou médica te pode atender en menos de 24 horas. Por iso, precisamente, hoxe os galegos e galegas son os que peor valoran a atención primaria de todo o Estado. E vostede, con este panorama, hoxe aquí veu a anunciarnos un novo modelo de atención primaria. Señor Rueda, lémbrolle que isto xa non lo anunciaran en 2019. Exactamente as mismas promesas. É que sería para rir se non estivéramos falando de algo tan serio como é a saúde da xente. Vostede ten mérito, sí, porque puxo a todo o mundo en contra da súa política, as sociedades científicas, os sindicatos, os pacientes e o personal sanitario. E, evidentemente, como non van a sair á rúa se ten a 380.000 persoas nunha lista de espera que por riba está manipulada? Como non van a mobilizarse se ten 11.000 nenos e nenas en pediatra? Como non van facer folga se o seu goberno é o segundo que menos inviste en atención primaria? Señor Rueda, mire, non fan falta alborotadores nin axitadores controlados, non se sabe moi ben por quen, para que a xente saia á rúa. Só fai falta un goberno do Partido Popular atacando a sanidade pública. Un goberno que tamén fai propaganda cun asunto tan serio como é a saúde mental. Prometeu 83 millóns de euros en atención á saúde mental e investiu menos da metade. Anunciounos un plan de saúde mental polo que seguimos esperando. Só hai 21 psicólogos para 400 centros de saúde. E mentres vostede fai propaganda con este tema, temos a miles de mozos e mozas que sufren angustia, autolesións, que hai un problema grave, moi grave, coa mocidade, líamos hoxe un informe. Hai miles de persoas que tamén padecen estrés e depresión e a única axuda que teñen do seu goberno é unha caixa de pastillas. Isto, señorías, é unha indecencia. Menos propaganda e máis fondos para a saúde mental. Antes íbamos ao médico coa tarxeta sanitaria. Agora, se non queres esperar, tes que ir coa tarxeta bancaria. Este é o tráxico legado na sanidade tras 17 anos no goberno.
E Galiza merece máis e merece un goberno que confíe na súa sanidade pública. Por iso, desde o Goberno alternativo do BNG, propoñemos cubrir todas as prazas vacantes na sanidade pública e contratar 100 psicólogos para atención primaria, un novo modelo de atención primaria con máis servizos, con máis personal e con máis recursos, e un plan de choque para reducir as listas de espera hospitalarias que están descontroladas. Acabamos de ver como o seu legado é unha Galiza estancada, cunha economía e unha sanidade debilitadas, e agora vamos a analizar como está a situación para as persoas maiores e dependentes, persoas que como sociedade temos a obriga ética e moral de atendelas como se merecen. Pero é difícil que nunha mesma frase estean xuntas Partido Popular e ética cando o seu modelo consiste en facer negocio coa vellez e descargar os coidados nas mulleres a prezo de saldo. Mulleres precarizadas como, por exemplo, as traballadoras das residencias privadas, esas residencias ás que cada ano vostede lle entrega un cheque de 100 millóns de euros. Onde acaban eses cartos, señor Rueda? Hai dous datos que son demoledores da súa falta de compromiso. Os rateos de xericultoras nas residencias en 2026 son as mesmas que no ano 1996. En 30 anos ni unha mellora. Iso sí, vostede eliminou a obriga de ter enfermeiras 24 horas nas residencias. Vostede, despois da pandemia, prometeu un novo modelo de residencias, non o fixo. Prometeu centros de cuidados intermedios, non hai ningún en funcionamento. Prometeu unha estratexia fronte á soidade non desexada, non o fixo. Isto, señor Rueda, é o que vale a súa palabra. Coñecemos casos arrepiantes como da residencia de Amoeiro, con anciáns desnutridos en un estado deplorable de abandono. Pasou nun centro que acumulaba inspeccións, pero a dirección da Consellería mirou para outro lado hasta que este tema saltou á opinión pública. E aí sigue a súa conselleira de Política Social como si nada, e por riba ocultando documentación que pedimos. Señor Rueda, que está ocultando nas residencias privadas deste país? Cantos amoeiros máis hai en Galiza? Vostede dilapida millóns de euros en publicidade, pero ten o SAF deliberadamente colapsado porque quere cargarse este servicio. A súa estratexia é moi simple. Colapsamos o SAF e despois ofrece cheques miseria para que as familias teñen que coller como única alternativa. O resultado é que as mulleres terminan facendo por 400 euros o mes o que vostede con 14.200 millóns de euros de orzamento non quere facer. Ese, señor Rueda, é o seu legado despois de 17 anos de goberno, facer negocio coa vellez. As persoas maiores merecen máis, merecen respeto, atención e tranquilidade. E por iso, desde o Goberno alternativo do BNG, propoñemos un cambio total de modelo, crear os sergas dos servizos sociais. Hai que garantir que as persoas maiores podan pasar esta etapa da súa vida na súa casa con todos os medios que necesiten e, en caso de ser necesario, que conten cun modelo de residencia que poña as persoas no centro. Teño tamén que decirlle que hoxe sorprendeume o seu silencio, ou non me sorprendeu, o seu silencio sobre as políticas de igualdade. Non dixo absolutamente nada. Ese é o seu compromiso. Ni unha mención ás políticas de igualdade, ni unha mención á violencia de xénero, ni unha mención a ningunha proposta para mellorar a vida das mulleres. E mire que vostedes teñen moitos ámbitos nos que poderían traballar, porque as galegas
sufren a maior fenda salarial da serie histórica, sufren maior temporalidade laboral, maior risco de pobreza ou cobran pensións máis baixas. E tamén vostedes poderían esforzarse máis na loita contra a violencia machista, porque só o 15% das víctimas recibe atención psicolóxica e estamos por debaixo da media en prazas de acollidas. E sabe cal foi a súa resposta este ano? Recortar 1,2 millóns de euros ás políticas de loita contra a violencia machista, mentres vostede se gasta 7.000 euros diarios en publicidade. Están moi claras as súas prioridades. O autobombo por riba das mulleres. E claro, isto explica por que incumplen a lei e por que teñen todos os plans caducados. Claro, teñen, por exemplo, fíxense, non teñen plan de igualdade e contra o acoso no ensino, a pesar de que é obligatorio por lei. Pero tamén é certo que esperar dun Partido Popular que, cando ten denuncias internas de acoso, o que fai é acosar a víctima para que non denuncie. Ese é o seu feminismo, darlle as costas ás mulleres e á igualdade. E outra das preguntas imprescindibles neste debate é saber que pasou coa educación pública con vostede 17 anos no goberno. A súa primeira aportación foi axudar as familias, cargándose a gratuidade dos libros de texto. Así é como entende vostede axudar as familias. E hoxe o que temos é un ensino público que ten moitos problemas, que falta profesorado, que falta personal especialista para que haxa realmente un ensino inclusivo, que sobra burocracia e que temos ratios moi altas. A pesar de todo isto, vostedes aumentan cada ano os recursos que lle dan ao ensino privado, que ademais está colonizando a formación profesional. Vostede presume de baixadas fiscais. Sabe que as súas baixadas de impostos supoñen un burato de máis de 5.000 millóns de euros nas arcas públicas nos últimos 8 anos. Sabe vostede canto profesorado, canto personal especialista se podería contratar con esos 5.000 millóns de euros? Sabe que só con recuperar e eliminar, máis ben con eliminar ese agasallo fiscal que lle fixo os grandes patrimonios, podería contratar a todo o personal de apoio que necesitan os nenos e nenas con necesidades educativas especiais. Señor Rueda, menos pelotazos fiscais e máis educación pública. E na universidade vostede está empeñado en traernos aquí o modelo de Ayuso. Despois de regalarlle unha universidade privada á banca, agora permítelle incumplir a lei creando titulacións que xa existían na pública. Pero eu creo que o colofón da súa esperpéntica xestión educativa está no nomeamento do novo delegado territorial de Educación. Vexamos, señorías, cales son os méritos para este posto, porque evidentemente ten que ter un currículum á altura do manual meritocrático do Partido Popular. Defraudar 30.000 euros de cartos públicos en comidas, hotéis e bebidas. Facer apoloxía do franquismo e, por suposto, machismo o propio 8M. Fíxense que decía: a muller é capaz de sangrar sen cortarse. A muller é capaz de dar a luz sen corrente. A muller é capaz de tocar as narices sen achegarse. Señor Rueda, esta é a súa catadura moral en mans de quen pon a educación dos nosos fillos e fillas. Está claro que a educación pública merece máis. Por iso propoñemos contratar máis profesorado e personal especialista, plan de atención á diversidade, reducir ratios, gratuidade de libros de texto e devolverlle os dereitos ao profesorado que llo roubou o seu goberno. Vostede non só lle deu as costas ás mulleres, ás persoas maiores
ou a educación pública deste país. Tamén a milleiros de persoas que non poden acceder a unha vivenda, señor Rueda, porque, mire, non todo o mundo ten a sorte, ou non sei se para mí non é sorte, non, máis ben é unha desgracia ética, pero non todo o mundo pode mercarse áticos millonarios a costa de pelotazos nunha pandemia, tamén con contratos da Xunta. Sabe vostede de quen lle falo? Sí, a súa xefa, de verdad. Sí. Vostedes dinamitaron a política social de vivenda e cando a situación se volveu insoportable, viñeron aquí coa propaganda. Vostede nun mitin en 2024 dixo que en 2028 habería 4.000 novas vivendas públicas. Eu, cando escoitei e cando analizamos a súa política de vivenda, penso que aquí hai que aplicarlle ese refrán de dime que prometes e direiche de que careces. Sí, porque, segundo os datos oficiais, a día de hoxe só hai 171 novas vivendas protegidas rematadas, todas elas iniciadas antes do seu anuncio. Señor Rueda, deixe de enganar a xente. Porque mentres vostede fai propaganda, os prezos dos alugueres suben, a xente non pode acceder a unha vivenda e medra a desesperación das familias. Mire, nós facémoslle propostas concretas desde o Goberno alternativo do BNG. Limitar o prezo do aluguer a través da declaración de zonas tensionadas en lugar de boicotealo como fai vostede con Santiago. Propoñemos comprar 4.000 vivendas para aluguer nun prazo de 5 anos. Só nas cidades temos 90.000 vivendas baleiras. Propoñemos a protección permanente de toda a vivenda protexida para acabar coa especulación, porque a día de hoxe un promotor pode recibir até 40.000 euros para construir vivenda protexida, en 15 anos está no mercado libre a un prezo imposible e isto é impresentable. Propoñémoslle tamén que compre toda a vivenda protexida que se venda. Sabe vostede cantas vivendas protexidas se venderon durante o seu goberno? Casi 7.000. 7.000 vivendas que poderían estar hoxe a disposición da xente se vostede quixera, pero non quixo. Nos próximos 5 anos poderían perderse 14.000 vivendas públicas máis. Vai vostede rectificar, señor Rueda? En todo caso, é evidente que temos tantos problemas como a carestía da vida, os problemas laborais, que é normal que este país teña unha crise demográfica galopante. Ese é o seu gran legado demográfico, case 500.000 de persoas buscando fora as oportunidades que non atopan no país. E ante esta realidade, o señor Rueda ten solucións imaxinativas. A súa solución é gastar 120.000 euros públicos e levarse a París de Noia a unha festa meeting do Partido Popular en Suiza. Que vergoña, señor Rueda, que vergoña. Nesta crise demográfica tamén inflúe moito a destrucción programada que fixeron dos nosos sectores productivos. Pecha unha explotación gandeira ao día, temos 500.000 de hectáreas abandonadas ou o noso rural convertido nun gran eucaliptal para o lobby do eucalipto. Defender os sectores productivos debería de ser unha prioridade para un goberno que confiara no país, pero aí está o Partido Popular traizoando os nosos gandeiros no acordo do Mercosur. Porque as receitas do PP son moi boas, non? O que necesitan os nosos gandeiros neste momento é competir en desigualdade de condición. E que decir da xente que produce leite? Páganlles o prezo máis baixo do Estado e agora as empresas están amenazando con baixadas de até 11 céntimos por litro. E todo isto cos custes de produción disparados pola guerra de Irán que apoia o Partido Popular. E que fai mentres o presidente do estancamento? Primeiro quedouse de brazos cruzados mentres outros gobernos aprobaban medidas millonarias e despois anunciou un plan cutre que ademais é un auténtico bluff. De verdade pensa que o que necesitan os gandeiros, a xente do mar, os transportistas ou as familias ante a subida dos combustibles, dos alimentos ou das hipotecas é promocionar Galiza como destino turístico seguro?
De verdade, vostede non ten nada máis que ofrecerlle a xente deste país. Cada día, con vostede de presidente, é un día máis co freno de man posto. Se non quere, non pode ou non sabe, deixe que outros poñan a funcionar o país. Use as propostas do BNG e mobilice 700 millóns de euros para paliar os efectos da guerra. E se quere axudar a xente do rural, traballe para garantir prezos xustos do leite, facilite o relevo xeracional e vote en contra do acordo do Mercosur. Iso é o que fixo e o que vai facer o BNG no Parlamento Europeo. A pregunta, señor Rueda, é que vai facer vostede? Traizoar de novo os nosos gandeiros e gandeiras? E se miramos a un sector como é o da pesca e do marisqueo, a situación é realmente dramática. E voulle dar só un dato. Galiza pasou de vender en lonxa 196.000 toneladas de peixe de marisco fresco en 2009 a vender 107.000 en 2025, unha caída do 45%. E que vostedes teñen unha estrategia deliberada de liquidación do sector. Por iso non rexeneran as rías e por iso están a favor de encher os caladoiros de eólica para darlle a puntilla á frota galega. E a súa gran proposta é encher a nosa costa de chiringuitos de praia. 400 autorizacións en menos dun ano. 400. Recoñezo que esta eu non a vin vir, non? Paréceme que vostede un visionario. Ten un plan sin fisuras. Cambiar pesca por chiringuitos. Vamos, un plan innovador, señor Rueda. Deixolle dúas propostas concretas do Goberno alternativo do BNG. Rexeneración das rías e declarar Galiza libre de eólica mariña. E non quero deixar de nomear algo que feriu a este país. A vaga de lumes do pasado verán cos incendios máis grandes da nosa historia. Unha vaga de lumes onde a resposta do seu goberno non estivo á altura. Só temos que lembrar a xente desesperada apagando o lume cos seus propios medios. Por certo, señor Rueda, non nos informou de como vai o seu compromiso de limpar as franxas de seguridade en todos os concellos de menos de 10.000 habitantes. Era só un titular ou vai cumplilo? En 2017 arderon 62.000 hectáreas e morreron 4 persoas. En 2022, 51.000 hectáreas. En 2025, 170.000 hectáreas, centos de casas ardidas e miles de persoas desaloxadas. Vostede estaba no goberno en todas esas catástrofes económicas, ambientais e sociais, pero é evidente que non aprendeu nada. O contrario, segue practicando a mesma política pirómana de sempre, aumentando as hectáreas de eucalipto con moratorias fake en plena emerxencia climática. E ese é o seu legado tras 17 anos, converter o noso monte nun polvorín. E Galiza merece moito máis que ser pasto dos lumes cada ano. Merece unha moratoria real indefinida para o eucalipto, merece un monte limpo, ordenado e multifuncional, merece apostar por especies de calidade e pechar o ciclo productivo da madeira, merece tamén un sistema de extinción profesionalizado e sin precariedade laboral, porque estamos falando de traballadores que se xogan o tipo para protexernos dos lumes. Estas son propostas do Goberno alternativo do BNG e esperamos non ter que arrepentirnos este verán de ver a vostede 2 anos perdidos nos que exercía de comercial de Altri. E, señorías, señor Rueda, nun debate do Estado da Nación é obrigado facer balance sobre cal é o estado do noso idioma, o que máis nos une a todos os galegos e galegas. Vostede púxose detrás da infame pancarta en contra do galego. Votou neste Parlamento en contra da nosa lingua
e apoia esa cruzada antigalego que teñen o Partido Popular e Vox en Madrid e en Europa. Señor Rueda, por que lle molesta que se fale galego? Por que, señor Rueda? Mantén o decreto da vergoña, proíbe ensinar matemáticas, física ou bioloxía en galego. Só temos un 15% da poboación que escriba en galego e só o 7% dos nenos e nenas entre 5 e 14 anos falan galego sempre, a metade que en 2018. Este é o seu legado despois de 17 anos de acoso á nosa lingua. A inmensa maioría das persoas deste país están orgullosas do galego, falen o que falen e queren 1000 primaveiras máis para a nosa lingua. Por iso nos propoñémoslle cumpra o Plan Xeral de Normalización Lingüística, o gran acordo pola lingua que temos que rompeu o Partido Popular. Suprima o decreto da vergoña e consensúe un novo decreto que garanta a aprendizaxe do galego e actualice a Lei de Normalización Lingüística, porque, como decía Castelao, se aínda somos galegos e galegas é por obra e gracia do idioma. Señor Rueda, vostede despois de 17 anos tamén nos deixan unha democracia máis débil. Prometeu diálogo e transparencia, pero só mantivo un encontro coa líder da oposición e mostra un total desprezo por chegar a acordos de país. Oculta información sistemáticamente a este Parlamento e practica a crispación porque pensa que se trae aquí a la meira madrileña pode ocultar a súa incompetencia. Rompeu por primeira vez na historia deste Parlamento o acordo para renovar a valedoría vetando a un xurista polo delito de defender o interese xeral fronte a Altri. Unha proba máis da súa deriva antidemocrática e de que a súa palabra non vale nada. E, por suposto, ten secuestrada a TVG, que ahora vale para cantar as excelencias do líder supremo, silenciar ou demonizar calquera crítica ao infalible gurú de Montepío. Esta é a Galiza calidade de Telerueda. A súa intervención tamén nos deixa claro que vostede sigue instalado na sumisión. Madrid manda, vostede obedece e Galiza perde. Perdemos, por exemplo, 4.000 millóns de euros porque non se atreve a aceptar a quita da débeda negociada polo BNG. Hoxe fixe unha confesión que me pareceu moi importante. Vostede dixo que só pide competencias onde pensa que se pode facer mellor que o Goberno central. En 17 anos só pediu unha menuda declaración de incompetencia, señor Rueda. Fronte ao seu servilismo centralista e a súa falta de confianza en Galiza, desde o BNG o que defendemos é un novo estatus de nación para o noso país, para decidir desde aquí e desde nós todas as cuestións relevantes para o noso futuro, incluída a nosa riqueza e, por suposto, un modelo de financiamento que nos permita ter a chave dos nosos cartos, porque esa é a maneira de construir unha Galiza forte, non depender do que os demais deciden por nós. A nosa fortaleza aséntase como país na dignidade do pobo galego, que é un pobo que defende todo aquilo que considera xusto e decente. E eu sinto un inmenso orgullo dun pobo que sai ás rúas para decir non á guerra, dunha cidadanía que parou a bomba ambiental de Altri ou que loitou sen renderse até recuperar o Pazo de Meirás, auténtico símbolo da memoria democrática. Ese pobo traballador, ese pobo loitador é unha fonte de inspiración que exixe que o seu goberno este á altura. Exixe un liderado con visión de futuro. Exixe confiar sen complexos no país desde a dignidade e orgullo de ser unha nación con lingua e cultura propia. No BNG temos a convicción
de que Galiza merece máis, moito máis, e como goberno alternativo temos un proxecto ambicioso que ofrecerlle aos galegos e as galegas para construir unha Galiza sen límites que nos poña na vanguarda das nacións máis avanzadas do mundo. Quero dicirlle a todos os galegos e as galegas, co corazón na man, que é posible darlle a volta a este nefasto legado de 17 anos de goberno do Partido Popular, que é posible construir unha Galiza mellor, unha Galiza en grande desde a confianza nas nosas propias forzas, contribuindo tamén desde aquí a construir un mundo máis xusto, un mundo de esperanza no que a paz triunfe sobre a barbarie das guerras. Porque, como decía Begoña Camaño, é o momento de mudar o mundo, de cambios profundos e estruturais, pero tamén conceptuais. É o tempo do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade. Para iso traballamos. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. A intolerancia dos alumnos e profesores empurra a Cambridge a ofrecer clases sobre a liberdade de expresión. Os estudantes da Universidade de Cambridge van recibir clases sobre a liberdade de expresión para paliar a salvaxe cultura da cancelación contra os oradores invitados. O obxectivo será ensinar aos estudantes universitarios a tolerar puntos de vista cos que non estean de acordo, iniciativa que podería estenderse a outras universidades. Señorías, desde fai algo máis de 3 anos, esta nova que lles acabo de ler ocupa un espacio no escritorio do meu ordenador a modo de recordatorio permanente dos riscos da polarización, da intransixencia e da incapacidade para o diálogo. Que os alumnos dunha das cunas do saber occidental, alma mater de 116 premios Nobel, sexan incapaces de tolerar puntos de vista cos que discrepan é francamente preocupante. Que os académicos desa institución participen desa intolerancia é simplemente dramático. Pero se esta epidemia de intransixencia chegase a estenderse aos parlamentos das democracias liberais, estaríamos ante unha auténtica traxedia. Señor presidente, eu quero comenzar agradecendo que un ano máis cumprise coas súas obrigas institucionais e teña propiciado este debate de política xeral. Este debate que non debería ser outra cousa que unha oportunidade para o diálogo e a contraposición de proxectos e ideas. Certo que nun contexto normalizado o cumprimento desta obriga debería ser unha simple formalidade. Pero na España na que vivimos, na España de Pedro Sánchez, o cumprimento do deber tense convertido nun xesto excepcional en un exercicio de resistencia cívica que eu quero valorar e agradecer. Aínda non se cumpriron 4 anos desde que Alfonso Rueda se converteu por decisión deste Parlamento en presidente de todos os galegos e xa triplica o número de debates de política xeral e cuadriplica o número de orzamentos aprobados nos 8 anos de goberno de Pedro Sánchez. O mesmo Sánchez que exixía a Rajoy elixir entre orzamento ou convocatoria electoral, ignora desde fai 4 anos a súa obriga constitucional de presentar un proxecto de orzamentos.
O mesmo Sánchez que, como líder da oposición, comprometeu que convocaría anualmente o debate sobre o Estado da Nación, impide ese debate desde 2022 e tan só permitiu a súa celebración unha única vez en 8 anos. Señorías, eu non dubido de que España e Galicia teñan presidentes elexidos democráticamente, pero resulta evidente que non comparten nin o mesmo compromiso democrático nin o mesmo respeto polas institucións democráticas. E a mostra máis evidente desa realidade está na celebración deste debate e no compromiso permanente do Goberno galego coas institucións, cos seus usos e costumes e co espírito mesmo da democracia. Señorías, en Galicia nin se deixou de aprobar un orzamento, nin se deixou de celebrar un debate. Pero tamén certo que en Galicia nin os membros do Executivo boicotean a celebración dun Consello de Goberno, nin as leis dependen da chantaxe de ningún diputado. E por iso, exactamente por iso, Galicia continúa a ser unha illa de estabilidade. Gracias á vontade dun pobo que leva 15 anos renegando do histrionismo institucional e apostando por manter a súa terra afastada do ruído do populismo e da lea permanente. En consecuencia, Galicia elixiu un goberno que se parece a Galicia. E eu debo agradecer aos galegos que elección tras elección continúen a pensar que o partido que fundou Fraga, o partido de Albor, o partido de Feijóo e, por suposto, o partido do presidente Rueda segue a ser o que máis se parece a Galicia. E iso para nós sempre será motivo de orgullo e de agradecemento a todos os galegos. Señorías, esta semana cumpriránse 2 anos da investidura de Alfonso Rueda, 2 anos nun debate no que desde este grupo fixemos unha clara oferta de man tendida para tentar alcanzar consensos en temas importantes. Fixemos unha invitación ao diálogo sinceira, pero tamén aclaramos cales debían ser, ao noso entender, as bases e límites para chegar a acordos. E a única base posible para o consenso é o programa electoral que foi refrendado maioritariamente nas urnas polos galegos. Converténdose desde ese mesmo momento nun compromiso formal, vinculante e de cumprimento inexcusable entre o pobo galego e o presidente que elixiu ese pobo. Non lles parece esta unha proposta razoable? Eu diría que sí. E, sen embargo, vemos como cada día hoxe mesmo os representantes da oposición néganse a asumir esta realidade e nos acusan de ser pouco dialogantes simplemente porque non renunciamos a cumplir a palabra que lle demos aos galegos. Señorías, como imos chegar a acordos se somos incapaces de asumir o mandato dos galegos? Aínda máis, como imos chegar a acordos se escoitando as intervencións de hoxe semellamos vivir en realidades distintas? Esta mañá escoitamos un discurso que cos matices propios da nosa realidade podería corresponder a calquera país da nosa contorna. Un país que experimentou avances significativos, pero que tamén padece problemas que debemos solucionar. Un país que proporciona aos seus cidadáns unha educación de primeiro nivel, unha atención sanitaria de gran calidade e uns servicios públicos solventes, modernos e avanzados. Un país cun estado de benestar moi consolidado, que padece os problemas habituais do día a día e que aspira a melloralos de maneira razoable e progresiva. Esta mañá, cando rematou a intervención do presidente, eu estaba seguro que ao abandonar o Parlamento sairía ás rúas da Galicia que todos coñecemos, tranquila, serena, confiada. Señorías, que pasou nestas poucas horas? Porque o país desta mañá non se corresponde co país que describiron vostedes esta tarde. Galicia, terra ocupada, colonizada, escravizada polos intereses de pérfidos oligopolios e diluída polos señores da guerra, desexosos de enviar aos nosos fillos á fronte para que sucumban ao servicio do ultracapitalismo. A nosa educación abocada ao fracaso, a sanidade colapsada e incapaz de atender aos enfermos, os maiores abandonados á súa sorte e os nenos galegos carentes de atención pediátrica. Os nosos recursos naturais esquilmados, campos ermos, costas arrasadas, traballadores esclavizados, mulleres abandonadas á súa sorte, mentras soan as trompetas de Jericó e Galicia enteira camina inexorablemente ao abismo. Miña nai, señorías, chegou a apocalipse e colleunos almorzando. Señorías, como se explica isto? Eu non lle atopo máis explicación que se prestamos atención aos clásicos. Pola mañana café e por la tarde ron. Pero moito, moito, moito ron. Porque miren, as intervencións desta tarde, señorías,
corresponden máis a un relato distópico nacido dun delirium tremens que a un examen ponderado da realidade do noso país. Eu entendo que a oposición poña o punto de mira sobre as dificultades que existen e que ademais non negamos. Pero os galegos non poden recoñecerse nesa Galicia disparatada que vostedes debuxan. Non, señorías, nin a súa traxedia é traxedia, nin a súa Galicia é Galicia. Non é máis que o esperpento dos que ven reflectido o seu país nos espellos do calexón do gato. Galicia non está na visión deformada que nos queren trasladar, senón na visión realista dos que cada día traballan coa esperanza de que a Galicia do Sol por sexa un pouco mellor que a Galicia na que amenceron. Esa é a xente a que aspiramos a representar. E esa é a xente na que nos sentimos representados. Señorías, permítame que tente insuflar un pouco de optimismo neste océano de desesperanza que nos trouxeron esta tarde. Porque eu teño convencemento de que cando analizamos a realidade que nos rodea con certa mesura, non resulta difícil atopar motivos para o optimismo. E xa que despois de escoitar o relato apocalíptico que fixeron vostede esta tarde, alguén pode ter medo de estar no exterior ou de sair ás rúas, vou empezar mostrando algún motivo de esperanza sen tan sequera ter que salir deste hemiciclo. Mire, a de hoxe é unha xornada moi feliz para min. E sei que todos, absolutamente todos e cada un dos deputados e das deputadas deste Parlamento comparten o motivo da miña felicidade. Porque por primeira vez en moitos meses, neste debate, por fin podemos estar prácticamente todos os deputados. De feito, a única ausencia de hoxe debe ser un acontecemento moi feliz. Durante moitos meses o meu grupo sufriu a ausencia de algúns compañeiros por motivos menos felices. Ausencias derivadas de intervencións cirúrxicas, de tratamentos médicos relacionados con graves doenzas e, por último, derivadas das lesións a consecuencia dun accidente de tráfico sufrido de camiño a unha sesión parlamentaria. Non hai demasiado tempo, foron compañeiros doutros grupos, e recalco de compañeiros, os que atravesaron tamén circunstancias complicadas relacionadas coa saúde. A uns e aos outros, permítame decirlles que é unha gran alegría que nos acompañen hoxe, que nos encanta ver que todo evoluciona favorablemente e que é un placer poder decirles a todos benvidos de novo á súa casa. De verdad que é un auténtico placer decirlles. Pero, señorías, a súa presencia na Cámara, ademais dun motivo de alegría, é tamén unha oportunidade para a gratitude. Gratitude aos profesionais dos servicios públicos de emerxencias, a Policía, a Garda Civil e, sobre todo, aos profesionais da sanidade pública galega que, como sempre, fan canto está nas súas mans para proporcionarlle a cada paciente os coidados que precisa. Señorías, e por iso, hoxe quero reafirmar unha vez máis o convencemento de que Galicia ten unha das mellores sanidades do mundo. Unha sanidade pública que ten dificultades, que ás veces xera incomodidades, que tamén ten marxe de mellora, pero que por riba de todo iso continúa a ser un permanente motivo de orgullo para a inmensa maioría dos galegos. E por iso, señorías, debo lamentar a campaña de permanente desprestixio a que vostedes queren someter a nosa sanidade pública. Acabamos de coñecer os resultados do baremo sanitario. Como sempre, vostedes fan unha utilización sesgada e fraudulenta dos datos, obviando unha realidade incontestable, que a sanidade galega é a sétima mellor valorada de toda España, que continúa por enriba da media nacional e por enriba tamén, por certo, de todas as comunidades e territorios gobernados pola esquerda. De todos. Hai escasos días escoitei a señor Besteiro comparar os datos do último baremo cos datos de 2016. Claro, non se atreveu a comparalos cos datos que tiñan eles cando gobernaban. Por que será, señor Besteiro? Pois claro, porque comparar os resultados actuais cos que tiñan cando xestionaban vostedes a sanidade galega deixaríaos absolutamente retratados. Preocúpalle o aumento do seguro privado? Pero se nos deixaron vostedes a maior penetración de seguro privado da historia de Galicia. Preocupanlle as listas de espera? Pero se nos deixaron vostedes un tempo da agarda para cirurxías graves que é o dobre do actual, o dobre, señoría. Preocúpanlle a derivación de cartos á sanidade privada. Pero se socialistas e nacionalistas teñen o récord de concertos sanitarios coa privada desde que existen datos como ratifica o Consello de Contas. Como se atreven a isto, señorías? Deixaron vostedes unha sanidade pública calamitosa, que as plataformas en defensa da sanidade pública, pouco sospeitosas de ser do PP, catalogaron como a terceira peor de toda España. E agora atrévense a criticar ao partido que, despois de superar a peor recesión económica da nosa deste século, a peor pandemia sanitaria da nosa historia, presenta datos incuestionablemente mellores que os que tiñan vostedes. Pero como se atreven? Como se atreven? É
por riba tivemos que escoitar que veñen a defender aos pacientes da sanidade pública. Señora Pontón, señor Resteiro, igual non se enteraron. Foron os pacientes da sanidade pública os que os puxeron a vostedes na oposición e a Alfonso Rueda no goberno. Que non se lle esqueza que despois de 17 anos tempo tiveron para aprender isto. Un mínimo de rigor e un mínimo de vergoña, señorías. Deberían tomarse a sanidade un pouco máis en serio. Claro que atravesamos dificultades. Home, sufrimos a mesma falta de especialistas de atención primaria que toda España. Sufrimos a mesma folga de profesionais da sanidade que toda España. Sufrimos a mesma indolencia da ministra de Sanidade que toda España. Se vostedes teñen a solución para topar eses profesionais que botan de menos, por que teñen vacantes máis do 50% das prazas médicas nos centros penitenciarios galegos? Por que están sin cubrir máis do 30% das prazas médicas nos equipos de valoración de incapacidades na Seguridade Social aquí, en Galicia? Será que non atopan profesionais ou será que o Goberno de España tampouco ofrece condicións laborais interesantes? Señorías, a demagoxia ten as patas moi curtas e a vostedes hai moito tempo que os galegos os teñen calados. Díganlle á ministra que se senta a negociar cos profesionais, que convoque o MIR extraordinario que solicitaron todas as comunidades autónomas, que aumente as prazas de formación de MIR, pero sobre todo, e isto pido eu, deixen de mentir que así sería unha gran contribución á nosa sanidade pública. Señorías, xa que empregamos parte importante deste pleno en facer balance de goberno, non terán inconveniente en que fagamos tamén un pequeno balance das aportacións que fixo a oposición ao longo deste ano para mellorar o noso país. Señor Ojea, é xusto recoñecer que desde a súa chegada á Cámara as súas intervencións se caracterizan por un ton moderado que eu agradezo especialmente. Sen dúbida é unha boa demostración de como se pode manter a discrepancia sen necesidade de recorrer á crispación. E penso que nestes tempos nos que con demasiada frecuencia se alimentan artificialmente os enfrontamentos para acadar algún rédito electoral, compre poñer en valor o debate cabal, sereno, repousado, que ten como obxectivo alcanzar acordos. Feito este recoñecemento, agardo que en xusta reciprocidade vostede non teña inconveniente en recoñecer que o tratamento que recibe a oposición nesta institución é francamente mellor que o que recibe na outra institución da que vostede forma parte. Esa disparidade de criterio nos tons e nas formas lévame a reflexionar se a súa actitude nesta Cámara corresponde a unha convicción persoal ou forma parte dunha estrategia política condicionada pola súa debilidade parlamentaria. Eu, polo de agora, prefiro pensar que o primeiro pesa máis que o segundo, pero ao longo do día de mañá teremos ocasión de comprobar se ese talante conciliador se materializa en acordos concretos como fomos capaces de facer o ano pasado. Pero tamén penso que para avanzar nesta senda de entendemento, ademais do talante, resulta necesaria unha lectura ponderada da realidade que nos rodea e tamén unha certa coherencia nas propostas que realizamos. Mire, escoitolle con demasiada frecuencia cuestionar o compromiso do Goberno galego coa provincia de Ourense. E aínda peor, facelo en base a uns fundamentos afastados do mínimo rigor. En multitude de ocasións temos acreditado que o investimento per cápita en Ourense amosa ese compromiso coa provincia, cousa que vostede vincula cunha perda de poboación que xa non é certa. Señoría, vostede exixe aquí que desconcentremos determinados servicios e unidades, na mentras alá onde goberna ameazan con facer xusto o contrario, concentrar servicios municipais e pechar unidades en barrios da cidade. Señoría, non parece razoable predicar unha cousa e facer a contraria, salvo que vostedes pretendan mudar o nome da súa formación e que esta comece a chamarse demagoxia orensana. Ourense sufriu un ano complicado, especialmente nun verán marcado polo lume. Neses momentos moi difíciles, os ourensáns puderon percibir máis que nunca a proximidade dunha xunta e dun presidente que se esforzou na atención aos afectados, que habilitou axudas con enorme celeridade e que estuvo en todo momento ao pé de cañón mirando os veciños aos ollos e escoitando de primeira man as súas necesidades. Estuvemos ali entón, e seguimos ali hoxe, apostando por un desenvolvemento integral da provincia sempre da man da Deputación de Ourense e de todo aquel concello que estea máis interesado en buscar solucións que na busca de conflictos. Señoría, eu non sei se pedir investimentos nesta Cámara para despois bloquealos na cidade é unha boa estrategia electoral,
pero desde logo sei que é un pésimo negocio para Ourense. Así que voulle pedir que faga o posible por permitir o investimento na Praza de Abastos, por facilitar solo municipal para construir vivenda pública, por desbloquear o transporte metropolitano, por acelerar as solicitudes do programa de Xantar de Casa, por solicitar as axudas de limpeza dos camiños do rural, en definitiva, que faga posible para que Ourense non perda as oportunidades que a Xunta lle proporciona. Mentras iso non aconteza, pois non teña dúbida de que seguiremos avanzando nas reformas dos hospitais de Ourense de Verín, a posta en marcha da residencia pública financiada pola Fundación Amancio Ortega, no Centro de Excelencia de Ciberseguridade, no Centro Integral de Saúde, no Parque Acuático de Monterrey, no IES de Pereiro de Aguiar, no Centro Integral de Lume de Toén, en fin, en todas esas cousas, señor Ojea, porque, como ben dixo, Ourense existe, pero os ourensáns tamén. E penso que coincidiremos en que se os ourensáns decidiron que 8 dos 14 deputados de Ourense sexan do Partido Popular de Galicia, algunha cousa ben debemos de estar a facer. Señor Besteiro, no día de hoxe eu creo que as miñas primeiras palabras para vostedes sexan de condolencia, no persoal e no político, de agradecemento e de disculpa. De agradecemento porque quero poñer en valor a súa presencia no hemiciclo neste día importante. Son tantas as ocasións nas que teño lamentado a súa ausencia nesta Cámara que xusto me parece agradecer que hoxe polo menos teña a ver comparecer para formar parte deste debate. E precisamente en relación aos meus lamentos polas súas reiteradas ausencias polo que quero expresar tamén as miñas disculpas. Nos últimos días preparando este debate tive unha ocasión de reflexionar polo miúdo sobre a situación que atravesamos todas as forzas políticas en Galicia. E recoñezo que cando fixen lista das frontes que teñen abertos os socialistas galegos, pensei que igual non fora de todo xusto con vostede. Xa sabíamos do caos absoluto no que está asumida a Agrupación Socialista de Santiago, que converteu ao seu grupo municipal no máis cativo da corporación, da alcaldía a irrelevancia en cuestión de meses, gracias, por certo, ás artes de algún dos seus máis achegados colaboradores. Se nos trasladamos a Ourense, basta con votar unha hallada representación socialista ourensa nesta Cámara, aunque tampouco estaría de máis recordar o lío que teñen vostedes en Barbadas, onde expulsaron ao alcalde do seu partido por actuar exactamente igual que a súa señoría en relación a unha denuncia por acoso. Na provincia de Pontevedra, ata 16 concellos paralizados porque son vostedes incapaces de converter os seus pactos de investidura en acordos estables de goberno. E xa para rematar, agora se lle rompe o grupo provincial, onde cada quen vota o que lle dá gana, porque os deputados socialistas renunciaron a alcanzar unha postura común e decidiron defender os seus intereses particulares ao grito de socialista el último. E chegamos a Lugo, a súa provincia, o epicentro da desfeita do PSDG. Ali os socialistas expulsaron do partido e do grupo ao expresidente da Deputación Provincial por comportamentos indignos dun socialista. Agora sí, contaron co seu voto para elixir a nova presidenta, que tampouco sería digna de ser socialista, segundo a denunciante o señor Tomé, quen, por certo, para rematar este culebrón, continúa a ser alcalde de Monforte gracias ao apoio de 9 concelleiros socialistas, os mesmos que decidiron subirlle o salario para compensarlle a perda de ingresos na Deputación. E todo isto sin cober a ningún reproche da dirección socialista. Se ve que considera correcto que estes 9 socialistas continúen apoiando a un ex-socialista indigno de seguir sendo socialista. E como todo isto non lle parecía suficiente, pois engadimos un novo cisma no Concello onde xa non existe unha maioría estable, xa que aí foi a concelleira socialista a que considerou que a súa propia dignidade personal lle impedía seguir militando no socialismo. Señor Besteiro, quería darlle o beneficio da dúbida, pero ante este panorama comprenderá vostede que custa moito creer que o tempo que non votou no Parlamento o adicara vostede a ordenar o seu partido. Señoría, xa que lle vin interés en falar de feminismo, tamén quero recordarlle que resulta evidente que nin sequera tivo vostede tempo para atender as denuncias dos comportamentos machistas que lle trasladaron empregadas do seu partido. Aproveito esta ocasión para recordarlle unhas palabras que pronunciou vostede no último debate do Estado da Autonomía. Decía, abro comillas, a igualdade, señor Rueda, non é un acto dun día ao ano. É o dereito de calquera muller a vivir sen medo, a ser escoitada e a contar cos apoios cando os necesita. Nós, as e os socialistas, temos clara unha cousa. A igualdade non se negocia. Que bonitas palabras de alguén que cando unha muller lle dixo que tiña medo, non escoitou, non prestou apoio e non dubidou en negociar coa igualdade. 500.000 euros para o BNG, a alcaldía para Tomé
e abandono absoluto para a víctima. Esa é a súa bagaxe, señoría, esa é a súa bagaxe. Unha bagaxe que, por certo, debería leválos a reflexionar sobre as dificultades que teñen vostedes para protexer as víctimas e a facilidade que teñen para levantar o dedo contra quen o tempo e a xustiza tamén demostrou ser vítima dunha situación inxusta. Nesta Cámara, señor Besteiro, señora Pontón, vertéronse graves acusacións contra o anterior conselleiro do Mar. Eu agardo que a mesma contundencia que usaron entonces para criminalizalo a teñan e asiban hoxe para pedirlle disculpas públicas, claras e convincentes. É o mínimo que lle deben a un home bo que asumiu as súas responsabilidades cando se demostrou que non había responsabilidades que asumir. Señoría, unha vez feito este análise, creo que podo facerme unha pregunta lexítima. Se non atende ás súas obrigas parlamentarias, tampouco atende ás orgánicas. Señor Besteiro, a que dedica el tiempo libre? De cando en vez, sei que acompaña a ministra de Vivenda en algunha das súas visitas a Galicia, porque din que lles preocupa moito a vivenda. E como lles preocupa tanto a vivenda, a ministra do ramo chegouse a Galicia ata en 4 ocasións, 4. Para presentar algunha vivenda impulsada polo goberno? No, para iso no. Para fotografiarse delante das que construe a Xunta. Mire, Betanzos 2024, visita ao mercado de abasto, rehabilitación de 20 vivendas, 3 locais no casco histórico. 4,6 millóns aportados pola Xunta, 100.000 euros de fondos europeos. A Coruña 2024, visita as obras de construción de 40 vivendas de promoción pública. 8,1 millóns de euros da Xunta, 1,9 millóns de fondos europeos. A Coruña 2025, visita as obras de construción de 50 vivendas públicas en Xusán. 11,6 millóns de euros da Xunta, 2,5 de fondos europeos. Santiago de Compostela, 2025. Visita as obras de 24 vivendas públicas no Castiñeiriño. 4,7 millóns da Xunta, 1,5 de fondos europeos. Balance total. Dúcias de cámaras, dúcias de fotos, 4 roldas de prensa e ni un só euro de fondos propios do Estado para a vivenda. Pero vostede, señor Besteiro, en cambio, ven aquí a criticar a Xunta, que é a que está a construir as vivendas que vostede e a súa ministra utilizan logo de fotocall. Que cousas hai que escoitar, señoría? Que cousas, de verdade? Miren, e o resto do seu labor, pois exercer de recadeiro de Ferraz, ata tal punto ten interiorizado que percorre Galicia presentándose como representante do goberno na nosa comunidade. Descoñezo se é un exercicio de saudade e bota de menos os tempos no que exercía de delegado de goberno ou se é que pretende vostede volver a postularse para o posto, agora que quere encomendarlle ao señor Blanco labores de pacificador capitalino. Señoría, o que lle pediría un pouco de sentido de institucionalidade. Non está bonito iso de ir suplantando as funcións de outro compañeiro, se máis cando un non é capaz nin de exercer as propias, non? Galicia non necesita 2 delegados de goberno. O que necesita é alguén ao fronte do socialismo galego capaz de ter un discurso no que, polo menos nalgúnha ocasión, nalgúnha, antepoña os intereses da nosa terra aos intereses do seu partido. E isto teño que decir que non aconteceu ningunha soa ocasión desde que vostede lidera o PSDG. Señoría, a súa sumisión a Ferraz está cadando cotas épicas. Xa resulta imposible distinguir en vostede algunha opinión orixinal, algún trazo propio ou algún indicio de galeguismo. Vostede estás a converter no perfecto minilló de Pedro Sánchez. E alá vostede, señor Besteiro, pero o seu listado de servicios a Ferraz coincide exactamente co listado do goberno e os seus agravios a Galicia. E iso é algo que eu non podo deixar pasar por alto. Eu non podo pasar por alto que cando lle estamos a exixir ao Goberno de España que cumpra o acordo de traspaso da AP9, que alcanzamos aquí por unanimidade, vostede se poña do lado de quen leva anos boicoteando ese traspaso. Señoría, que vostede non se conforma con traizoar o compromiso dos socialistas nesta Cámara, e que vostede tamén traizona o seu propio compromiso, que era o da gratuidade desa vía que vostede asumiu persoalmente. E ven aquí a preguntarnos cando se vai a alcanzar. É unha cousa certamente curiosa. Eu non podo pasar por alto que ante o lamentable estado das estradas ou do servicio ferroviario do noso país, vostede asuma o papel de paladín do ministro Óscar Puente. Mire, señoría, en Galicia o tren e os seus usuarios teñen exactamente o mesmo problema. É que botan chispas. E que te fai o señor Besteiro? Pois justificar unha e outra vez
o deterioro que está a causar gravísimos trastornos a milleiros de galegos sin nin tan sequera se lles dé unha explicación mínima de por que está pasando o que está pasando. Eu non podo pasar por alto que o seu maior motivo de orgullo no último ano sexa o de boicotear un investimento industrial no noso país. E que vostede presume, señoría, de ter impedido un investimento de 1.000 millóns de euros que supuña a creación de 2.500 empregos. Emprego de calidade, empregos con soldos considerablemente máis altos que os que hoxe se pagan na comarca de Ulloa. Vostede pasou de postularse como o maior garante de que ese proxecto recibiría financiación europea a presumir de boicotear calquera tipo de axuda. E todo porque perdeu vostede unhas eleccións, señoría. É francamente triste. Resulta patético ver a socialistas e nacionalistas pelexando por quen se apunta a medalla de bloquear a implantación da industria en Galicia. Absolutamente patético. Pero eu nisto non quero ser equidistante. En demagoxia, en mentiras, en trolas poden vostedes competir. Pero a responsabilidade do boicot a Altri, esa é claramente socialista. Altri non foi paralizada nin pola mobilización social nin por ningunha ilegalidade. Altri foi paralizada polo centralismo dun goberno socialista e antigalego que antepuxo os intereses de partido aos intereses de país e que, como non atopou ningunha soa tacha de legalidade que impedise a implantación dese proxecto, decidiu deixar sen conexión eléctrica industrial a toda a provincia de Lugo para atender exclusivamente aos intereses políticos do señor Besteiro. Esa é a verdade, señor Besteiro, esa é a súa triste realidade. Ben debería de avergoñarse delo. Señoría, vostede boicoteou esa industria, como antes boicoteou o plan de choque para a dependencia, como tentou de boicotear a asunción das competencias do literal e como tenta agora, por certo, boicotear unha financiación xusta para esta comunidade. Vostede traga con que a financiación autonómica se acorde nunha mesa onde Galicia non estaba representada. Vostede traga con que Galicia se teña que conformar coas millagallas que sobran despois de ceder ao chantaxe do independentismo catalán. Vostede traga con calquera cousa que lle diga Pedro, o seu amado Pedro. Non é fidelidade o seu, señoría, é culto ao líder supremo, é pura idolatría. Ata tentan convencernos do suposto liderado mundial do seu gurú. Acaba de celebrarse un cume internacional para topar unha saída diplomática á crise causada polo ataque de Estados Unidos a Irán. Participaron 40 países, España nin está nin se lle espera. Menudo liderado o do seu amado líder, señoría. Eu, señor Besteiro, digo yo de corazón, no persoal desexo yo mellor, e no político agardo que o tempo que lle quede a vostede neste Parlamento non se lle faga demasiado longo, nin a vostede, nin aos galegos. Señorías, hai escasos días que rematamos as celebracións da Semana Santa e eu non podería poñer fin a esta intervención sen falar dun dos gremios máis peculiares da xeografía galega, a Cofraría da Perpetua Negatividade, máis popularmente coñecida polos galegos como os do non. Unha agrupación que se caracteriza por levar décadas opoñéndose de xeito contumaz e recurrente a todos e cada un dos avances que ten experimentado a sociedade galega. Alcoa, Penove, turismo, minería, rebaixas fiscais, o Gama, Xacabeo, Casas Niño, Casas do Maior, en fin, un longuísimo, inacabable, etcétera, que eu non podo desenvolver porque só teño 45 minutos para esta intervención e a lista superaría con moito ese tempo. Os últimos exemplos desa longuísima lista son ben recentes. Acabamos de coñecer a negativa do BNG á ampliación de Estelantis. Aínda non se elaborou ningún só informe técnico, pero o BNG xa está radicalmente en contra. De que me soa a min isto? Pois soa a Alcoa, a Altri, soa a eólica, a minería, soa o BNG de sempre, a ese que sabe de todo e que nunca precisa de asesoramento técnico, porque, señorías, o nacionalismo ten outras vías para coñecer a verdade das cousas. Hoxe estou en disposición de desvelar o segredo da infalibilidade da eterna promesa do nacionalismo galego. Deputadas e deputados, a señora Pontón en ocasiones ve muertos. Non só os ve, senón que tamén fala con eles. Acórdanse, Rosalía estaría en contra de Altri.
Anos acusando a señora Pontón de pitonisa ceniza do nacionalismo galego e resulta que realmente o que tiña era vocación de medium. Señorías, non é fácil. Non é fácil acceder aos segredos máis segredos do nacionalismo galego, pero unha vez máis este grupo logrouno. Así que hoxe estou en disposición de dar a coñecer un instrumento infalible para planificar o futuro industrial de Galicia. Señorías, teño aquí a Ouija do BNG, a auténtica, xenuína, certificada pola mesmísima UPG. Presidentes, conselleira, conselleiros, atrás quedaron os tempos nos que eran necesarios farragosos informes técnicos para autorizar unha industria. Para que? Basta consultar a Ouija do eterno non, a única resposta posible a calquera problema de Galicia según o nacionalismo. Mire, Rosalía, instalamos Antri en Galicia? Non. Ampliamos Estelantis? Non. Don Daniel, deberíamos impulsar a eólica no noso país? Non. E que pensa vostede da minería? Non. Home, parece infalible, a verdade. Pero por se albergan vostedes algunha dúbida sobre a efectividade da Ouija bloqueira, podemos facer algunha comprobación. Vou probar, mire. Rosalía, ti crees que Ana Pontón presidirá algunha vez a Xunta de Galicia? Non. E o señor Besteiro? Non. Funciona, señorías, funciona. Claro que sí. A Ouija bloqueira nunca falla. Bromas aparte, señorías. Vostedes teñen con Rosalía que o Castelao exactamente o mesmo problema que cos galegos de hoxe. Prefiren utilizalos antes que escoitalos. Vostedes utilizan os galegos como un ventríloco utiliza o seu moneco. Aínda non se decataron de que os galegos non son marionetas. Son cidadáns libres que teñen opinión propia e que non necesitan a súa voz, necesitan ser escoitados. E se os escoitasen, comprobarían que non comparten esa permanente obsesión do BNG por debuxar unha Galicia triste, gris, dramáticamente pontoniana, que derivou nunha completa incapacidade para alegrarse de calqueira cousa boa que lle pase a este país. En cada motivo de felicidade, mire, o BNG non o dubiden, atopará a espiña da rosa, a nube no horizonte e o pelo na sopa. Este ano, mire, este ano os galegos compartimos legitimamente o éxito dun director galego que conseguiu un fito histórico. Por primeira vez unha produción galega estaba representada na meca do cine acadando non unha, dúas nominacións aos Óscar. Me parecía unha boa ocasión para celebrar, pero non, porque un coronel da UPG que exerce de crítico de cine no Diario Oficial do Nacionalismo Galego, xa nos aclarou que iso non é cinema galego, e que o tal Oliver Laxe non é tan galego como a di, e que non é máis que, abro comillas, un persoaxe global con retórica de predicador inofensivo que a cambio de promocionarse cos nosos cartos aceptou acompañar a Rueda Fitur, pecado mortal este último, supoño. É evidente que o nacionalismo galego, ademais de ter a exclusividade para repartir carnés de vós e de malos galegos, tamén ten competencia exclusiva para decidir cal é a auténtica cultura galega, que é a que lle gusta ao BNG, e que é colonialismo cultural fabricado para deleite do pobo galego escravo e ignorante. Pobo galego, por certo, en cuxo nome eu sí quero felicitar unha vez máis a Oliver Laxe e a todo o seu equipo por un éxito incontestable que a inmensa maioría dos galegos fíxonos sentir profundamente orgullosos, porque a inmensa maioría dos galegos nos sentimos orgullosos dos éxitos dos nosos paisanos. Pero debo confesar que en datas recentes pensei que ata líder da cofradía do non podía sentir certa alegría ao comprobar algúns avances evidentes para a maioría dos galegos. Hai escasas semanas a señora Pontón sorprendeume cando, durante unha visita ao Concello de Mazaricos, afirmou sentirse orgullosa do modelo de Galicia que ali se estaba a construir. Eu, cando escoitei isto, pensei que a señora Pontón estaba orgullosa de como o goberno nacionalista de Mazaricos acordou ceder unhas instalacións municipais para que unha empresa privada instale e xestione unha residencia de maiores privada en Mazaricos. Pensei que a señora Pontón presumiría de que ese Concello nacionalista vai a dedicar parte do seu orzamento público, 750.000 euros, a financiar as obras desa residencia privada.
Incluso cheguei a pensar que a señora Pontón presumiría de que ese Concello Nacionalista decidira que, a pesar de non ter ningunha experiencia en xestión de residencias de maiores, se podía eximir a esa empresa privada de calquera canon municipal a cambio de disfrutar dese edificio público. Como era, señora Pontón? Quen é o que está a facer negocio coa atención aos maiores? Non, señores, a señora Pontón, férrea defensora da xestión pública, non tivo tempo de achegarse a coñecer ese proxecto nacionalista de Mazaricos. Os motivos de orgullo da señora Pontón foron outros. Achegouse a coñecer un importante e interesante proxecto de emprendemento rural feminino que, por certo, ten recibido financiación a través do programa EMEGA da Xunta de Galicia. Tamén lle encantou visitar unha moderna e eficiente explotación leiteira desas que o BNG denomina macrogranxas, máis de 600 cabezas, e que, por certo, tamén ten recibido importantes apoios da Xunta de Galicia a través de distintas liñas de axuda. E como non se ia enamorar a señora Pontón dese impresionante, dixo vostede, establecemento hoteleiro que tivo ocasión de coñecer e que, curiosamente, tamén accedeu a distintas axudas do INEGA e do IGAPE, que, creo recordar, forman parte da Xunta de Galicia. O máis sorprendente de todo é que a señora Pontón tampouco perdera a ocasión de visitar unha das 5 casas do maior que operan actualmente en Mazaricos e que, oh sorpresa, son financiadas ao 100% pola Xunta de Galicia. Home, mire, señoría, a mí non me molesta que a señora Pontón presuma de proxectos financiados polo goberno galego, ao contrario, creo que deben de ser motivo de orgullo para todos. Pero tamén penso que presumir do desenvolvemento no rural e despois vir aquí a criticar de forma despiadada as políticas que propician ese desenvolvemento rural do que vostede di sentirse orgullosa, alguén pode tomar como un exercicio de hipocresía, señoría. Pero certo é que xa estamos acostumados a esa hipocresía constante do BNG. Estamos acostumados a que nos dean leccións de independencia judicial na mentras critican decisións judiciais que pretenden evitar que se repitan sentencias cuestionando a imparcialidade dun xuiz. Estamos acostumados a que nos expliquen a necesidade de diálogo institucional os mesmos que rexistran e anuncian públicamente candidaturas que non foron consensuadas previamente con ninguén. Estamos acostumados a que nos falen de respeto á soberanía dos povos, os mesmos que negan a soberanía do pobo venezolano e validan o pucherazo electoral dun tirano. Estamos acostumados a que nos dean leccións sobre xenocidio, hoxe tamén, os mesmos que bloquean neste Parlamento declaracións institucionais de condena ao maior xenocidio da historia. Estamos acostumados a que nos dean leccións de humanidade os mesmos que bloquean nesta Cámara unha declaración institucional en defensa das mulleres iraníes e condenando o réximen dos ayatolas. E incluso estamos acostumados a ser espectadores dunha patética competición de pancartas e discursos para determinar quen berra máis alto non a guerra, como se houbera aquí alguén que estivese a favor de algunha guerra. Señorías, contra a guerra estamos todos. Iso si, algúns, ademais de estar e de dicir non á guerra, tamén nos atrevemos a decir sí á paz. Sí á paz en Irán, en Gaza, en Ucraína, no Sáhara Occidental, sí á paz en calquera das guerras que están a causar fame, sufrimento e morte a milleiros de inocentes en todo o mundo. Sí á paz para os máis de 30.000 asesinados durante as propostas pacifistas contra o réximen dos ayatolas e para as mulleres escravizadas por ese repugnante réxime. Sí á paz para os 8 millóns de exiliados venezolanos que desexan volver a unha Venezuela libre e democrática na que se libere aos miles de presos políticos causados pola ditadura bolivariana. Sí á paz os presos políticos de Cuba e para todo o pobo cubano que leva 74 anos en poder elexir democráticamente os seus representantes, 7 anos de ditadura de Batista, 67 anos de dictadura comunista. Si a paz sempre, señorías, porque a defensa da paz, dos dereitos humanos e da democracia non debería estar nunca condicionada pola proximidade ideolóxica con aqueles que atacan valores universais. Iso é algo que vostedes non alcanzan a entender e que, en cambio, os galegos entenden perfectamente e por iso están vostedes aí. Señorías, eu desexo que a guerra acabe o antes posible e que as súas consecuencias afecten o menos posible as familias galegas. Pero dure o que dure esa guerra e dure o que duren os seus efectos, os galegos deben saber que van a ter o apoio do Goberno de Galicia. E non é un acto de fe,
É unha cuestión de confianza baseada na experiencia. Observo nestes días que se cuestionan as medidas anunciadas polo presidente Rueda. Observo como se critica a súa oportunidade e suficiencia. Tamén observo como se retorcen as cifras para manipular a opinión pública. Observo, en definitiva, o mesmo comportamento desleal que observamos durante a crise financiera, durante a pandemia, durante a crise inflacionista tras a invasión de Ucraína, durante a crise dos peles e durante todas e cada unha das moitas dificultades que atravesamos durante 17 anos de goberno do Partido Popular de Galicia. E en cada unha desas situacións complicadas nunca nos faltou nin o apoio dos galegos nin a crítica da oposición. Por unha vez non estaría mal que se situasen vostedes do mesmo lado que os galegos. Señor presidente, sen dúbida o comportamento desleal da oposición é molesto, pero non preocupante, porque os galegos demostraron ter memoria e gracias a esa memoria recordan perfectamente quen estivo ao seu carón nas dificultades e quen espallando enganos e sementando alarma. Despois de atravesar todas esas dificultades, a realidade é que Galicia presenta cifras de desemprego máis baixos que o conxunto de España. A pesar dos intentos de boicot de algúns, Galicia está batendo récords de emprego industrial e está aumentando o seu tecido empresarial. Galicia está a reducir os seus índices de pobreza mentras impulsa unha fiscalidade xusta que protexe a quen máis o necesita. Galicia está a reverter por primeira vez en décadas o problema máis grave da nosa sociedade, que era o debalo demográfico. Mellora o saldo migratorio, acumula un resultado positivo de 83.300 persoas nos últimos 3 anos. Supera por primeira vez os 84 anos de esperanza de vida e, ademais, aumentan o número de nacementos. Galicia, neste século, experimentou o maior crecemento per cápita de toda España, o que nos acheca cada vez máis a converxer coa media española e europea. Galicia continúa a reducir a súa débeda, a aumentar o seu ate goberno, a mellorar os seus servicios públicos e a modernizar a súa frota e o seu agro. Estamos a construir 4.000 vivendas públicas. Estamos a construir novas residencias de maiores e novas escolas infantís gratuitas, por certo, como todas as galegas. Estamos a garantir unha educación pública accesible, de calidade, con matrícula gratuita, desde que pisas por primeira vez a escola infantil ata que saes cun título universitario baixo o brazo. Estamos a combater a enfermedade con terapias e tratamentos de última xeración que apenas onte eran impensables, como era impensable que tivésemos o calendario de vacinación máis completo do mundo. E todo isto, señorías, todo isto é froito do esforzo dos galegos, do seu compromiso, da súa sabedoría para evitar a polarización. Comenzaba esta intervención alertando dos peligros da polarización e de como pode afectar incluso a institucións académicas tan prestixiosas como a Universidade de Cambridge ou como a Universidade de Santiago de Compostela, onde recentemente un grupo de exaltados impediu a celebración dunha conferencia pola súa incapacidade para tolerar un punto de vista distinto ao seu. Impediron un debate académico na universidade pública que albergou precisamente a primeira sede deste Parlamento. Este mesmo Parlamento, que hai alrededor de 48 horas, nos proporcionaba un exemplo de como combater a intolerancia, premiando a un grupo de mulleres valentes. Porque a concesión da medalla de ouro do Parlamento ás 9 de Beijing e a Manuela López Besteiro acredita que hai outra maneira de facer política. Unha política na que as conviccións propias non son un impedimento para o diálogo e o consenso. E aínda máis, unha política que permite o respeto persoal e incluso a camaradería entre adversarias políticas. O exemplo desas 10 mulleres nos convoca a enviar desde a Casa de Todos os Galegos unha mensaxe unánime a eses imbéciles e escuros que dende unha universidade ou dende a grada dun estadio nos avergoñan a todos coa súa incultura e co seu fanatismo. E o mensaxe ten que ser claro. Nesta terra xenerosa hai espazo para todos excepto para os intolerantes. E iso, presidente, tamén será a Galicia calidade. Mais nada, moitas gracias. Gracias.
Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, bueno, a verdade é que agora o señor Pazos botaba aí un pouco de humor, que eu creo que non está mal, xa levamos unhas cantas horas, e creo que é moi aceitado, porque, sinceramente, eu digo con todo respeto, algunhas das cousas que escoitamos aquí é difícil tomalas en serio. É difícil pensar que as están dicindo en serio. O digo sinceramente. Miren, estamos celebrando o debate do Estado de Autonomía porque é o que hai que facer, porque é a nosa obriga e porque non concibo non facelo. Pero este mismo debate, que é a obriga, é o que hai que facer. E habería que facelo, como dixen esta mañán, non se está facendo, porque ten que facelo, que preside o Goberno de España. Por lo tanto, é o primeiro que quero poñer en valor a normalidade, igual que fixen esta mañán, do funcionamento institucional de Galicia, que, insisto, é o que hai que facer. Gustaríame que fora máis útil, sinceramente, escoitándolles, non sei o que pasará na segunda réplica, pero escoitando a primeira, sinceramente, teño, non o digo por todos, creo que o señor Ojea volveu a utilizar un ton institucional e a falar do que el cree, sinceramente, que son propostas aceitadas, na súa opinión, é certo, pero escoitando os outros dos portavoces, Partido Socialista e BNG, me dou conta de que lles dá exactamente igual calquera cousa que podamos propoñer. Esa visión, estes discursos escritos, que se leen probablemente antes de escoitar, están escritos antes de escoitar o que pola mañán foi exposto, fala moi pouco da súa intención de que isto valga para algo. Pero eu quero que valga para algo, porque creo que os galegos agradecen que fagamos estas cousas, polo menos agradecen que as faga o Goberno, e queren que valga para algo. Por lo tanto, eu o que vou facer é intentar non estenderme moito, o que sempre se di, pero vou intentalo, xa sei que non teño tempo limitado, pero creo que non hai que estenderse moito. E vou intentar, perdonen porque é imposible apuntalo todo, intentar ir respostando a todo o que plantexaron, por menos o que creo que se pode respostar, porque está dito con un mínimo de seriedade e non dito para escoitarse a si mesmo máis que outra cousa. Empezo polo señor Ojea, polas ordes de intervención. Decía o señor Ojea que ve continuidade no que estamos dicindo, oiga, igual que os galegos, que cada 4 anos que lle preguntamos si queren que continuemos, din que sí, porque é un labor de goberno, anunciar cousas, executalas, cumplilas, ir a polas seguintes. Algúnas son máis longas, outras son máis curtas, pero creo que así debe funcionar un goberno. Decía que tiven visión autocomplacente. Sinceramente, creo que non. Fixen varias autocríticas esta mañán. Pensei incluso, sempre tes xente que che di si había que decirlo tan expresamente, pero creo que sí, porque é honrado, é o que hai que facer, é o que a xente espera. Por lo tanto, cando as cousas hai que melloralas, cando crees que hai que melloralas hai que actuar, creo que o temos feito. E cando creo que as cousas van razonablemente ben, creo que tamén é lógico decirlo e explicar por que creo todo eso. Vostede falaba de unha visión esquecendo Ourense, para nada. Non me vou a meter, porque digo, me quero estender moito nas cifras, pero Ourense, e creo que ten que ser así, sigue sendo provincia, e ademais Ourense cidade, terceira cidade de Galicia, sigue tendo un investimento moi importante, superior ao que medran os investimentos da Xunta, é superior en renta per cápita a outros lugares que vostede nomeou varias veces. Decía que o decir balcón do Atlántico que era un síntoma de que damos preferencia a outros lugares. Oiga, é casi unha licencia poética. Ao mellor os de Lugo, que están máis no Cantábrico, tampouco lles parece moi ben. É como se digo que Galicia é unha rexión termal e algúns pensan que o digo por Ourense, que o diría basicamente. Pero a miña obriga é ter unha visión global de Galicia. Dicíalle que a carga orzamentaria é moito maior do que falaba vostede. En infraestructuras tamén. Estamos facendo infraestructuras moi potentes. Ahora mismo, por darlle a cifra, no orzamento do 2026 hai 40 millóns de euros só en infraestructuras para Ourense. Non quero desgranar datos que vostede seguro que xa coñece. E alégrome moito de que lle chame a atención de que coincida co presidente do meu partido en plantexamentos que son do país.
vostede tamén coincide co alcalde de Ourense en plantexamentos que son da provincia e de Ourense tamén, supongo que concelleiro. Isto é o normal, supoño que vendo o espectáculo que nos dá o Partido Socialista en moitos sitios de España, con presidentes realistas, e logo non é o caso do señor Besteiro, que din o que hai, porque creen que o que mellor lle convén as súas comunidades autónomas, esas discrepancias, esas incoherencias chamen a atención. Pero nós, afortunadamente, non estamos nese caso. Falando de vivenda, que foi o eixo fundamental, efectivamente, da miña intervención, porque é un dos eixos fundamentais da legislatura, non o único, pero, dende logo, un dos fundamentais, decía que vostede que hai pouca vivenda en Ourense. Primeiro, temos un proxecto de interés autonómico que tivemos que comprarlle o chan a Saref, o Concello de Ourense non o pudo ceder, porque di que non teñen solo. Oiga, outros concellos o cederon. Non teñen solo porque non teñen pesón. Usted di que a culpa de non ter pesón é porque é de outros. Levan uns cantos anos no Concello de Ourense e, polo tanto, seguramente algo máis poderían facer. Inda así estamos facendo intervencións moi potentes en Ourense. Oiga, proporcionalmente o PIA que estamos facendo para casi 2.000 vivendas é moi superior, o doble de algunhas cidades que vostede nomeaba. Falaba da mina de Penouta. Xa digo que vou por orden que vostede numerou. Oiga, ya podamos facer algo, efectivamente un pronunciamento judicial, agora se levantaron os bloqueos, a miña aposta pola minería respetuosa co medio ambiente, cumpridora, creo que ofrece lugar a poucas dúbidas. Xa veremos, o que os de sempre van facer en canto se queira revitalizar un proxecto que daba de comer a moitísimas familias. Dende logo, por nós non vai quedar, si cumplen. Agora, xa sabe o que vai pasar cos de sempre, xa o dixeron aquí, e ademais non foi ninguna sorpresa, fan o que fan sempre, opoñerse a todo. Decía a señora Pontón que xa lle gustaría decir que hai proxectos industriais en Galicia. É mentira, absolutamente. Traballa para que non haxa ningún, e hai que decilo. E non lle gustaría nada que hubiera proxectos industriais en Galicia, pero ahora falaré deso. Falaba das autovías, creo que hai un investimento importante, certo, se non a nomeei, disculpe, porque o investimento non é autovía, pero o investimento que estamos facendo para prolongar o que era unha autovía é importante. E seguiremos facendo, e a que estamos facendo na zona Gudiña-Viana do Bolo, tamén 15 millóns de euros. Hai investimentos potentes en estradas autonómicas en Ourense, porque creo que é o que hai que facer. Falaba do consumo de peixe. Oiga, en Ourense tamén se come peixe, por lo tanto, supoño que se hai unha rebaixa no IBE que estamos pedindo, os ourensáns tamén se van beneficiar. E en todo caso, revise Hemeroteca, tamén temos pedido a rebaixa do IBE da carne, co mesmo resultado que do peixe. O Goberno lle dá exactamente igual. Aquí hai que recaudar. Sabimos o que opinan das rebaixas fiscais, tanto o Partido Socialista como o BNG. Non vou pola postura de Mercosur, creo que é intelixente controlar para que haxa cumprimento e intentar aproveitar os beneficios. Además, é populismo e para iso están os de sempre. O Pladiga se aproba inmediatamente, se podemos xa no Consello de Asunto ao próximo lunes. Iso non quere dicir que non se viñera traballando, que xa non haxa traballo sobre o terreo. Tivemos 2 lumes estes días. Por certo, chamoume a atención moito, casi, non sei se as ameazas ou as advertencias. Espero que todo o mundo desese que non haxa incendios, tanto como desexan os galegos e a Xunta de Galicia neste verao. Espero que sexa así, porque escoitando algunhas manifestacións, perdonen que lle diga, é para sospeitar algunha outra cousa. Todos teñen solucións máxicas. Se as teñen, non lo teñen que decir, porque esas persoas que saben o que hai que facer para que non haxa incendios, esas persoas valen o seu peso en ouro, non só aquí en Galicia, sino no resto das comunidades autónomas e en tantos lugares de tantos países do mundo onde hai grandes incendios. Eso de decir que se arde porque non queremos facer o que hai que facer para que non arda, eso non é certo. E é caer unha demagoxia que está ben que o diga quen nunca gobernou nin vai ter posibilidades de gobernar. Fala da taxa de paro en Ourense, cidade, a nomeou 11,96. Na cidade de Ourense, na provincia é sensiblemente inferior, 8%. Por lo tanto, se nos bota a culpa do 12 en Ourense, cidade, tamén teremos o mérito de que sexa 4 puntos menos na provincia de Ourense, digo eu, señor Ojea, porque senón non é moi consecuente o que vostede di. Centros escolares abertos. Oiga, xa están, hai un convenio.
Se pode facer, o único que lle pedimos aos concellos é que se encarguen dese funcionamento de abrir e pechar. Hai moitos concellos adheridos, por tanto, eso xa funciona, e se non o están aproveitando, eu lle recomendaría que o fixeran. Edificio administrativo, oiga, apliquen a Lei 3. Non hai pezón, con aplicar a Lei 3 o Concello non quere. Non fala de investimentos en Ourense, cidade, 25 millóns que estamos desexando invertir hai moitísimo tempo. Co cal aí esperamos a colaboración do Concello. Igual que estamos colaborando, falaba desa pretensión, que a mí me parece moi ben, xa me comentou o alcalde cando me entrevistei con él, de plantar miles de árbores en Ourense. Temos un convenio, 350.000 euros, asinado en xaneiro, ten que estar justificado en outubro. Según me din, ten que licitar o Concello, nin siquiera empezou a licitación. Eu os diría que se apuren, sobre todo se teñen tantas ganas de facelo, porque os medios asuntas xa os puso. Falaba de, comparándose con outras cidades, nomeaba o CIS Novo a Santos, 14 millóns de euros. En canto se desbloquea a estación judicial, estamos desexando executalo porque é necesario. Bueno, creo que máis ou menos cubrín, falaba desa aldea, efectivamente, que adquiriu o bipartito e que non hai, intentamos moitas veces que tivera algún tipo de utilidade. Dende logo, se fora por nós non o veramos comprado, sinceramente, e lle podo asegurar, se ten algún idea para facela atractiva, para poñela en explotación, nós estamos encantados de facelo. Iso sí, con unha rentabilidade que non se cargue exclusivamente sobre os impostos dos cidadáns. En todo caso, señor Ojea, lle agradezo de verdade, sinceramente, o seu tono constructivo e os seus comentarios. Creo que, todo respeto, intentei contestalo e creo que isto sí que lle dá utilidade a un debate de Estado de Autonomía, por lo menos esa era a miña, a nosa intención cando o propusimos. Partido Socialista, señor Besteiro, eu comprendo que facer oposición non é sinxelo, é duro, ingrato moitas veces, pero que vostedes se empeñan en facelo todavía máis difícil, sinceramente. Por certo, non sei cantas veces dixo a señora Pontón, a expresión goberno alternativo, esquecendo que si algunha vez houbera, dependería dos galegos, digo eu que vostedes terían algo que decir, totalmente ignorados. Falen eso entre vostedes porque é bastante sintomático. Me di que cambiou na vida da xente nestes 17 anos. Oiga, pero pregúntolle a xente, lle preguntamos cada 4 anos, e cada 4 anos nos revalida a maioría absoluta. Penso que igual que nos otorga unha maioría que xa prácticamente ninguén ten, co mesmo empeño, a vostedes cada día o sitúa máis abaixo. Por lo tanto, estas preguntas a xente ás veces veñen moi ben. Se queixa de que nós cercenamos a súa posibilidade de intervención parlamentaria. Oiga, isto que o diga un representante cualificado socialista, cun xefe supremo que leva todo o tempo que leva de presidente sin facer o texto de autonomía, ten gracia. E en todo caso, oiga, isto é unha consecuencia que non acaban de asumir da súa situación, francamente, con moi poucos diputados. Di que nunca lle dixen o que quero facer. Oiga, cada vez que mo pregunto, outra cousa é que non lle gusta a resposta. E esta mañán non sei que estaba pensando vostede, señor Besteiro. Creo que fixen propostas claras, cales son as miñas intencións, e que así o recollen os medios de comunicación. Vostede non se quere enterar, ou está outras cousas, ou está aquí en corpo, pero non en alma, xa non é o meu problema, señor Besteiro. Pero claro que lle digo as cousas. Vostede non fixo ningún comentario prácticamente sobre as miñas propostas. Por lo tanto, que non se quere enterar é diferente a que non lle dixera. Que pouco tardou, por certo, xa o esperaba, en meter o argumentario en vena de Moncloa, incluso nun debate sobre o Estado da Autonomía. Non debería ser o lugar. Dedicoulle un montón de tempo a falar do que lles mandan a Moncloa que teñen que falar. Venos a contar. Non se preocupe. A Xunta de Galicia non ten ningunha intención, a mí non me cae Beltrán e non teño ningunha intención de facer ningún acordo entre a Xunta de Galicia e o Goberno de Estados Unidos, señor Besteiro. Quédese tranquilo niso. Dígalle ao señor Sánchez que se esa a súa preocupación, non pode ter ningún tipo de inquietude ao respecto. E, polo tanto, se iso está aclarado, que sexa responsable en materia internacional e que pense en toda España e tamén nos galegos, non só nel e nas súas expectativas electorais, que é o único que fai o señor Sánchez todos os días, señor Besteiro.
Falou das rebaixas fiscais, as que propuso o Goberno Central. Por que lle costa recoñecer que a mitad asumen os galegos? Oiga, que todas as rebaixas fiscais que propuso o Goberno Central, a mitad pagamos as comunidades autónomas. Co cal, aí imos o 50% e despois hai que engadir eses decenas de millóns de euros que poñemos en axudas específicas, que vostede desprecia. Desprecia as axudas específicas que pagan directamente os galegos e desprecia o 50% que tamén pagan os galegos. Non lle deixan recoñecer o que é o que pasa. Pero se o están dicindo outros responsables socialistas, outro día decía o presidente de Castilla-La Mancha, oiga, que isto é o de sempre. O señor Sánchez invita e pagan, el decía no seu caso, os castellanos manchegos. Pois aquí pasa exactamente o mesmo. Sexa valiente, como él, como son outros responsables socialistas, e diga que o que propón o señor Sánchez o pagan a mitad os galegos. Non pasa nada, se en este momento non nos opoñemos, pero polo menos que se saiba de onde salen os cartos. Díxome así, entendín que a vivenda é unha prioridade e nós non a atendemos. Está moi ben, señor Esteiro. Home, atenda un pouco. O que lle decía antes, as cousas que decimos. Que é unha responsabilidade exclusiva da Xunta de Galicia. Oiga, quen fora ministra de Vivenda para saber que, según vostede, non ten absolutamente nada que facer. Está para poñer o corpo, está para as fotos, non ten ningunha responsabilidade en absoluto porque todo temos que facer nós. Nós temos que facer moitas cousas, pero o Goberno debería facelas tamén. Podemos discutir sobre as vivendas que comprometímonos a facer, as que están feitas, os plazos. O que non pode ser é admitir alegremente que non hai unha sola vivenda pública que estea executando o Ministerio de Vivenda en Galicia, dende logo, e probablemente en toda España, e aí non hai nada que decir. Sigue defendendo as zonas tensionadas. Oiga, hai un concello, o Concello da Coruña, Partido Socialista, que pideu a declaración. Acabamos de concedela hai un tempo porque cumplía, e aí están os resultados. Unha disminución brutal das vivendas ofertadas en alugueiro. E vostede sigue defendendo simplemente porque é un dogma. Decía esta mañán eu que menos dogmas e máis obras de construción. Pois aí ten un perfecto exemplo. Non defendan o indefendible, señor Besteiro, porque está moi ben defender dogmas, fórmulas xurídicas que teñen resultados desastrosos e mentras non facer ninguna vivenda. Esa é a política de vivenda do Ministerio de Vivenda e do Goberno Central. Acúsame tamén de que os edificios, digo que hai que facelos e despois os estou construindo, é dicir, non aparecen dun día para outro, pois efectivamente non aparecen dun día para outro. Por eso pusemos plazos e por eso marcamos 4 anos nun momento en que a construción ten tantas dificultades, man de obra, alza de precios, dificultades meteorolóxicas, ímolo facer. Se invitei, se non o fixen, desde logo a señora Pontón sí, en canto a invitei, pois nunca máis se soubo. Pero a vostede invito tamén, veña a ver as obras que se están construindo. Tamén hai concellos socialistas que cederon chan. E, por suposto, está invitado ás inauguracións deses supostos edificios nos que vostedes non creen porque non lles interesa ir a ver que son realidades. E o rexistro de vivenda, perdone que lle diga, está subindo. Sabe por qué? Porque a xente ora se dá conta que a vivenda vai en serio e confía no Goberno da Xunta de Galicia. E esa é a razón, señor Besteiro. Esa é a razón. Listas de espera. Listas de espera da sanidade. Dicen esta mañán que había que melloralas. Inda así, teñen unhas cifras que resisten calquera comparación coa media nacional e coa maioría das comunidades autónomas. E se están empeorando agora, é debido sobre todo a esa folga que vostede outra vez non se atreve a nomear. E que nin siquiera falou dela. Oiga, que hai entre un 20 e un 25% dos médicos en folga contra unha decisión dunha ministra absolutamente ausente e vostede nin o nomea, sabendo que esa é a razón principal de que estén subindo agora mesmo. Doi un consello, de verdad. Sexa valiente aí, señor Besteiro, se que ao final supoño que votantes socialistas que están esperando a que vostede diga dirán que polo menos é valiente e que non está pensando solo en ofender o amo, non vou decir a palabra completa que di o seu ministro. Pero, bueno, xa sabemos a súa opinión sobre a sanidade, hospitais propios de escenarios de guerra. Bueno, o CIS aquí non
e aí que temos a sanidade pública, xa dixo o señor Pazos, o dixemos moitas veces, unha valoración por enriba, bastante por enriba da valoración da media nacional da sanidade pública en todas as comunidades autónomas. Da igual, vostede ten esa visión catastrofista que, sinceramente, non lle leva a ninguna parte e non lle axuda. E esa cobardía para nin siquiera mencionar a actitude chulesca e perxudicial da ministra de Sanidade. En educación tamén, de verdad cree vostede, sinceramente, que a educación pública en Galicia é o caos absoluto, o desastre, o naufraxio que vostede retratou? De verdade cree sinceramente que é así? Cos resultados que estamos tendo? Coa valoración que se fai en xeral? Volvo a decir, por suposto que hai cousas que correxir, pero ninguén se cree o panorama que vostede pinta. Xa non lle conto o da señora Pontón. E en todo caso, oiga, se fala disto, fale con datos. Os mestrados gratis, sabe vostede que a matrícula dos mestrados en Galicia é a máis barata en todas as comunidades autónomas? Señor Besteiro, da igual, como xa temos e somos a única comunidade autónoma que ten a matrícula universitaria gratuita para os que se esforzan, eso xa hai que apartalo, hai que non nomealo como se non existira e orimos polos mestrados. Pois mire, 20 millóns de euros en que sexa gratuito estudiar en Galicia dende o principio ata o final. E os mestrados máis baratos de todos. De verdade que di en serio que temos que financiar o 100% do servizo de asistencia no fogar, señor Besteiro? De verdade que é capaz de soster eso con cargo ás arcas autonómicas, é dicir, os impostos de todos os galegos, e ao mesmo tempo, outra vez, a cobardía de non dedicarlle un segundo a poñer de manifesto que cada día se incumple máis, como decía mañán, a obriga do Ministerio do Goberno Central de aportar a súa parte no sistema de dependencia, co cal se paga tamén o servicio de asistencia no fogar, e que nos deben xa 3.000 millóns de euros, señor Besteiro, e que descenden a súa aportación cada ano. Ni unha sola crítica, non se dá conta de que isto tamén perxudica a concellos socialistas. E a súa solución é non decir absolutamente nada, como se non existir ese incumprimento, e a solución é que o paguen non a Xunta, que paguen os galegos os incumprimentos do señor Sánchez. Esa é a súa solución. E así lle vai, sinceramente. Por iso lle dicía que vostede se empeña en facer todavía peor a situación que ahora mesmo ten o Partido Socialista en Galicia. Política industrial. Mire, xa lle vou dicir unha cousa. Vostede ten e terá sempre, non sei o tempo que durará a súa vida política, por min que sexa moi larga no sitio no que está, yo digo sempre, pero o tempo que este en política terá vostede o moi dubidoso honor de deixar a provincia de Lugo, a súa provincia, sin conexión industrial para todas as industrias en moitos anos, simplemente por poñerse unha medalla que nin siquiera, primeiro, nin é medalla, e segundo, está en competición cos seus cómplices políticos para decir que en Galicia non veñan industrias, señor Besteiro. Resulta que os 80 non, son 84, me parece, parques eólicos paralizados en Galicia son por culpa da Xunta de Galicia. 4 sentencias do Supremo, unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia da Unión Europea. Pero non, quen fai malas cousas é a Xunta. Señor Besteiro, tampouco me creo, sinceramente, que diga eso en serio. Non o creo, creo que vostede é unha persona inteligente, moito menos sectario que a señora Pontón, e hai cousas que o mellor ten que decilas, pero non as pode creer. Marisqueo e pesca. Baixo consumo de peixe, pero da baixada do IBE, nada que decir. Baixa por culpa da Xunta. Oiga, eu vou seguir pedindo, a Xunta vai seguir pedindo unha medida que de xustiza. Do peixe e da carne. Esta mañán nomei o peixe porque estaba falando da Consellería do Mar. Pero na súa man está, e dende logo, cando haxe un cambio de goberno en España, nos é unha das cousas que imos pedir sin ningunha dúda. Tamén o precio da leite, a baixada do precio da leite, os precios que están pagando ahora tamén é culpa da Xunta. Aquí ninguén ten a culpa de nada máis que a Xunta de Galicia. Mire, imos pedir a modificación da lei da cadea alimentaria, competencia do Goberno Central, para decir que, aínda que non estén asignados os contratos, non se pode deixar de recoller o leite. E hai que ter indicadores claros para fixar os precios. Veremos aí se o seu goberno, o goberno central, que tamén é o goberno noso, está á altura e fai eses cambios.
Comercializador de enerxía, oiga, acabamos de empezar, e di que non explicamos as cousas. Non me quise estender moito, isto casi para un debate monográfico, pero por suposto que terá toda a información. Logo falarei deso, cando me refira a señora Pontón. Financiamento, non lle dediquei nin 10 segundos, primeiro iso non é verdade. Estaba vostede especialmente ausente esta mañán cando toquei este tema. Si di que só falei de segundos. Pero mire, lle vou explicar unha vez máis. Sabe por que non podemos aceptar isto? Vostede di que aceptemos, que digamos que sí e que despois intentemos negociar. Señor Besteiro, eso non vale. Se aceptamos eso, xa coñecemos ademais como funcionan os seus xefes en Madrid e a quen se deben realmente, se aceptamos eso estamos mortos. Mire, non podemos aceptar unha proposta que pasa de situarnos na cabeceira entre as comunidades financiadas, e aínda así insuficiente, a estar na cola. Non podemos aceptar un sistema que desprecia o que máis nos interesa que se teña en valor, que se teña en conta a dispersión, o envellecemento, criterios que a Galicia lle interesan e que pasan a ser prácticamente ignorados neste sistema. Non podemos aceptar que fondos adicionais de reparto discrecional de miles de millóns a Galicia lle toquen menos que as migallas, 60, 70 millóns de euros. Vostede quere que aceptemos todo eso simplemente por, non sei, facilitarlle un pouco, a facerlle un aclarado os líos que ten Pedro Sánchez, decir, no, por Galicia non vai ser, en ningún caso, señor Besteiro, digo unha vez máis, é increíble e intolerable que vostede defenda un negocio ruinoso para Galicia, señor Besteiro, non o podo entender, non o podo entender. Lle molesta que se baixen impostos. Digo, vostedes baixan impostos e despois piden financiamento. Sí, as dúas cousas. Se poden baixar impostos e reclamar o que nos corresponde. E ímolo seguir facendo. Ora, tamén a xente xa sabe o que lle espera. Se de vostede dependera, que creo que está bastante lonxe de que dependa de vostede, aquí non se baixa un solo imposto. Igual que a señora Pontón, que dixo que a baixada de impostos son buracos no orzamento. É dicir, a xente xa sabe o que ten que esperar de rebaixas fiscais se vostedes algún día tiveran a oportunidade de gobernar Galicia. A política aeroportuaria, vostede, outra cousa que non me creo que o diga en serio. Vostede non sabe, ou sí que sabe, que a política aeroportuaria é competencia exclusiva do Estado. Hai un organismo que se chama AENA, e que a solución que está proposta é unha solución que nos vende AENA, organismo estatal, e que nos apoiamos, porque nos parece a lógica. Que vostede diga que todo o que está pasando cos aeroportos é culpa da Xunta de Galicia. Insisto, esquecendo, supoño que intencionadamente, que non temos de dereito, polo menos, absolutamente ninguna competencia. Que vostede ignore, se ve que non lle contan as cousas importantes, que é unha proposta do Goberno Central que nós estamos apoiando. Que vostede faga preguntas absurdas intentando enfrentarnos non sei con quen. Quere decir, señor Besteiro, que vostede non entende nada do que é un problema importante. E rogo que se informe un pouco máis, porque senón vai ser imposible tomar estes temas en serio. AP9, presume da xestión socialista. Oiga, e recordo unha cousa, vostede, na campaña electoral, estaba eu presente, no debate que fixemos na Televisión Pública de Galicia, dixo que comprometeuse a gratuidade da AP9. E agora di que se sigue comprometendo, pero non sabe cando vai ser. Menudo compromiso, señor Besteiro. Así adquiro eu os que faga falta. No, xa será, cando, non sei. Así non vamos a ninguna parte, señor Besteiro. Mire, neste momento hai que saber por que o Goberno de Pedro Sánchez se está opoñendo esa gratuidade que lle contou a Comisión Europea e ten que actuar canto antes. Eses adiamentos sobre adiamentos que está provocando o Partido Socialista para discutir sobre este asunto se teñen que acabar. E mentras vostede apoie esa actitude, non vai ser creíble nesto tampouco. Os incendios de 2025 vostede tamén dixo que podían terse evitado. Oiga, dígame a fórmula máxica. Dende logo, se a sabe, non nos la conta. Si cree que os incendios son porque non os queremos, pois entón non entende nada. Mira, afortunadamente, os alcaldes do Partido Socialista tamén, os do Bloque un pouco menos, están entendendo que a colaboración é o camiño e que a limpeza é prevención, non é garantía absoluta de nada, pero, dende logo, un monte limpio, un monte ordenado, funciona moito mellor para a prevención de incendios. E se están sumando a esos convenios que propón a Xunta de Galicia doblando o orzamento, tamén falamos desto esta mañán, vostedes deso, por suposto, non dixeron absolutamente nada, e, polo tanto, estamos facendo todo o posible
para que algo que a Galicia non lle interesa en absoluto, a pesar, volvo a decir, de que é sospeitoso escoitares falar deso as súas advertencias, non se volva a repetir, se pode ser, en moitísimos anos. Pero se teñen solucións máxicas, xa están tardando en decilas. A lei de administración local, mire, había que reformarla, había que actualizarla, creo que é unha lei moi ben plantexada, que por suposto será obxecto de melloras. Para iso estamos nun proceso de diálogo, para iso pasará polo Parlamento, pero vostede, sinceramente, non está calificado, eu digo con todo respeto, para opinar dela. Vostede amenazounos cunha denuncia penal o día que falamos da lei por primeira vez sin coñecer o texto, señor Besteiro. Pero que tipo de credibilidade é esa para falar? Non poña esa cara, foi exatamente así, amenazou con accións penais sobre un texto que non coñecía. Oiga, que se a min casi acababa de ter eu o texto definitivo e vostede resulta que só opinaba sobre ele hasta ese punto. Un pouco de seriedade para ser creíble, señor Besteiro, senón é moi difícil. Di que eu non creo na cultura. Bueno, pois, e se queda tan ancho, pois é imposible discutir. Tampouco creo que pense eso sinceramente, pero mire, xa non entra en discusións. Si pensa eso, para que? É inútil. Pero si digo unha cousa, póñase as pilas, exerza polo menos unha mínima influencia e mande yo recado o Goberno, é un ministro que, non sei, doutro palo, que o Goberno de Sánchez, xa estamos vendo esos espectáculos, pero nos manda o recado de que non hai dereito que Galicia siga esperando polos beneficios fiscais cando estamos a punto de cumprir a mitad do ano anterior o Xacobeo. Isto nunca pasou, señor Besteiro. E, de logo, lle podo decir, isto as comunidades que sosteñen a Pedro Sánchez non llo fan. E a Galicia non podemos tolerar que llo fagan tampouco. Galicia non merece un goberno cautivo do populismo e que coquetea con Vox. Se hai moitas cousas que non dixo en serio, este o menos en serio que podo decir. De verdade, vostede cree que nos coqueteamos con populismos e que... No, perdón, estamos cautivos do populismo e coqueteamos con Vox? Señor Besteiro, lle traicionou o subconsciente. Cautivos do populismo xa sabemos quen está. E coquetear con Vox a súa maneira tamén sabemos quen o está facendo. Por lo tanto, señor Besteiro, mande o recado para lá. Mande o recado para lá. O meu goberno ten un problema de o meu goberno, o goberno da Xunta, supoño que ten un problema de corrupción e amiguismo con cargos de partido e con familiares. Que isto o diga o máximo representante do Partido Socialista. Cando están xulgando dende onte todo o que estamos vendo e o que nos queda por ver, eso é todavía para tomarlo menos en serio que o que acabo de decir, señor Besteiro. Igualdade tamén, home, co que temos visto últimamente con casos do Partido Socialista, non só en Madrid, tamén en Galicia, señor Besteiro, e cunha participación moi directa súa, tamén é para tomalo non demasiado en serio. En todo caso, mire, non quero afondar neso, e decir cousas que todo o mundo ten na cabeza, todos os galegos, pero en todo caso, se falamos de orzamento, non só a cuestión de orzamento, 4 veces máis que no goberno bipartito. Señora Pontón, empezou vostede na súa liña, nunca decepciona nas grandes ocasións. Empezou falando, estar bastante ben Galicia para dedicarlle, non sei que parte da súa intervención, pero unha parte grande o de sempre. O de sempre, pero mentindo. Mire, vou dicir unha cousa, señora Pontón, nós si recoñecemos o xenocidio. E o mesmo día que nós si recoñecemos o xenocidio, vostede non tivo a valentía, vostede e o seu grupo, para condenar os asesinatos de Hamás. Mortos de primeira e mortos de segunda. Para o Bloque, sempre é así. E mire, por moi trascendente que se poña vostede, que sempre se pon moi trascendente, me fala de unha alianza que teño eu co presidente de Estados Unidos, co señor Trump, me reitero no que lle dicen o señor Besteiro. E algo máis, nós non temos ningunha alianza, a Xunta de Galicia non ten ningunha alianza con Donald Trump, pero o Bloque sí que ten unha alianza
co partido que apoia a banda criminal que matou a decenas de galegos. E iso lles vai a perseguir sempre. Sí. E lles fastidia e como lle fastidia que llo diga porque é unha verdade que lles doe, llo diremos moitísimas veces. Logo xa foise o debate do Estado da Nación, xa se lle quedou pequeno isto e entonces empezou aquí a mandar recados para Pedro Sánchez sobre os gastos de defensa. Oiga, eso dígame en Madrid, teñen un diputado. O que pasa é que, claro, en Madrid non o poden decir, é o de sempre. Bravos aquí e en Madrid mansiños, en Madrid hai que apoiar. Entón ven aquí a decirnos que non se pode gastar en defensa e que hai que decirlo claramente. Oiga, si ten que mandar recados, mándeos directamente. E en todo caso, eu vou dicir unha cousa, señora Pontón. Como se nota que leva 25 anos aí sentada sin ter unha sola responsabilidade de goberno? Mire, me gustaría que fora un día a empresas como Eurovesa, a empresas como Navantia, a decir que os gastos de defensa hai que abolilos e que hai que pechar o que lle dá o pan a miles de traballadores, señora Pontón. Vaya vostede a decir eso. Esa demagoxia de non gobernar, de poder decir calquera cousa, algún día se ten que acabar. Falou de... Despois xa foi un festival, todo o que dixo. Un desastre absoluto. Os galegos son parvos, nos dan a súa confianza porque lles gusta constatar que todo é unha auténtica desgracia e que cada día nos levantamos intentando facelo peor. E acabar con este país, se somos capaces. E despois, cando lle pedimos a confianza, como todos son masoquistas, vostedes sempre os mandan a oposición e a nos dan a maioría absoluta. Ese é o relato político de como entenden vostedes a cultura política e o entendemento e o sentidiño dos galegos. Pois alá vostedes, alá vostedes. Fala de incumprimentos. Fala de incumprimentos. Nos fixo nos outro día sacounos, nos dixemos objetivamente 85% dos compromisos ou cumpridos ou en execución cando levamos a mitad da legislatura e non o levábamos. Cando sacamos ese balance, vostedes inmediatamente sacaron de urxencia un papel que, claro, oiga, que lles fagan millor, Incumprimentos. Primeiro, non entenden o que é unha legislatura. Oiga, se son objetivos de legislatura, teremos a legislatura para cumplilos. E se non fóramos capaces, o explicaríamos. Non entende. Vostede non pode entendelo. É que ningún minuto de responsabilidades de xestión, señora Pontón. Pero que lle fai os papeles debería sabelo. Non entende, despois non se entera. Oiga, hai medidas... Vou poñer máis exemplos. O Centro de Medicamentos Cartí, incumprido. Oiga, está funcionando. Lle invito, como as vivendas públicas, a velo un día. Documéntese, ou que lle fai os papeles que se documente un pouco máis das cousas que están feitas. Non se entera de outras cousas que, insisto, non goberna e non ten por que saberlo, debería saberlo con tanto tempo. Que hai cousas que non dependen só de nós, e nós comprometímonos ao hidroducto, por exemplo. Oiga, todo o que se nos pediu, se despois o Goberno Central non é preferente, debería serlo, pero ten outras prioridades noutros territorios, non é preferente defender ante Europa, non nos pode achacar ese incumprimento. E, por se acaso, para pechar o círculo, a contabilidade creativa. Como anunciamos, por exemplo, os psicólogos clínicos, estamos cumprindo exactamente o que dixemos que íbamos facer. Como os anunciamos no debate de investidura, como xa faláramos deles dicindo que se os galegos nos roban a confianza o faríamos no debate do 23 e como o ano pasado dixemos que este ano teríamos os que xa están traballando, se acaban de incorporar, son 3 incumprimentos, 3 anuncios do mesmo, 3 incumprimentos, a contabilidade creativa do BNG. Isto son as cifras. E así todo con cousas moito máis serias. Houve unha cousa que me chamou moita atención e me pregunto se vostede sabe como se fai eso ou se xa o fixeron algunha vez. Resulta que un goberno, un poder executivo, pode poñer e sacar xuíces á vontade. E o goberno dos xuíces se deixa perfectamente. Están esperando a que nos lle demos instruccións. Señora Pontón, eu xa máis me atrevería a decir eso. Pero sabe por qué? Porque eu goberno e teño responsabilidades e porque quero que os galegos me tomen en serio. Vostede, como se iso parece non importarlle moito, é capaz de decir estas burradas e estes disparates. Eu lle pediría aos xuíces que tomen nota de como conceptúa o Poder Judicial e a independencia o Bloque Nacionalista Galego. Logo falou de Altri.
que fastidiados están de que o expediente Altri caducara. Son os máis perxudicados, señora Pontón, teño que dicirlo. Sí, ademais é que cada día se lles nota máis. Farían todo o posible. Eu o sinto moito. Haber falado co señor Besteiro, decirlle que non se cargara a Comisión Eléctrica de Lugo. Pero o fixo, e polo tanto, non é para aplaudir, se vostede cree que sí, pero é que se lle acabou a teima o Bloque. Non foi o pobo, señora Pontón. Había xente a favor e xente en contra. Moita xente a favor tamén, porque confiaba nos informes que facía a Xunta de Galicia. Pero, en todo caso, é un asunto que chegou a ser imposible. E vostedes non acaban de aceptalo. A pasteira que lle gustaba o Bloque, todas esas cousas que tantas veces lles leemos literalmente do que decían e que despois, cando vostede volveu a perder outra vez, por terceira vez, as eleccións cambiou completamente de criterio, pois nos aplicamos a legalidade para autorizar cousas e para non. E eu sinto moitísimo que este tema pois xa non sexa un elemento de confrontación diaria como vostedes estaban intentando. Sinto moito, señora Pontón, pero é o que hai. Dixo tamén que non conseguimos un solo proxecto industrial en 17 anos. Isto o día en serio. En 17 anos non se instalou nada en Galicia. Está bastante máis desconectada da realidade do que parece. E parece bastante, señora Pontón. E parece bastante. Dende logo, eso sí, non será porque vostedes non fan todo o posible para que, efectivamente, non se instale ningún proxecto industrial en Galicia. Os do non por sistema, os do non de principio, os do non por si acaso. Xa lle digo, eu non me creo en absoluto, nin eu, nin mensa maioría dos galegos, que vostede lle gustaría decir que veñen proxectos industriais para Galicia. Non, señora Pontón. Vostedes decidiron que canto peor, mellor. E, polo tanto, canto menos instalacións e canto menos riqueza se crea en Galicia, vostedes, por intereses partidistas, pensan que é mellor porque iso lles vai axudar a chegar ao poder. Nin lles vai axudar, nin é bo para Galicia, señora Pontón. E cada vez será máis evidente. O das baixas laborais, que conste que xa mo temía, o comentábamos, dice, bueno, os de sempre van a decir o de sempre. Resulta que un problema estrutural de Galicia, un problema que hai que atallar. Expliquei esta mañán, todos aqueles que legitimamente teñan que estar en situación de baixa, os primeiros en apoialo, faltaría máis, como ten que ser. Pero as administracións tenemos que reaccionar frente a algo que está lastrando a nosa productividade. Reaccionar con instrumentos dentro da legalidade. E vostede fai o de sempre, esa reducción simplista, esa reducción facilona e demagóxica. Ahora resulta que isto o facemos, como dixo, por favorecer a privatización a través das... Eso foi o que dixo. Sí. Señora Pontón, mire, eu lle diría que fale con... Non ten que ir a grandes empresas, que algunha vai. Non ten que ir a... Ten que simplemente falar con calquer autónomo que sexa empregador, que hai moitísimos, e escoitalo. E a partir de aí se dará conta, como lle dicía antes, do desconectada da realidade que está. E cada día máis, sin demagoxia, con valentía, afrontaremos este problema. Sin ninguna dúbida. E que saiban todo o mundo que como nos proxectos industriais, como na creación de riqueza, como en todo aquilo que signifique progreso, o BNG estará en frente porque pensa que lle pode beneficiar. Tarifa eléctrica galega, outra perla clásica. Oiga, se é tan boa, por que non hai ninguna comunidade autónoma que teña isto? Ah, sí, hai varias, sí, señora Pontón. Non hai ninguna, por algo será. E en todo caso, se vostedes o saben, si no primeiro pacto, que xa nin se acordan, porque xa non se acordan ni do segundo, que en teoría está vigente polo que lle deron a investidura a Pedro Sánchez, decían que, como saben que non pode habela, que o Goberno se comprometería a estudiar tarifas eléctricas diferenciadas por territorios, por comunidades autónomas. Por isto, e tomaron o pelo en todo, en isto tamén, e non fixo nada. Pero vostede sabía de sobra que iso non é posible, e que non funciona, e que todos os expertos económicos abogan por non ir por aí. Pon de exemplo a Muras, está moi ben, por varias razóns. Primeiro, se lle parecen grandes beneficios, que non os critico, estará feliz de saber
que os beneficios, os primeiros do primeiro parque público propiedade de RDG son o doble dos que ofrece Muras. O doble. Segundo, saberá que esos beneficios que ofrece Muras salen do canon eólico, que vostedes, como todo, combatiron con toda a forza e se opuseron. E ora resulta que é algo que lles vale moitísimo. E terceiro, si o que hai en Muras é o modelo eólico do bloque, a Sete ten que saber que son 371 aeroseradores para 577 veciños. Por fin sabemos o que se refire ao bloque cando di eólico sí, pero non así. Así é como queren, así é como queren. E a repotenciación, ese silencio cobarde, ese deixar a Xunta sola frente ás eléctricas que supuseron dende o principio a que elimináramos a maioría dos muiños, esa contaminación visual que hai en moitos montes, cando atacaron eso directamente, por suposto, a complicidade do Partido Socialista, ese recurso plantexado por Moncloa, que les apoyaron, como todo, pero a complicidade do bloque demostra moito as súas incoherencias e, no fondo, a súa enorme cobardía. Listas de espera. Oiga, só esperaba do, valga a redundancia, do señor Besteiro, se decía ninguna crítica á ministra, pero que vostedes nin siquiera nomeen a incidencia e a chulería desa ministra que está provocando o aumento a listas de espera por non querer negociar, eso fala moi pouco do seu nacionalismo supostamente valiente, señora Pontón, e demostra que nin é valiente, nin no fondo é nacionalismo. Servicios sociais privatizados, outro mantra. Mire, imos a ir, por non cambiar de exemplo, a alusión que fixo o señor Besteiro. Servicio de asistencia no fogar. Dos tres concellos, as tres cores políticas do municipalismo galego. Sabe cal é o partido que, vamos, os gobernos municipais gobernados, que partido neses gobernos municipais o terceiro no ranking, é dicir, o que menos privatizou os servicios de asistencia no fogar? Señora Pontón, o Partido Popular. Sabe cal é o segundo? O Partido Socialista. Sabe cal é dos tres partidos que gobernan municipios quen privatizou máis servicios de asistencia no fogar? O Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Por tanto, que nos ven contar? O último, Concello de Santiago, por certo. Violencia machista. Vostedes non foron capaces de criticar a lei de solo sí e sí. Cando gobernaron no bipartito tiñan 4 veces menos recursos económicos dos que pusemos nós. Seguimos sendo, é certo que eso empezou no bipartito, foi unha medida que consideramos aceitada, somos a única comunidade autónoma que a día de hoxe mantén axudas periódicas para vítimas de violencia machista. Por lo tanto, non nos dé leccións. Nesto menos que en nada, señora Pontón. Rebaixas fiscais son para vostedes, ao dixen antes, buracos no orzamento que tome nota os contribuintes, de que se algún día teñen ocasión, o primeiro que deben facer é recuperar todas as baixadas que nos instauramos e probablemente subilos moito máis. Filosofía BNG en estado puro. Vivendas. Primeiro, fale co alcalde de Pontevedra, que está demostrando intelixencia, está colando coa Xunta de Galicia. E, por certo, veña a Pontevedra, ali o mellor se sinte un pouco máis cómoda, estaría moi ben, é a miña cidade, unha cidade que estou orgulloso, e veña a ver esas supostas promocións que están rematándose e que son o exemplo de colaboración por encima de cores políticas. Esas bloques de edificios que, según vostede, non existen, están aí para demostrar unha vez máis a súa demagoxia e a súa desconexión coa realidade, señora Pontón. Sexa valiente e veña a ver esas promocións. Me ofrezco a ir con vostede. Que lle parece? Que lle parece? E, por certo, fala de, primeiro, entérese ben, eu creo que non sabe que dende a lei de orzamentos deste ano as vivendas teñen protección pública permanente. Por lo tanto, non se poden vender sin perder esa protección e hai que vendelo a alguén que cumpla as condicións. E segundo, falaba de moitísimas vivendas de protección pública que se venderon en Mercado Libre nos últimos anos. Sabe que vivendas son? As 10.000 que por decreto bipartito perderon a calificación de públicas para ir ao Mercado Libre. Enhoraboa, señora Pontón, porque vostedes foron os responsables de todo iso.
Chiringuitos. Vaya nacionalistas, vaya nacionalistas. Resulta que vostede o que saca, ni unha sola mención, estiveron calados durante todo o proceso de recurso ante o Tribunal Constitucional coa lei do litoral, non dixeron absolutamente nada, nacionalismo cobarde unha vez máis, e resulta que ao final, agora tamén, coa modificación que queren facer pola porta atrás do Regulamento de Costas, ni unha palabra, non vamos a ofender os amos, outra vez a mansedumbre en Madrid, resulta que a queremos para autorizar chiringuitos. Sí, sí. ¿Sabe cantos chiringuitos autorizamos este ano? 5 máis dos que xa estaban autorizados polo Ministerio, de 309 a 314. Fíxese, facer unha lei e pasar todo o que pasamos para 5 chiringuitos, iso demostra tamén, son as cifras. Sabe que é a diferencia? Que ahora damos seguridade xurídica e somos moito máis áxiles. Eso é a diferencia. Protección do galego, señora Pontón. Se tanto lles preocupa o galego, por que non se incorporan todas as conversas que estamos tendo, os traballos para o Pacto pola Lingua? Por que se queren quedar fora? Para decir despois sempre o que falla o nacionalismo, que falla o bloque, non lle gusta nada máis que aquelo que vostedes poden decir de principio a fin. E como esta, afortunadamente, non poden, se quedan fora. Mire, vou a dicir moitísimas veces, a maioría do pobo galego estamos todos orgullosísimos da nosa lingua. É un tesouro que temos que conservar. Esta mañán falei de todo o que queremos facer, pero somos orgullosamente bilingües e non queremos inmersión, nin en galego, nin en castelán. Entérense dunha vez, señora Pontón, entérense dunha vez. Mire, sabe que? Por facerlle un resumen da súa intervención. Vostede falaba de estancamento. Falaba de que todo lle soa o mesmo. Estou de acordo. Pero cando fala de estancamento e que todo lle soa o mesmo, señora Pontón, non mire para min. Mais ben mire para vostede os seus 25 anos sentada aí, señora Pontón. Mire para eso, mire para eso. Escoitamos ao longo desta xornada, ainda nos queda todavía unha última intervención de todo. Escoitamos propostas do Goberno, críticas da oposición, está no seu dereito, pero como era previsible, baseadas non por sistema. Pero eu quero destacar algo importante que facía ao principio desta intervención, a normalidade extraordinaria, non diría ser extraordinaria, que supón que estemos facendo este debate. Aquí hai balance, aquí hai proxecto, aquí hai iniciativas e todos os grupos poden opinar sobre elas, teñen a oportunidade. Aínda que as opinións dos de sempre resulten as de sempre, non. Eu quero seguir falando do que importa aos galegos, da súa vida cotiá, dos retos, das dificultades, das alegrías do día a día, e creo que poder falar desto di moito a favor de Galicia. Aquí en Galicia facemos, e hai que seguir facendo, política falando do que é necesario, do que deben facer os gobernos. Non hai que falar de excusas, hai que falar de cumprimentos. Non hai que falar de imposicións de grupos minoritarios. Hai que falar do programa que gañou as eleccións, que para iso nos den a confianza aos galegos. Non hai que falar de pretextos para non aprobar uns orzamentos, esos o fan outros, e outros os defenden. Non falamos de tapar escándalos, falamos de xestión. Non falamos de castelos no aire, promesas que nunca chegan e fanse repetidamente. Falamos de cousas concretas, de vivendas nas cidades e nas vilas, de propietarios que recollen chaves, de xente que ten oportunidade de ter unha vivenda digna. Non falamos de subidas de impostos, non reivindicamos as subidas de impostos como fan vostedes. Falamos de baixadas, sempre que se poda e de xeito responsable. Non falamos de divisións que separan, que afastan, que desaniman. Falamos do progreso que une. Non falamos de proxectos ideolóxicos ou persoais de supervivencia que sempre son sectarios. Falamos dos intereses de Galicia e dos galegos e das galegas. Falamos, en definitiva, do que lle importa a xente. E iso pasa porque hai un goberno que tivo a confianza porque a xente nos votou. E iso marca diferencias. En España cada día máis. Señorías dos partidos, dos grupos de oposición, os galegos creo que teñen dúas certezas que demostran cada vez que se lles pregunta. A primeira é que vostedes
especialmente algúns e algunhas, nunca se van a mover do non. Por diferentes razóns, pero ao final a postura e a conclusión é a mesma. Pero a certeza máis importante é que saben que a Xunta e o partido que a sustenta nunca se vai mover de outra cosa moito máis importante, que é cumplir os compromisos, cumplir a palabra dada. Reivindico, como facía esta mañán, o valor de ter palabra, moito máis en política, de cumplir co deber, de cumplir servindo a Galicia. Non vamos a mirar, como fai o PSOE, constantemente o goberno de Sánchez, porque a Sánchez queda acreditado, señor Besteiro, que cada día lle importa menos Galicia, se que algún día lle importou algo. E o BNG tamén mira fora, non son os nacionalistas que pretenden facer ver, e quere traer por aquí modelos que separan, que dividen, que crispan, que teñen un historial do que se avergonzan, vostedes tamén, e se ve cada vez que o nomeamos. Nos miramos a Galicia, e miramos o que somos, miramos o que fixemos, o que temos que facer, e sobre todo o que queda por facer, o que queda por acadar. Eu digo moi claro, ese modelo que seguimos non está fora, o modelo está aquí, ese modelo é Galicia. Ten que ser unha Galicia que funciona, unha Galicia que cumpre, unha Galicia que medra con sentidiño e unha Galicia que suma, como os galegos. Non queremos, eu non quero importar a Galicia a política tóxica que xa temos noutros lugares e que tardará moito tempo en irse. A política tóxica de outras administracións, de outros políticos que só queren sobrevivir. Ao contrario, queremos exportar a Galicia calidade, esa que vostedes ridiculizan porque non entenden nada, cada día entenden menos. Galicia non vai seguir rutas equivocadas que nos marquen dende fora. Galicia ten que marcar o camiño. Moitísimas gracias. Gracias. Réplica dos grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias de novo, presidente. Bueno, eu leveime antes unha pequena sorpresa, porque eu tiña entendido que aquí interviña o señor presidente da Xunta e en base á súa intervención pois os demais grupos facíamos unha valoración do que dixera, un comentario de texto similar. Pero resulta que o señor Pazos Couñago, en vez de facer unha valoración do que dixera o presidente, polo menos durante un amplio período de tempo, valorou as intervencións da oposición. Eu quedeime descolocado, porque eu dixen, bueno, aquí vimos para falar do que di o presidente, non. O señor Pazos Couñago, en vez de valorar o que dixo o presidente, estuvo valorando o que dixen eu, o que dixeron o resto dos grupos, bueno, cada un di o que queira. No, pero eu tampouco, non digo tampouco por mal, quero dicir que, bueno, se a dinámica é esa, pois, bueno. Entonces, o señor Pazos, voulle contestar moi breve porque realmente eu venía aquí a hablar de lo que dicía o presidente de la Xunta. Pero, bueno, terei que dicir algo do que dixo vostede. Díxome que sospeitaba que eu era unha especie de Dr. Jekyll e Mr. Hyde, que me comportaba dunha maneira no Concello de Ourense e de outra maneira no Parlamento. Bueno, non vexo por que ten que dicir eso. En todo caso, dixo que atribuía eso que podía, como posibilidade, a unha debilidade parlamentaria de miña ou do meu grupo. E voulle dicir unha cousa, eu non me sinto en absoluto titular dunha debilidade parlamentaria. Eu aquí teño un voto como teñen todos vostedes, aquela bella consigna, un hombre, un voto, diríamoslo agora, unha persona non un voto. Teño o dereito aos mesmos períodos de tempo nas miñas intervencións que o resto dos grupos,
que os use ou non os use xa é unha cousa que deixo ao meu criterio, lóxicamente. Pode vetar unha declaración institucional, porque precisa ser unanimidade, quer dicir que non sei a que ven eso de debilidade parlamentaria. Vou dicir unha cousa, aquí faise moitas veces valoración dos resultados electorais, fan os vostedes sistemáticamente, fan unha interpretación dos resultados. Eu vou tamén dicir que o noso grupo, o noso partido, un partido prácticamente local, acadou representación nesta Cámara con un diputado que son eu, cousa que non lograron partidos de categoría nacional. E voulle tamén lembrar unha frase que me gusta moito, que non sei cando leína fai moito tempo, decía, o primeiro paso é a mitade do camiño. O primeiro paso é a mitade do camiño. Se quer dizer que cando das o primeiro paso levas un traballo feito inconmensurable. O difícil é o primeiro paso. Bueno, pois o primeiro paso do meu partido foi este, no Parlamento. Entonces, o futuro dirá o que teña que decir. E logo meteuse a falar de cuestións do Concello de Ourense. Non as vou a repetir, unhas cuantas, vou dicir unha cousa, algo lle dirían os compañeiros, porque vostede seguramente sabe de primeira mão tanto do que suceda no Concello de Ourense como eu do Concello de Redondela, que xa tamén lle podo dicir que non é moi poiquiño. Quer dicir que podría lle responder algunhas cuestións das que falou, pero non vou perder o tempo porque pareceme tan pouco pertinente falar das cuestións dos concellos concretas e particulares, sobre todo cando todos ustedes teñen representantes tanto no Concello de Ourense como na maioría dos concellos galegos, como tampouco me parece demasiado pertinente falar de cuestións do Estado cando todos vostedes teñen representacións nas Cortes españolas para falar deses temas sin ter que traelos a debate aquí. Por eso, tanto por un lado como polo outro. Non sei por que temos que falar de cuestións que se debaten no ámbito municipal, e xa para iso teñen representantes nos concellos, como tamén me parece a veces pouco consecuente tratar de temas do Congreso dos Diputados ou do Senado cando todos teñen ali tamén xa seus representantes. Eu, salvo que algunha vez se me escape, habitualmente adoito a ceñirme a cuestións do Parlamento e cando falo de algunha cuestión do Concello de Ourense ou de outro sitio é porque hai algunha relación, como nos casos en que dixen, en que son demandas que facemos a Xunta de Galicia ou ámbitos autonómicos. Bueno, eu teño que agradecer que me contestar, que valorara a miña intervención, señor Pazos, porque eu fago miña aquela frase que decía Picasso, que falen de un inda que sea ben. No, sí, é así, que falen de un inda que sea ben, é así como é. Pois gracias por falar de mí. Bueno, outra frase que yo oín alguén fai moitos anos, creo que escribiu un filósofo, decía: a maioría da xente non quere cambiar o mundo, a maioría da xente o que quere é que lle vaya ben no que hai. Eu tamén penso que é así, que a maioría da xente o que quere é que lle vaya ben no mundo que hai, ou de cambiar o mundo, pois bueno, pode ser unha minoría de persoas que pretendan cambiar o mundo, e desde logo entre a clase política pois hai moita xente que é así, lóxicamente para iso está a política, pero digamos que o grosso da xente o que quere cambiar que lle vaya mellor no que hai. No meu caso, no caso da miña labor aquí, teño moi claro para que me votaron en Ourense, e é como é difícil cambiar o mundo, por lo menos a corto plazo, que lle vaya a Ourense millor no que hai. E qual é o mundo que hai? O mundo que hai agora mesmo en Galicia é que goberna o Partido Popular, con maioría absoluta. Por lo menos durante 2 anos que quedan, salvo, non sei, salvo algún imponderable verdadeiramente excepcional, quedan 2 anos no que o mundo que hai desde o punto de vista político é un goberno do Partido Popular. Iso é o que hai. Entonces, dentro do que hai, e tal e como pensamos que hasta dentro de 2 anos non existe posibilidade de cambiar o mundo, de cambiar ese mundo, de cambiar ese goberno, o que pretendo é que a Ourense lle vaya mellor no que hai. O sea, que lle vaya mellor a Ourense presionando a este goberno que é o que hai. E por eso, pois, eu son bastante, pois, pragmático, sen demasiadas aspiracións utópicas ou crónicas, e falo desta clase de cousas. Por exemplo, non discrimine máis a Ourense, provincia de Ourense, nos programas do Xacobeo.
non discrimine máis Ourense nesa reticencia a facer soterramentos que son necesarios na cidade que fan con asombrosa facilidade noutros lados. Falo, por exemplo, pois do soterramento do Otero Pedrallo, do soterramento do Concepción Arenal, que estamos demandando, que non sei por que en Ourense non se poden facer cando se fan o de Parrote na Coruña e outros moitos que son pois consumen unha cantidad inxente de recursos, pero que parece ser que para aí non hai problema, non? Queremos un complexo deportivo, sustituir o campo de fútbol do Couto por un complexo deportivo pois moderno do siglo XXI, témolo dito moitas veces nas comisións, que noutros sitios non hai ningún problema en facelo, unha cousa como é debido. Aí en Pontevedra non hai ningún problema con un centro de alto del rendimiento a tutiplé. En Ourense, todas esas cousas parece que hai que pedilas. Aí sí que falaba o señor presidente de que non quere conformarse que as migallas que callan do goberno central. Pois nós tampouco queremos conformarnos coas migallas que callan do goberno autonómico desde Ourense. Un polideportivo novo, que se pode facer, por exemplo, mire, ese polideportivo, ese campo, que é un campo de fútbol que se teria que convertir pois nalgo moito máis complexo, rocódromo, lugar local, para eventos, faríase por 20 millóns de euros que ustedes están empeñados en darlle a Vigo, inda que non os queren, por poñer un exemplo. Bueno, como hoxe estaba xente moi poética, o señor Pazos estaba especialmente sembrado, como se día moitas veces, pois acabou o señor Rueda na súa primeira intervención co eslogan Galicia calidade, e o señor Besteiro logo cambiou pero non me acordo como foi o cambio, pero bueno. Entón eu vou poñer, en vez de Galicia calidade, vou poñer Ourense prioridade, que rima. E como unha cousa non é incompatible coa outra, vou facer un pareado que non me lo habría planteado. E sáleme así: Galicia calidade, Ourense prioridade. Galicia calidade, Ourense prioridade. Se alguén quere convertirlo nun estribillo pon a canción, doi os dereitos de autor. Gracias. Pois sin haberlo preparado te ha salido un pareado. Bueno, Grupo Parlamentario Socialista, señor Besteiro. Era Galicia caridade. Agora quedou claro. Moi ben. Bueno, señor Rueda. Señor Rueda, de non a guerra, nada de nada, claro. Eso non tuvo tempo de pensalo. Bueno, xa mo dirá agora, que vai dicir que sí, firmemente, ese non a guerra e sin ningún tipo de peros. Falemos de vivenda. Falaba ahora de que a xente se apuntaba máis ao rexistro de demandantes de vivenda pública porque ahora vían que a cousa iba en serio. Antes foi unha coña antes, os últimos 17 anos. Agora vai en serio. O sea que o que pensa todo o mundo que, oye, voume apuntar ao rexistro de vivenda porque non teño vivenda, porque teño unha necesidade. Vostede dice que non, que é unha confianza cega nos novos proxectos edificatorios de vivenda pública da Xunta de Galicia do Partido Popular, ese mismo partido que durante 17 anos non fixo vivenda pública. Bueno, si non se convence o que non quere, nin se conforma o que non quere. 31.507 persoas, galegos e galegas, que se apuntan a ese rexistro de demandantes de vivenda pública. Mire, 22.856 deles apúntanse ao aluguer. Isto é un mensaxe claro. A xente aposta polo aluguer. E, por tanto, nese sentido, lle están mandando un mensaxe claro, non? Que moitos teñen dificultad para mercar, pero sí apostan pola medida do aluguer. Si tuveran vivenda, claro. Hai vivenda baleira en Galicia? Sí. Mire, xa non lle digo as 500.000 das que se falan en algúns censos estatísticos. Vamos a poñerlle un quinto, 100.000 vivendas que poda haber. Bueno, esas vivendas son as que a Xunta comprometida podría poñer no mercado do aluguer, intermediando, dando garantías aos arrendatarios e tamén aos arrendadores.
unhas garantías de tempo, eso sí, con compromisos por parte de ambas as dúas bandas. Un compromiso por parte do arrendador de manter unha renta moderada. Que a confianza e que a garantía que impón o público, que impoñería a Xunta de Galicia, intermediando e operando no mercado. Eso que é o que non queren facer vostedes. Execución orzamentaria da Xunta de Galicia nos últimos 17 anos. Claro que sí, señor Rueda, vostede leva 17 anos no goberno. Ou é que renuncia á política que fixo o seu partido durante eses últimos 17 anos? Orzamentos en eses anos, do 2009 ao 2026, 997 millóns. Executados 470. Esa é a súa condena. Eso é o que fixeron durante os 17 anos, por certo, nos que está vostede no goberno. Vivendas baleiras, necesidade de chegar ao lugar, quen está máis penalizado por esa falta de vivenda, que son os mozos e as mozas, e as familias que teñen dificultades para chegar a fin de mes porque non teñen disponibilidade económica, porque o seu salario non lles chega para cubrir as súas necesidades de vivenda. Apostamos por unha medida do Banco Público ao lugar, pero vostede todo o que sexa intervir no mercado lle parece unha obscenidade. Falábamos de sanidade. Eu creo que todos que estamos aquí recordamos cando nosotros pedíamos cita para a atención primaria e o día seguinte ou 2 días despois recibíamos esa atención. Cando íbamos a pedir unhos análisis nos extraían o sangue e aos poucos días, 4 días, que va, menos, 3 días, tiñamos o resultado desas análisis. Eso é ciencia ficción neste país, porque fai pouco que era así, eu o lembro. Agora temos que esperar, sí, dice vostede, pola folga. Oiga, mire, que a folga foi o 43% dos que non chegaron ao cupo de máis de 4 días, que non chegaban aos 4 días que vostede se propoñía como obxectivo na atención primaria. Pero é que antes desa folga, por certo, según vostede seguida minoritariamente, por tanto, con pouca afección sobre eso, no ano anterior, no 25, o porcentaxe se moveu durante todo o ano 25 entre 32% e 39% de xente que non chegaba a eses 4 días que vostede tiña prometido. Lle parece un funcionamento normal. Un de cada 4 non conseguiu cita no sistema, pero iso é normal. 378.749 personas en lista de espera, máis de 50.000 da última oleada nas listas de espera, e a vostede lle parece normal. Medran os seguros privados e lle parece normal. Por qué? Porque a xente dice, oye, se non me van a atender, vou facer un seguro privado, claro. Medran un 20%. Bueno, a mellor é un síntoma dunha gran actividade económica, que a xente inviste, lóxicamente, porque considera que é super necesaria esa opción. Pero iso dá unha marca de como se está percibindo o servicio da sanidade pública, punteira, e como se percibe a necesidade e a realidade da sanidade privada. E aquí xa vai pa nota, baixas laborais, unha preocupación enorme. Temos unha preocupación polas baixas laborais. E digo eu, pero logo que nos está dicindo, que os que dan as baixas laborais, os médicos e médicas de Galicia o fan dunha forma indecente, non o fan dunha forma consciente, non responden... Bueno, eu desde logo non lle dou a baixa aos traballadores. Quen lle dá a baixa ou lle confirma alta, creo que é un médico, é unha médica. Pero vostede parece que lles bota as culpas desas baixas elaboradas. Algo falla no sistema. Pregúntelle ao presidente do Parlamento, que é inspector médico. A mellor por aí podían funcionar as cousas dun xeito diferente. Pero en todo caso, vostede responsabilizou dese número alto de baixas laborais a quen dá a alta ou a quen dá a baixa, que son os médicos, non son eu, nin é vostede. Falaba en relación ca atención primaria e hoxe todos os sondeos de opinión marcan que a percepción que teñen os galegos e galegas sobre a atención primaria é moi deficiente. E é, na percepción dos galegos e galegas, o principal problema que ten a nosa sanidade pública. Xa non lle falo en que posto estamos na percepción no ranking de todo o Estado. Esperaba que falara de financiación autonómica, señor Rueda. Claro que sí. Dedicoulle 10 segundos na súa primeira intervención. Dunha hora e media, dedicoulle 10 segundos. Sí, oiga, está aí, 3 líneas clavadas, 11 minutos. Un presidente que se precie e que defenda un sistema de financiación autonómica. Mire que non se leva falado de financiación autonómica aquí en Galicia, de si boa, mala, esta, a outra, o concerto, non concerto, financiación singular. Mire que non se leva falado desto, non? Vostede incluso falou en decembro do 2024, falou, claro, daquelas, en decembro do 2024, el bulo e o fake era que iba a haber condonación da débeda solo para Cataluña. E claro, naquele momento non se falaba de financiación autonómica. Entonces, vostede se veu arriba e dixo públicamente:
Galicia necesita, e voulle reclamar ao Estado, 500 millóns para cubrir os servizos públicos, porque é o déficit que estimamos naquel momento. Decembre de 2024. Claro, daquelas nadie falaba de financiamento, falábamos de que a condonación da débeda se iba a producir e só para Cataluña. Ao final veo a condonación da débeda, claro que sí, e chegou para todos os que estamos no réximen común, non para os que están en outras fórmulas como o concerto ou cupo, Navarra e País Vasco excluídas da condonación da débeda. E tampouco nos gusta. 4.010 millóns. Para redondear, mire vostede a cifra de 12.010 millóns de débeda no noso país, pois ora podíamos quedarnos con 8.000. Que dicen que non é boa. Isto non entende ninguén. Digo, eu sento ser reiterativo, pero non entende ninguén. Cando mutualizamos a débeda europea é bon, non? Cando fixemos cando os fondos europeos, a decisión da Unión Europea de mutualizar a débeda de todos os Estados, eso foi unha boa decisión. Non dixeron vostedes, os galegos vamos ter que pagar a débeda dos rumanos. Non, pareceulles ben. Ahora que se fai un sistema de mutualización da débeda, lles parece fatal. E sabe por que lles parece fatal? Porque desde Madrid lles dixeron que non o fixeran. Porque vostede, reiteradamente, ven aquí e nos dice, oiga, os seus compañeiros do Partido Socialista en Asturias e en Castela-A Mancha, oiga, están a favor da condonación da débeda. Vai ter que cambiar de exemplos. Están a favor da condonación da débeda. Non llo dicen esas nas reunións cando se xuntan? Si, me diciu públicamente. Hombre, pois logo terá que volver a chamar ao presidente da Xunta, do presidente do Principado, que acepta públicamente a condonación da débeda. Dixolle que non. Pero como se fía? Asturias dice sí, a condonación da débeda. Si, pois estamos na condonación da débeda. Despois vamos co financiamento. Estamos coa condonación da débeda e Adrián Barbón, o presidente de Castela-A Mancha, dice que sí que van a aceptar. Claro que van a aceptar, porque lles parece boa a condonación da débeda. Vostedes non. Bueno, algúns, os de Valencia están encantados. Os do Partido Popular non dicen ni moi, os de Murcia nin lle conto co sistema de financiamento. E agora é así, cando ten que explicarlle a todo o mundo que lle reduzcan a débeda a Galicia é malo, bueno, como explican vostedes as cousas, non? Porque, ao final, evidentemente, xa sin poñer ningún exemplo, nin pensar que esos cartos se podan investir en servicios públicos, que se pode, eso sí, actuando sobre a faceta e a parcela dos ingresos fiscais, claro que sí. Pero xa partindo deso, coincidiremos en que a situación financiera de Galicia é millor con 8.000 millóns de débeda que non con 12.010 millóns de débeda, non? Hasta aí podemos chegar. E é aquí cando un presidente de primeira que leva falando e desprestigiando o sistema de financiamento autonómico ven a esta tribuna e defende cal é o seu modelo de financiamento autonómico. Pero non tuvemos a suerte nin o placer de escoitar cal é a súa posición. Nós, o resto de partidos, temos unha posición. Discutímola, podemos estar de acordo ou non, eu non comparto a decisión de financiamento autonómico do BNG, pero entendo as súas razóns políticas, pero non as comparto. Pero a do Partido Popular non a coñezo. máis alá de que lo que es de todos lo decidimos entre todos. Hombre, un pouco de liderazgo nesta cuestión, non? E non superemos eses. A mellor é que o problema que hai é que non lle deixan falar deso. Ese é o problema. Porque o que quero traer aquí, o que trouxen aquí neste debate, é que partamos desa cifra e mellorémola. Pero para iso hai que falar co goberno. Non se pode dar a escapada por resposta. E, sobre todo, vostede ten que garantizar que o acordo tamén o ten cas comunidades autónomas do Partido Popular. Non é capaz, porque non teñen unha posición, non son capaces de vir aquí a defender o financiamento autonómico. Cando eran 587 millóns e vostede pilla 500, é un desastre. A condonación da débeda, nada de nada. Non nos negamos a falar co goberno porque eso, claro, queda mal. Non podemos falar porque lle prometimos a Feijóo de que non falaríamos e que deso seríamos absolutamente dilixentes. Incluso plantearíamos algún recurso de constitucionalidade que supoño que está a caer. Sea valente. Plantee un esquema, o seu modelo de financiamento autonómico. Traiga aquí a aumentar competencias en capacidade fiscal, en autonomía fiscal. Seamos capaces nós tamén de recaudar máis impostos. Aí xa nos veremos como estamos ca conta, non? Porque cando se trata de facer bonificacións fiscais, baixar impostos está ben, pero se tuveran vostedes a responsabilidade de recadar os impostos directos que recada o Estado, xa veríamos como nos lucía o pelo. Aí sí que non queríamos ter autonomía, porque neste país quen cobra os impuestos xa sabe quen é, Pedro Sánchez e os alcaldes e alcaldesas, porque a Xunta de Galicia, aínda que ten a responsabilidade, ten unha capacidade de gasto público por riba do 40%, non recada impuestos, faltaría máis,
Por tanto, así non teño que repostar diante dos veciños e das veciñas sobre os servizos que a Xunta de Galicia presta. Pero como lle falta valentía para pedir ese autogoberno, que, por certo, falando de autogoberno e falando de competencias, señor Rueda, xa sabe vostede que a máis competencias, maior financiamento. Bueno, o panorama que poden enseñar vostedes non é comparable. Por suposto, non co goberno que presidiu Emilio Pérez Touriño, que conseguiu 10 competencias en 4 anos. O brillante bagaxe da Xunta de Galicia do Partido Popular é unha en 17. Non estamos para chufarnos, En materia de industria, agora volveu outra vez o hidroducto. Tiñamos entendido que xa esa posición estaba defendida tanto polo goberno como por Enagás. En todo caso, vostede sabe perfectamente que esa reconsideración a 5 anos se basa fundamentalmente en que a produción de hidróxeno non vai a chegar hasta esa fecha. Por tanto, vostede o sabe absolutamente. Bueno, pode negalo ahora, pero se o nega, evidentemente, estará demostrando pouco cuestión e pouco coñecemento sobre a cuestión. A única medida industrial é ampliar o capital público de recursos de Galicia. Non nos dicen quento nin como, que tamén me parece, pois de vir aquí a anunciar esa medida estrela, o lógico é que nos dé máis información sobre eso, porque dá a sensación que xa vamos a ter o mismo lío que con Altri, que non vamos a poder ter información, que isto é unha empresa tamén participada por privados, non sabemos se todo o desenvolvemento de capital está feito por todos, cando será, teño ganas de ir a esa xunta, inda que sea como invitado, non como accionista, pero teño ganas de ir a esa xunta xeral de recursos de Galicia para ver o que se fala, previsións de beneficios, en definitiva, estas cousas que lle preocupan aos accionistas nas empresas, non sei se o saben, pero os accionistas cando chegan ali queren preguntar que hai de lo mío. Bueno, pois esperemos a que efectivamente esa xunta xeral se faga e veiremos esa aposta por esa cuestión, non? Bueno, presume vostede dos plans estratégicos industriais, 14, prácticamente, salvo algún, están casi todos paralizados. E por qué? Porque chegan fondos europeos, chegan fondos do Estado, pero outras comunidades, cando apostan realmente por unha iniciativa, están dispostas a poñer tamén cartos da propia autonomía. Sí, hai moitas autonomías, algunha do Partido Popular, Valencia, por exemplo, que apostan por unha iniciativa estratégica. Cando todo é estratégico, créame, señor Rueda, nada é estratégico. E ese é o problema que teñen vostedes, o que teñen tamén con Altri, porque non tiñan plan B. Todo apostado a Altri, todo. Porque non había outros proxectos industriais para a provincia de Lugo, claro que non. Onde estaban? Que levamos traballando con esos proxectos industriais de Lugo a intemerata, non? Eu lembro, cando era concelleiro no Concello de Lugo, e vostede xa defendía aquel Lugo Impulsa. Onde vai, 25 anos, Sí, eu me lembro, deso teño boa memoria, Onde vai o Lugo Impulsa? E, sin embargo, na planificación enerxética era fantástica. Na primeira reunión de saída era fantástica a planificación enerxética do Estado. Ora xa non é tanto. Hai outras ampliacións de rede eléctrica na provincia de Lugo, pero esa non lle interesa falar nada. Galicia recibiu 4.830 millóns de fondos Next Generation. Fondos dos cales 3.079, se as cifras son correctas, foron executados directamente pola Administración do Estado, o 80% das persoas beneficiarias son PEMES e autónomos, o cal confirma que os fondos europeos están chegando á economía real, non? Mentres tanto, a Xunta mantén 700 millóns sin executar a este tempo. 700 millóns. Bueno, e despois pide, queremos gestionalos nós. Oiga, isto pasa como a PAC. Sabe que o seu partido, a dereita europea, está defendendo nada de regionalizar os fondos, sino centralizalos. Curiosamente, aí compartimos nós, o Partido Socialista, a opinión que ten usted. Pero vostede parece que non ten moito peso en Europa, porque a dereita europea vaille por outro camino en relación cos fondos europeos. Falelle de autogoberno, falelle da irresponsabilidade fiscal, bonificacións fiscais, pero non quero recaudar os impostos, porque eso, claro, me xenera un conflicto cos veciños e cas veciñas. Finalmente, falaba da delegación de Buenos Aires, hai que celebrar un caso, é dicir, para o Partido Popular xa non son embaixadas no exterior, cando falaban de Cataluña que solicitaban unha embaixada. Ora nós vamos ter unha delegación que non é embaixada e iso seguro que ademais é unha boa noticia. Pero o que esqueceu dicir vostede é que o seu partido, o Partido Popular, votou ata en 2 ocasións en contra de darlle a nacionalidade española aos descendentes de españois. E, por tanto, tamén os galegos e galegas, que ata de agora somos galegos e galegas e tamén españois. Eu eso sí que o defendo. A última vez foi ca lei de memoria democrática. Eles votaron que non, e vostede
calou. Faláballe das autoestradas e faláballe da coherencia. Non é moi coherente pedir a gratuidade en España e non dala en Galicia. Isto é incoherente totalmente. Eu podo entendelo ademais, que un pida a gratuidade, nós defendemos esa gratuidade, por certo, hai un incremento nas bonificacións do 75%. Unha persoa que se desprace, é unha curiosidade nada máis, pero creo que lle interesa. Unha persoa que se desprace entre Carballo e a Coruña 20 días ao mes para ir a traballar ou estudiar, paga 89,25 euros mensuais, incluídas as ridículas bonificacións das peaxes que ten instalada a Xunta de Galicia nesa autoestrada. Poñamos o mesmo caso, pero para unha persoa que se despraza tamén eses 20 días ao mes entre Caldas de Reis e Santiago. Un tramo de autoestrada similar, lixeiramente máis longo, paga 49,50 euros. Bueno, abonda xa de demagoxia, non? A cuestión está clara. Pero o importante é a coherencia de decir, se eu pido a gratuidade da AP9, home, tamén estarei disposto a darlle a gratuidade ás autoestradas de Galicia. Ou hai veciños... Remate, por favor. Remato enseguida. Remate, gracias. Remato xa. Política social. Outra vez co dos 3.000 millóns. Bueno, ahora xa temos a cifra, eran 2.500, ahora xa temos unha cifra estable que son 3.000 millóns. Non sabemos de onde veñen, moito me temo que serán moitos deles da época de Mariano Rajoy, pero volvo a decir unha vez máis, se iso non lo debe o Estado, reclamemos. Oye, por recursos de constitucional andamos moi lixeiros, pero para reclamar 3.000 millóns logo non podemos reclamalos. Pero que tipo de goberno é este? Reclamémoslo, chegamos adiante. Señor Besteiro. Remato, presidente, remato nada, en un minuto. Remato nada. O peixe, simplemente que parece que tiña unha teima co bono peixe, pero non é certo. Afinal, vai haber bono peixe este ano ou non? Ya veremos, yo dirá. En todo caso, é consciente unha cuestión que me parece perfecto, que se reclame esa reducción do IVA. Remato, de verdade. Remate, por favor. Unha reducción do IVA me parece importante, pero vostede sabe que cando hai unha caída do consumo entre o 34 e o 40%, realmente lle parece que esa é a medida que vai a contribuir a que haxa máis consumo de peixe. Gracias. Eu teño as miñas dúbidas. E finalmente, pactar con Vox. Antes de repetir eleccións e dar inestabilidade, non pasa nada. Señor Besteiro. Esta é a conclusión. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Señor Rueda, creo que hoxe é un gran día porque os galegos e galegas poden velo en directo na TVG. Hoxe poden velo sin filtros e puideron escoitar, igual que escoitei eu, que un presidente que di que está polo respeto, a líder da oposición díxolle que era unha sectaria, que non me enteraba e que decía burradas. Sí, escoiten, señores conselleiros do Partido Popular, xa sei que non lles gusta, que non están acostumbrados, pero isto chámase democracia. Vou a repetilo. Sectaria, non me entero, digo burradas e xa non vou entrar nas súas declaracións infames, utilizando a violencia e divulgando mentiras a respecto do BNG, porque utilizar así algo tan grave o único que fai é retratar a súa catadura moral, señor Rueda. E veu crispado, moi malhumorado, sempre con esa superioridade moral, non? Xa non só reparte carnés de vos e malos galegos, sino tamén de quen é nacionalista ou non. A verdade, vai avanzando vostede e demostrounos coas súas respostas que a vostede non lle gusta escoitar.
Vostede falounos non de diálogo, pero que veu aquí a insultar e a difamar a oposición. Di vostede que non quere polarización, pero que ven aquí a intentar importar a crispación madrileña. E, sobre todo, eu creo que hoxe a súa intervención retrata-o como presidente do estancamento e retrata tamén o seu fracaso. Porque vir aquí, casi 20 anos despois de estar gobernando, a facerlle oposición ao bipartito é o mellor retrato da súa incompetencia e da súa incapacidade. E tamén hoxe quedou retratado que a vostede moléstalle moito non, moitísimo, que neste país haxa unha alternativa de goberno ao Partido Popular. É algo que non soporta e que lle dá urticaria. Eso é o que lle molesta. Por iso, en vez de defender a acción do seu goberno, ven aquí a facer de oposición da oposición. E alégrome, señor Rueda, porque vai facendo prácticas para o que lle espera dentro de 2 anos. Sí. Vostede di que está en contra do xenocidio en Gaza, pero por que votou aquí en contra de condenalo? Vostede di tamén que non lle gustan as guerras, pero que na súa intervención, que ten tempo ilimitado, non tuvo ni un minuto para decir con claridade que condena os bombardeos en Irán porque son unha agresión que non se pode permitir. Non. Di vostede que é un pacifista, pero a hora da verdade o que está apoiando é o belicismo. E dígalle aos gandeiros e as gandeiras deste país que o belicismo da Unión Europea é bon porque vai a supoñer un recorte dos fondos agrarios que van a recibir. Explíquelle a oportunidade que teñen nese belicismo. Ou explíquello tamén a xente do mar que está pasando por unha situación realmente dramática. Mire, estar en contra da guerra e estar en contra do belicismo non é o rollo de sempre. É a única posición decente e con futuro para darlle unha oportunidade á humanidade. Polo tanto, señor Rueda, reitero, póñase do lado correcto da historia e demóstreo votando a favor das propostas que traeremos de resolución do BNG. Logo, tamén lle molestou que fixera un comentario sobre algo que é unha evidencia, que son as inxerencias do Partido Popular no Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, porque que vostedes están tan afeitos a mandar de maneira autoritaria que non soportan que a xustiza lles diga que non están cumprindo a lei. E veu aquí a decirme que non, que o PP está pola independencia xudicial. Controlaremos a sala segunda desde atrás, o portavoz do Partido Popular. É que non nos tomen por parvos, señorías do Partido Popular. Ese cambio faise despois de toda a presión que fixo vostede e que fixo o sector eólico porque queren seguir tendo barra libre para o espolio. E logo tamén creo que as súas intervencións son moi reveladoras. Eu tamén me chamou a atención o que dixo sobre vivenda. Agora a xente sabe que vai en serio. Claro, que estiveron 17 anos rindos en materia de política de vivenda. O problema é que xa llo dixen máis veces, é que vostede de cada 2 anuncios que fai, 3 son mentira. Entón, dignos, agora imos en serio. Ben, e dime que eu teño que ir a visitar vivendas. Vale. A mí o que máis me gusta visitar é o Instituto Galego de Estadística. Gústame moito coñecer os poucos datos que podemos ter do seu goberno, porque tamén aí vostede quere controlar ese instrumento. Pois ben, cando visitamos os datos oficiais, claro, xa lle dixen o número de vivendas finalizadas, pero sabe cantas vivendas se iniciaron en 2025? Entre as de promoción pública e de promoción privada, Vostede, que ahora se está tomando moi en serio. 485. E sigue repetindo o mantra de que vai haber 20.000 vivendas protegidas novas. Señor Rueda, deixe de enganar a xente. E tamén lle recomendo, supoño que non lle informaron ben, pero non toda a vivenda financiada con fondos públicos ten a cualificación de permanente.
Polo tanto, se vostede está de acordo coa proposta que lle facemos desde o BNG, trae unha lei de lectura única para facelo ou traémola nós e apoiará, porque di vostede que está de acordo con esa medida. Non está toda a vivenda. E eu fixenlle unha pregunta moi clara que lle interesa a todas esas persoas que están aí fora e que non teñen acceso a unha vivenda digna, a todos os mozos e mozas que queren construir o seu proxecto de vida ou a todas as familias que aínda tendo un traballo hoxe as pasan canutas para pagar a vivenda porque os prezos non paran de subir. Propuxémoslle, señor Rueda, que compre todas as vivendas de promoción pública que se poñan no mercado. Non sei se a señora conselleira quere intervir. Eu deulle a palabra, non teño ningún problema que interveña, pero a min que me interrumpan, pois non me gusta, a verdade, señorías. Non dialoguen, por favor. Vanse a descalificar nos próximos 5 anos 14.000 vivendas. Vostedes xa deixaron que se descalificaran 7.000 sin comprar ningunha. Eu fagolle unha pregunta moi sinxela. Van a comprar todas as que se poñan no mercado? Sí ou non? Conteste, é que é moi fácil, señor Rueda. Teno moi fácil. E tamén lle fixemos máis propostas. Por que non compran vivenda para poñela en aluguer? Porque non é verdade que só se podan construir novas vivendas, é que temos miles de vivendas vacías no noso país, moitas delas nas cidades, que xa están construídas, que son habitables e que se poden poñer a disposición da xente que as necesitan. A pregunta, señor Rueda, é por que non o quere facer? Esa é a pregunta que ten que responder. Que pasa? Que como propón o BNG, vostede ten que decir que non? En fin, non me parece unha boa solución. Fixo tamén vostede unha insinuación desas que acostuma facer de que houve aquí ameazas en relación co tema dos incendios. Non sei, eu teño moi claro. A min dóeme cada vez que arde este país e o que quero é que o goberno que teño se poña as pilas para evitar que volva a pasar outra catástrofe. Sabe o grave? Que aquí sí que houve amenazas, sí, escoitámolas pola mañá a vostede, que amenazaron os concellos a respecto de se aceptan ou non as súas condicións cando teñen que asinar un convenio, intentando culpabilizalos a eles dunha xestión forestal que é un desastre e do abandono que vostedes teñen no medio rural. E, señor Rueda, vostede tampouco dixo nada sobre se vai cumprir o seu compromiso de limpar as franxas de protección en todos os concellos de menos de 10.000 habitantes. Dígollo porque queda pouco tempo para facelo. Vai non facer ou era outro titular máis seu para a TVG? E permítame agora entrar nun tema que me parece moi importante, porque eu teño moi claro que o futuro de Galiza pasa porque teñamos máis industria, máis innovación, máis proxectos de vanguarda e de futuro. E vostede ven aquí sempre con ese discurso non xa tan bello, non, que levan desde os anos 90 con el, de que nós non queremos que haxa industria. Non, nós queremos que haxa industrias potentes, que haxa industrias innovadoras e de vanguarda. Sabe cal é o problema? Sabe cal é o problema? Pois que o seu modelo industrial é Altri, a megaminería contaminante e o espolio eólico deste país. O seu modelo é vender Galiza ao mellor postor. E, mire, voulle explicar algo que, ademais, creo que se entende moi ben. Mire, fíxese se nós estamos porque haxa industrias e transformación da nosa economía, que cando tivemos oportunidade de gobernar, fixemos un concurso eólico para que o vento galego, en vez de ir ao lobby eléctrico de industrias de fora, se utilizara para que as PEMES deste país puideran desarrollar proxectos industriais. E sabe que fixo vostede cando chegou ao goberno? Anulalo con mentiras, única e exclusivamente para seguir defendendo o espolio eólico. Entón, señor Rueda, de que me está falando? Si foron vostedes, ademais, quen paralizaron o sector con esa decisión. E logo, encima, ten a osadía de ridiculizar propostas, que son propostas beneficiosas para este país. E claro que temos dereito a ter unha tarifa máis baixa, porque hai unha tarifa única por unha decisión política do Estado español, non porque teña que habela. Sí, é que non, por que ten que haber unha tarifa única? Porque lle interesa a Madrid, que non produce enerxía, pero é unha gran consumidora.
E os galegos e galegas interésanos eso? Pois nós decimos que non, que o que nos interesa é ter unha tarifa máis baixa. Por certo, os vascos negociaron con Mariano Rajoy unha tarifa eléctrica máis baixa para as súas empresas e vostede nin tan siquiera se atreve a enuncialo. E logo, imagínome, señor Rueda, que os que lle escriben os discursos, igual que a mí, non? Tamén lle informaron mal, porque en Muras o acordo non está sobre os beneficios do canón eólico, está sobre, fora deso, e son a maiores do que significa o canon eólico. E vir aquí con que o noso modelo en Muras, non. Muras, que teña tantos eólicos e ningún beneficio, era o modelo do Partido Popular. E o que fixo o alcalde foi poñer a luz gratis, cando vostedes o único que facían era darlle beneficios ao lobby eléctrico, estafando a xente do noso país. E logo, en fin, dígonos que hai moitísimos proxectos que transformaron a economía do país. Pois díganos onde, vamos a visitalos. Cales son? A fábrica de neumáticos que anunciou que habería nas Pontes. Eses son os seus grandes proxectos. Vostede o único que fai é anuncios e anuncios e anuncios que logo non se materializan en nada, porque non ten ningún proxecto de país e tampouco non ten nin a intención de telo. E non se disculpou aínda cos traballadores deste país, señor Rueda. Débelles unha disculpa. Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais. E vostede veu aquí a criminalizar a traballadores e traballadoras que están de baixa, a intentar que non se poda exercer un dereito fundamental como é poñerse de baixa se estás enfermo ou se tes unha depresión, señor Rueda. E se vostede non é capaz de poñer o sistema sanitario a funcionar para que se axilicen as baixas, eso non é culpa dos traballadores e das traballadoras, é a súa incompetencia e son os seus recortes. E claro que está introducindo unha privatización a través das mutuas. Por que non se contratan máis inspectores? Por que non se contrata máis personal médico? Señor Rueda, discúlpese cos traballadores e coas traballadoras. E tamén sorprendeume que lle molestou moito que falamos dos chiringuitos. Vostede fixe un acto para falar sobre o importante que era as competencias en materia do litoral e o titular que deu é Galiza estrena a xestión da costa con un récord de chiringuitos nas playas. E logo decían, previsión de 320 máis até outubro. E ora parecelle mal que llo digamos. E encima con mentiras. Sí. Non, tranquila, xa lle vou a explicar por qué. Tamén, se quere, vostede pode participar do debate, porque lles costa moito escoitar, e que xa se teñen un problema coa democracia, pero, por favor, polo menos o día do debate do Estado-Nación, un pouquiño de decoro. Un pouquiño solo este día. Pero decíalle que eran mentiras. Sí, porque o señor Rueda repite que nós estábamos en contra das competencias do litoral. Mentira. Repite que estábamos a favor do recurso. Mentira. É que é mentira. E cando un goberno ten que justificarse e construir o seu discurso sobre mentiras, o único que demostra é a súa incompetencia, a súa incapacidade e que non ten nada que ofrecerlle aos galegos e ás galegas. E remato xa, señor presidente, con dúas cuestións moi breves. Unha, señor Rueda, vostede di que defende o bilingüismo. Sin embargo, estamos vendo como unha das linguas que hai en Galiza se desangra, sobre todo entre a xente moza, por culpa dun decreto que vostedes impuxeron a este país e que significa un retroceso. E a pregunta é moi simple. Se vostede sabe que ese decreto e que esa política vai en contra dunha destas linguas, por que non fai absolutamente nada? Será, señor Rueda, que o que quere é o monolingüismo en castelán? Señorías, remato.
creo que este debate deixa en evidencia que temos a un presidente estancado que o que nos deixa é unha Galiza máis débil, que temos un país que ten enormes fortalezas e que o que necesita é un goberno que realmente confíe nel. Lamentablemente, temos a un goberno acomplexado, a un goberno que non pon a funcionar toda a riqueza que hai neste país e que, ademais, ataca o que máis nos une a todos e a todas, que é o galego. Estou convencida de que neste país hai moitas cousas que están cambiando e hoxe quedou en evidencia que vostede, señor Rueda, non está á altura dos galegos e das galegas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. A verdade é que sei que respostar a todo non me dá vida en 15 minutos, isto é imposible, pero así por resumir, yo decía ao principio, mire, lles molestan os éxitos do cine galego, que despois lles vai reñir a señora Pontón por interrumpir o orador no uso da palabra. Home, se sean vostedes polo menos educados, seguindo os criterios da súa lideresa. Decía que lles molestan os éxitos do cinema galego. Lles molestaron tamén hasta os disfraces dun conselleiro no Entroido. Lles molesta tamén que demos licencia para chiringuitos. Pero ven como tiña razón cando digo que son especialistas en atopar o pelo na sopa e que viven vostedes instalados na amargura permanente. De verdad, señorías, que pereza dá debatir con vostedes. Que pereza. Verdad, que pereza. Mire, eu parto dunha base a ver se conseguimos chegar a un acordo mínimo. Nós estamos moi satisfeitos do balance que fixo o presidente no Ecuador da legislatura. Estamos satisfeitos porque o presidente está cumprindo os deberes que lle puxeron os galegos. Non os que lle puxeron vos, a vostedes. Os que nos poñan vostedes, a verdade que nos dan bastante igual. Nos escoitamos ao presidente, pois, facer propostas para manter a senda de crecemento, para mellorar o funcionamento dos servicios públicos, para atraer investimentos que creen emprego de calidade, para desenvolver ao máximo o potencial dos nosos sectores claves, propostas para facer de Galicia un sitio todavía mellor para os galegos, propostas que implican compromisos claros da Xunta de Galicia, pero sen esquecernos de que tamén é imprescindible o compromiso de outras administracións para poder construir unha Galicia mellor. Parece bastante razonable. Ofrecemos lealdade, demandamos lealdade. Nós non falamos aquí de Pedro Sánchez porque lle teñamos moita manía e teñamos moito interés por saber como funcionan as cousas en Moncloa ou na Castellana. Nós falamos de Pedro Sánchez porque cando denunciamos que hai fochancas nas estradas nos referimos ás estradas galegas. Cando hai retrasos no servicio de ferrocarril nos referimos aos ferrocarriles galegos. Cando suprimen paradas en estacións de ferrocarril nos referimos a estacións de ferrocarril galegas. Cando pedimos que nos traspasen unha autovía, non é unha autovía de Madrid, queremos que nos traspasen a AP9 que é galega. É fácil de entender. Por certo, para os de pactar coa ultradereita, vostedes saben cales son os dous grupos que están bloqueando no Congreso agora mesmo o traspaso da AP9 Galicia? Pois os socialistas e Vox. A ver se conseguimos que rompan vostedes os seus pactos coa ultradereita e que Galicia, por fin, poida conseguir a aspiración lexítima de xestionar a súa vía principal. Non é moito pedir, señorías. Mire, eu estou seguindo estes días así con bastante interés, non sei se vostedes tamén, a misión Artemis II. A verdade é que é moi interesante, nos está dando unhas imaxes magníficas e outro día escoitaba como os astronautas describían con emoción o lado oculto da Luna.
A verdad que a expresión que utilizaron me parece moi acaída para describir as propostas que fixo hoxe a oposición. Decían, unha vasta extensión da nada. Oye, clavao, exactamente o que fixeron vostedes hoxe aquí. Trouxeron demagoxia, trouxeron populismo, a repetición de letanías 1000 veces repetidas e que 1000 veces lle dixeron os galegos que non as queren. Vostedes siguen igual, vostedes ya lles igual. Señor Ojea, a ver, home, non se me pode enfadar porque non falemos de Ourense e depois enfadarse comigo porque falo de Ourense e que falo con vostede. Eu claro que falei con vostede das cousas que dixo. Eu non falei da xestión do Concello de Ourense. Non se confunda. Eu falei dos impedimentos que está atopando a Xunta de Galicia para investir en Ourense. E aí vostedes teñen algunha responsabilidade. Eu o que lle fago é un chamado a sensatez. Mire, comenzou vostede citando a Julio César con aquelo de Memento Mori. Eu vou no citar tamén, pero con outra frase. Aquela de ti tamén, bruto. Entón, eu o que lle animo é a continuar a senda de diálogo que tiñamos o ano pasado. E que non se me pase vostede o lado oscuro do ordenón a todo, porque entonces, ademais de ter unha asigua representación, xa lle anticipo eu que vai ser unha breve representación neste Parlamento. Aquí os galegos nos poñen para facer e non para bloquear, que para bloquear xa está o bloque. Miren, pedimos, aclárolle, porque decía vostede que non pediron, pidan vostedes a baixa do IBI para a carne. Nós pedimos a baixa do IBI para a carne. Sí, para a carne, para o peixe, tamén para a conserva e para os produtos agrícolas. O que non nos fixeron foi caso. Pero pedímola. E en canto a esa teima que ten vostede con que lle traslademos a Vigo, a Ourense, as investimentos que pon pegar Vigo, pois eu creo que o mellor que poden facer é reunirse o alcalde de Vigo co alcalde de Ourense, que, permítame a intuición, eu creo que vanse levar bastante ben, porque entre iguales rara vez non se recoñecen. Señorías do PSDG, nos anunciou solemne o señor Besteiro, o Partido Socialista cree no país. Señor Besteiro, o seu problema non é ese, o seu problema é que o país non cree no Partido Socialista. Non sei se se decatou disto. Voulle dar algunha pista. Mire, ver a secretaria de organización, a número 2 do PSDG, que é de Lugo, aplaudir nesta Cámara na mentras se evidencia que Lugo queda sen electrificación industrial para toda a provincia, non vai axudar. Créame vostede que non. En todo caso, hai algunhas cousas que di vostede que me levan a duda. Vostede fíxose nacionalista, señoría. Porque, claro, eu falar da débeda, eu non sei se entende vostede que todo cidadán galego asume dúas débedas. Unha débeda autonómica e unha débeda nacional. É fácil de entender. E europea tamén, efectivamente. Entonces, se nos quitan parte da débeda autonómica, pero nos duplican a débeda nacional, sí, xa entendo que vostede chupa o dedo, evidentemente. Ahora sí que explicou vostede perfectamente por que vostede defende, efectivamente, chupa o dedo e defende tamén o da débeda nacional. Está vostede hoxe sembrado. Mire, vou aclarar unha cousa que dixeron os dous porque me preocupa e porque creo que, home, polo menos debería darlle certa credibilidade aos datos que manexa o seu goberno. O seu goberno. Falou vostede das dificultades para acceder ao médico de atención primaria. Eu teño este gráfico aquí, non sei se o recoñece vostede, é do CIS. Non me fío moito do CIS, non lle vou engañar, pero, bueno, polo menos neste caso, claro. Mire, mide 3 variables. Cuando lo ha necesitado a su médico ha podido consultar, cuando no lo ha necesitado, pues simplemente no lo ha necesitado, y alguna vez ha necesitado consultar y no ha conseguido cita con su médico, que creo que é o que lles preocupa a vostedes. Sabe quen ten o porcentaxe máis baixo de dificultades de acceso aos médicos de atención primaria de toda España? Señoría, síntase orgulloso, a comunidade autónoma que vive vostede é Galicia, e deberían de ter vostedes un pouco de respeto. Primeiro, polos datos, e segundo, polos gobernos que posibilitan que efectivamente os galegos sexan os menos perxudicados á hora de acceder ao médico de atención primaria de toda España. Pero a vostede isto, que máis lle dá? Verdad que sí, señor Besteiro? Dixo vostede que a decisión do seu goberno mellorou a vida dos galegos. E o preguntou.
o presidente Rueda. Doulle pistas. A gratuidade das escolas infantís a vostede que lle parece? A vacinación máis completa do mundo que lle parece? As rebaixas de impostos aos galegos das clases baixas que lles parece? A gratuidade da matrícula universitaria que lle parece? A reducción do desemprego que lle parece? A reducción da pobreza que lle parece? Non sei, os novos tratamentos médicos, as casas niños, as casas do maior. Home, señoría, vostede me parece que o problema que ten é que non coñece a ningún galego, porque senón non se explica que diga estas cousas. De verdad. E veunos a falar, en isto coincide coa señora Pontón, cos agasallos que lle fai este goberno ricos. Vostedes o problema que teñen é que non resisten unha mínima revisión da súa biografía. Mire, voulle enseñar un gráfico que igual lle aclara algo. Recadación de imposto do patrimonio en Galicia. Este é o agasallo que este goberno lle fai aos ricos. PSDG-BNG, 2006-2007. 1 millón de euros en recaudación de patrimonio ao ano. Os 2 anos últimos de goberno non aparece nada porque suprimiron vostedes o imposto. Cobraron cero. E actualmente o PP está cobrando 40 millóns de euros do imposto de patrimonio ao ano. E resulta que os que facemos o agasallo ricos somos nós. Vostede non ten nin memoria nin vergoña, señoría. E francamente empeza a ser un pouco preocupante. En fin, eu, de verdad, empeza a preocuparme certas cousas que yo decir. Defender o tema da dependencia coa débeda que teñen vostedes e o que está pasando, e xa o tema da transparencia alucinante. Vostede ten sospeitas porque aquí se contrata cunha empresa na que traballa unha irmán dun cargo público. Preocúpalle moito. Eso sí, que unha empresa teña como único cliente a Plus Ultra e como único provedor ao señor Zapatero e as súas fillas, iso parece o máis normal do mundo. Si ese é o criterio que teñen os socialistas, é que, permítame, hoxe lle aplaudo eu desde aquí. De verdad, están vostedes que o rompen. É increíble, señorías. É increíble o que hai que escoitar aquí. Señora Pontón, teño que darlle unha mala noticia. Nin existe goberno alternativo, nin vostede preside, nin o goberno, nin o Parlamento, e, en realidade, o que vostede é a triple perdedora das eleccións autonómicas. 3 veces se presentou, 3 veces lle dixeron os galegos que non. Eu creo que 12 anos xa dá para ir asumindo certas píldoras que vostede parece non estar disposta a tragar. Faloume vostede de insultos. É que viu vostede a falar de insultos. Señora Pontón, cales quere que lle relate? Os de hoxe ou lle fago un resumen xeral? Os de hoxe. Presidente do estancamento, impresentable, desleal, mentiroso, sen palabra e acomplexado. Ai, perdón, que eran os piropos este. Disculpe. Ahora digo yo os xerais, mire, racistas, panda de psicópatas, matóns, herdeiros do franquismo, asasinos, corruptos, mafiosos, machistas, bulo presidente e a última mención, presidentiño. Que respetuoso é o BNG. Home, un deputado seu, señoría, un deputado seu. É que, home, xa non coñezo os seus deputados, é un problema. Mire, ten vostede unha teima, eu ya quero aclarar. Mire, este grupo, o 100% deste grupo, comparte absolutamente a dor por Palestina e polos seus mortos. O que non comparte é o seu odio a Israel. E quero aclarar unha cousa. Si, se quere doulle mostras, doulle mostras. Mire, Venezuela e Irán é certo que comparten petróleo. Tamén comparten que os seus cidadáns están gobernados por 2 dictaduras repugnantes a que vostedes defenden cada vez que se trae aquí unha resolución para intentar condenalas. Pero iso parece que lle dá igual, porque para vostede é importante decir non á OTAN, cuestión que entendo, porque de todos e para todos é evidente que vostede é moito máis do Pacto de Varsovia. Iso témolo claro todos dende fai moitísimos anos. Sí, señoría, claro que sí. Mire, eu escoito decir algunhas cousas que de verdade me empezan a preocupar, pero hai mentiras que non podo. Dite vostede que pedimos unha soa competencia. Non, señorías, pedimos moitas. Conseguimos unha tendo que ir hasta o Tribunal Constitucional, que, por certo, esa que conseguimos, que non é unha competencia menor, que é a competencia sobre o conxunto do litoral na comunidade autónoma con máis litoral de toda España, a conseguimos sen o seu apoio. Porque unha vez máis, sí, señoría, unha vez máis, vostedes estaban sumándose á postura do señor Besteiro, que decía que era imprescindible a reforma do Estatuto para que accedésemos a esa
e todavía dicen que no. É unha cousa increíble, pero que está recollido nas actas deste Parlamento, que non saben vostedes nin sequera o que votan. É unha cousa francamente triste. Mire, señorías, eu xa teño poucas esperanzas, sinceramente, de que podamos chegar a acordos, porque vostedes non son libres para chegar a acordos. O señor Besteiro ten que facer o que lle mandan de Ferraz e a señora Pontón parece incapaz de librarse do férreo control dos coronéis da UPG. Pero Galicia precisa outro tipo de líderes. Galicia precisa líderes valentes que non teñan as mans atadas, que poidan tomar decisións sen atender a máis interés co interés de Galicia. E por iso, fai 2 anos os galegos elixiron sabiamente. Elixiron a un líder cunha visión clara, de futuro, un líder con determinación, para tomar medidas valentes, e un líder tamén coas máis libres para actuar sen máis ataduras que a fidelidade que adquiriu cos galegos. Un señor que se chamaba Peter Drucker, para moitos o máis influente pensador no ámbito da administración, deixou escrito que a xestión é facer ben as cousas, e o liderado é facer as cousas correctas. Resulta evidente que somos maioría os galegos que creemos que temos un presidente que está a facer ben as cousas e que ademais está a facer ben polos motivos correctos. E ese é o mellor aval para completar con éxito esta legislatura. E por iso estamos tan satisfeitos. E por iso están vostedes tan enfadados. E eu, por certo, señoría, o que non me resisto a que veña vostede aquí a darnos leccións sobre cales son as amistades que temos uns e outros, no ámbito nacional e no ámbito internacional. Lle decía que non compartimos a súa fascinación polas dictaduras. Pontón, do BNG, sobre la muerte de Castro, se va un referente para quienes creemos que es posible un mundo más justo. Bloque Nacionalista Galego saluda al presidente Daniel Ortega por toma de posesión. Son exemplos, sin dúda, do que é a concepción democrática do BNG. E, por certo, señoría, xa que renega dos seus amigos do exterior, polo menos non renegue dos que ten máis cerca. Non coñece vostede ao señor Fernando Barrena? Non o coñece? Preséntollo eu se quere. É un señor que foi condenado por pertenza a banda armada, a unha banda terrorista, e co que vostedes comparten candidatura e escano europeo dende fai anos. Leccións de moderación comprenderán que do Bloque Nacionalista Galego non podemos recibir ningunha. Siga vostede coas súas frustracións, señoría, e esperamos que o Goberno sexa capaz de superalas e seguir gobernando. O van a agradecer moitos galegos, máis nada. Gracias. Peche do debate, presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, señor Ojea, moitas gracias. Foi vostede constructivo na primeira parte, na súa segunda intervención, máis breve. Teño que dicir o mesmo e yo agradezo. Insisto, para isto son os debates. Señor Besteiro, brevemente tamén. Os registros de vivenda, efectivamente, a xente cando ve que hai máis oferta, pois apunta a ver se a consigue. Por certo, vamos a deixar moi brevemente tamén claros algúns datos que creo que é necesario facelo. Mire, vostedes no bipartito, poñen sempre de exemplo, licitaron 1.114 vivendas. A maioría das que se fixeron o 90%, digo directamente, a maioría das outras que se fixeron o 90% en público-privada, que tanto a demonizan. Execución orzamentaria. Por último, os últimos 4 anos do IGUS, os últimos 4 anos, 21-25 me refero, 90%, no bipartito 78,7%. Por lo tanto, que está dicindo aquí de execucións orzamentarias e darnos lecciones cando estaban moi por debaixo? Desde o ano 2009 se construíron 2.359 vivendas construídas ou rehabilitadas con protección pública, digo por destruir
outro mito de cifras falsas que dan vostedes. Se podía facer máis, por suposto, por eso estamos pisando o acelerador. Por certo, dígame onde están as vivendas que fixo o Ministerio, o Goberno Central, as que vai facer en Galicia. Eu sí que vou a visitarlas sin ningún problema, vamos alá. Xa que non veñen a ver as nosas, non vai ser que lles faga unha foto ao lado de realidades da Xunta, eu vou ver as que faga o Ministerio de Vivenda en canto me diga onde están, señor Besteiro. Sanidade, ni unha crítica á ministra, non se atreve, está claro, lamento moito. Seguros privados está medrando en toda España, en Galicia menos que na maioría dos sitios. Vostede o sabe, pero entonces se lle fastidia un pouco o discurso. Baixas, entonces non temos que facer nada, non? Señora Pontón, por certo, é que así é todo o que vostede di. Somos, xa me gustaría non decirlo, a segunda comunidade con máis persoas de baixa en relación á población ocupada e a segunda donde máis duran. Si, poña esas cariñas que pon sempre cando sabe de sobra que non ten idea do que fala. E isto é así, señora Pontón, isto é así. Sabe iso que a conclusión é non facer nada. Díganllo os empresarios, os empleadores. Que pasa? Que si algo se pode mellorar, eso quere decir falar mal dos que están. Oiga, pois hai cosas que mellorar se melloran. Eu non quero descalificar a ninguén. Quero, é a miña obriga, arreglar un problema. Según vostedes non hai ningún problema, eu o direi cada vez que me diga a xente que está sufrindo este problema, que lle está creando moitísimas dificultades, e comprometendo viabilidades económicas de negocios, sobre todo os pequenos, e les diré que, según a señora Pontón e o señor Besteiro, non hai absolutamente ningún problema e non temos nada que facer. E máis, somos os millores en toda España, según a señora Pontón. Financiamento, bueno, é un diálogo imposible. Vostede di que 10 segundos, fali 10 segundos. Bueno, pois moi ben, pois alá vostede, señor Besteiro. Se quere pensar eso, xa lle din as cifras, xa lle dicen que me parece moi difícil de entender, incluso tendo en conta que vostede ten que traer aquí as mensaxes de Moncloa, quere ser o campeón o que máis defende, imposible de entender que vostede defenda isto. Cal é o meu sistema? Oiga, un sistema donde, subindo a recaudación, teñamos máis, estamos infrafinanciados, pero tendo en conta que lle convén a Galicia, que é dispersión, envellecemento e coste dos servicios, coste real, non coste estimado. E, polo tanto, este é o modelo, e en canto no chamen, no Consello de Política Fiscal e Financiera, non de xeito bilateral, porque entón chamarán os outros, cos que queren quedar ben, todos xuntos, enseguida, señor Besteiro. Se que se xoga moitísimo Galicia en isto. Me di que como nós non cobramos impostos. Mire, imposto de patrimonio, contaminación atmosférica, canon da auga, o desogo, o canon eólico, transmisións patrimoniais, sucesións, o da auga encorada. Non cobramos impostos, señor Besteiro, un pouco de rigor, senón é moi difícil. Moi difícil, que lle informen ben. Non cobramos ningún imposto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 impostos autonómicos e como non cobramos impostos, que fai todo Pedro Sánchez, non sei que facemos é baixar os impostos que cobramos, ao contrario que fai Pedro Sánchez, pero claro que cobramos impostos. Por certo, me encanta que poña como exemplo de algo excepcional que un presidente socialista apoie por unha vez o que di Pedro Sánchez. É bastante excepcional e cada vez vai non ser máis. Vaise quedar vostedes só, señor Besteiro, ao final, o último moicano apoiando a Pedro Sánchez. Sí, no, así lle fará Pedro Sánchez. A mí non me faga ese sinal porque non creo que lle conveña nada. Autoestrada, moi ilustrativo. O sea que agora o último planteamento, o recado que traen vostedes de Madrid, do Ministerio, é que para cumplir, non é outra cousa que o seu compromiso públicamente expresado na campaña electoral, nós tamén temos que liberar os peaxes da autoestrada galega, senón non hai nada que facer. Aplaudían os seus compañeros cando vostede dixo iso. Algún do bloque creo que tamén. O sea, é o novo planteamento, o novo mantra que hai que decir. Non temos ningunha esperanza, salvo que nós tamén levantamos as peaxes. Por certo, das máis baratas de España, e a P9 sigue sendo das máis caras, pero está ben saber que hora van tirar por aí, e que a xente tome nota de realmente do que vai todo isto. Me encanta que, por certo, Altri, di vostede que apostábamos todo eso. O mellor foi a razón pola que foi vostede a Madrid a decir que o tumbaban Altri o que se olvidaran das expectativas electorais do Partido Socialista durante moito tempo en Galicia e que se facía falta desconectar o Lugo eléctricamente, que o facían. Foi ou non foi verdad que vostede fai, señor Besteiro? Foi ali, foi capaz, chegou ás teses extremos e ao final non lle sirve de nada. Mire os seus resultados electorais. Mire,
700 millóns de fondos Next Generation sin executar. Pero onde saca todo iso, señor Besteiro? É absolutamente falso. En todo caso, oiga, estábamos tomando nota, estaba vendo o Consello de Facenda cando vostede falaba da distribución dos fondos Next Generation do Estado en Galicia, porque non temos ningún dato. Nada, non sabemos como se gastaron, o oscurantismo total. Está ben saber que a vostedes sí que llos dan. Ese é un goberno e a lealtade institucional que ten coas autonomías. Señora Pontón, mire, estou de acordo, está moi ben o directo da Televisión de Galicia. Si, a xente que todavía non o veu, pudo ver como se vostede se fai a víctima. E cada día lle sale millor a forza de practicalo. Por lo tanto, me alegro moitísimo. Non vou entrar na retaíla de insultos que vostede xa nin é consciente dos que di o señor Pazos deulle un bo exemplo. Son todos verdade, porque estuven que escoitar. A min, casi sempre, ou senón a outros. Me quedo con un. O presidentiño e presidente por accidente xa mo decía antes das eleccións. Tamén me decía que me preparara porque iba a pasar a oposición antes das eleccións. Polo tanto, agora me volve a decir o mesmo, veremos o que pasa cando cheguen as eleccións, señora Pontón. Veremos o que pasa cando cheguen as eleccións. E, señorías, aquí se veron, como decía no peche da miña primeira intervención, varias formas de entender a política. A do Partido Socialista, Sánchez é o centro do mundo e todo se sacrifica a él. Dá igual que vaya tumbando peóns, algúns son moi importantes e outros non o son tanto. Sinto por vostedes, señor Besteiro, pero o sacrificio é o mesmo. Política egocéntrica que é unha mala política. Pois está a Galicia dos nacionalistas. Pasa algo moi parecido. Non cabemos todos, só os que pensan como vostedes, non cabe ninguén que non lles diga sí, así ten que ser como vostedes queren, e non é bo galego que non se alinee co que vostedes defenden. Política dogmática, sectaria, sí, señora Pontón, moi sectaria, me reafirmo, desde logo non é unha boa política. Eu alégrome de defender algo distinto, creer nunha Galicia aberta, plural e segura de si mesma, unha Galicia onde ningún galego ten que pedir permiso, faltaría máis, a ningún outro galego, nin para ser máis galego, nin para ser máis español. E por iso hoxe defendín esta política tan diferente a de Pedro Sánchez, política útil, política que cumpre, política que serve, política de compromiso, onde se dá unha palabra hai que cumprila, e política que consigue que as cousas funcionen, que é o que nos pide a xente. E do mesmo xeito defendí unha Galicia distinta da que defende o nacionalismo, unha Galicia tan sinxelo como decir de todos e de todas, sin exclusións. A Galicia calidade que vostedes ridiculizan é a Galicia na que traballa a Xunta, porque a Galicia que a xente nos pide. Unha Galicia que suma. Suma a maiores que o deron todo, suma a xente xoven que quere un futuro na súa terra, suma a mulleres e homes sin convertilos en inimigos entre eles, suma os rurales, suma as cidades sen contrapoñer os seus intereses, porque son os mesmos, son complementarios, súmanse, se engaden entre eles, e suma tamén os galegos do exterior, porque eles tamén son a Galicia que formamos todos. E tamén incluso suma a vostedes, os representantes políticos da oposición, por que non? Esta Galicia non debería ir, por lo menos non entendo eu que vaya de partidos, de ideoloxías ou de recibir ordes de fora sin discutilas. A política que eu defendo, que defende o meu goberno, o meu partido, vai de país. Todos os galegos sabían, intuían como iban vir vostedes hoxe aquí, con non preparado de antemán. Foi unha evidencia, unha desgraciada evidencia. Só traían de casa, dixésemos o que dixésemos. Pero miren, eu non renuncio a convencer a ningún galego, pense o que pense, vote o que vote, de que o proxecto no que estamos traballando é o máis útil para o futuro de Galicia. Hoxe viñemos a este debate con propostas sen carné partidista e co único obxectivo de resolver os retos de Galicia. Vivendas públicas e protegidas máis accesibles para todo o mundo, para a mocidade, para as persoas traballadoras especialmente. Ampliar as posibilidades de que teñan unha vivenda. Máis ambición para trasladar a Galicia os beneficios sociais e económicos das enerxías renovables, directamente, inmediatamente, dun xeito perceptible. Máis respostas a un desafío tan importante como as baixas laborais, que sí que é un problema e non podemos vivir de costas a él, sin descalificar a ninguén, pero sin ignorar que ten que haber solucións. Queremos destacar a nivel nacional en moitas cosas, pero non niso, señora Pontón.
Máis protección para o profesorado que cultiva a Galicia do mañán. Son os responsables do noso futuro. Máis responsabilidade na introducción de inteligencia artificial na educación. Non hai que terlle medo, hai que aproveitar as potencialidades. Máis eficiencia e máis calidade nunha atención primaria que ten que atender unha poboación que cada vez exixe máis e fai ben en exixilo. Máis apoio para os galegos maiores que son coidados na súa casa ou donde eles decidan. E menos impostos, sí, menos impostos, nunca máis impostos para a construción e venda protexida e para todo en xeral. Baixar impostos crea riqueza. Señorías, eu e toda a xente que me acompaña, os meus equipos, debémonos aos galegos e a ninguén máis, nada máis e nada menos. A todas as galegas e os galegos, os que nos votaron, que son a maioría, e, por suposto, e tamén, se mo permiten, especialmente os que non. Os que viven do agro, os que viven na costa, no litoral, os que innovan, os que nos necesitan, os que queren impulso para voar sós, toda esa xente ten dereito ao noso apoio. Canto máis percorro Galicia, canto máis empresas visito, canto máis traballadores coñezo, canto máis profesionais sanitarios escoito, canto máis rúas pateo, canto máis atendo os investidores que queren vir aquí e queren estabilidade, seguridade e confianza, máis confianza teño eu nas inmensas posibilidades da nosa terra, de Galicia. Galicia, noso pobo, non ten límites. Esta terra non ten teito. Galicia merece o todo e merece con estabilidade e con responsabilidade para dar o mellor de si mesma. Galicia pode conseguir todo o que se propoña e para iso imos seguir traballando. Temos a nosa man tendida. En Galicia, por Galicia calidade, sempre diremos sí. Moitísimas gracias. Gracias. Antes de suspender a sesión, comunicar aos grupos parlamentarios que poden presentar ata un máximo de 40 propostas de resolución por grupo referidas conforme o artigo 141 do Regulamento do Parlamento de Galicia e o acordo da mesa oída xunta do portavoces do pasado día 31 de marzo sobre grandes liñas de política xeral non locais de enunciación simple e que non poderán dar lugar a votación separada dentro de cada proposta. Todo elo antes das 10:30 horas de mañá do xoves 9 de abril, no Rexistro Xeral da Cámara e posteriormente a mesa do Parlamento ás 12 horas procederá a súa cualificación e distribución aos grupos de todas as propostas admitidas. Asemade o plazo para a presentación das transaccións e propostas de votación separadas rematará o mesmo día xoves 9 de abril ás 22:30, que serán calificadas por a mesa o venres 10 de abril ás 9:30 da mañá. E nada máis. Boa noite e suspende a sesión hasta o venres.